Bo día a todos e a todas. Vamos a comenzar o pleno ordinario previsto para este mes de setembro e antes de desenvolver o orde do día que temos previsto para o día de hoxe e de acordo co acordado entre todos os grupos na xunta de portavoces, vamos a agardar un minuto de silencio, o mesmo que se fai noutras moitas institucións en solidaridade como condena aos crimes que se están cometendo en Gaza. De acordo? Así que, se lles parece, pois antes de dar inicio á sesión, poñémonos de pé e agardamos un minuto de silencio. Moi ben. Moi ben. Bueno, pois agora sí, vamos a comenzar por o desenvolvemento do orde do día previsto para o pleno de hoxe e concretamente abordamos o punto primeiro, que é a aprobación das actas das sesións anteriores correspondentes á ordinaria do 24 de xullo, que nos trouxe no seu momento, e a extraordinaria e urxente do 27 de agosto de 2025. Como sempre, se alguén ten algunha obxección que facerlle a estas dúas actas que lle foron remitidos, pois que a faga, e se non, dámolas por aprobadas. Nadie? Bueno, pois quedan ambas as dúas aprobadas. No punto 2, abordamos a designación do novo representante no Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento de Ourense. Ten a palabra, bueno, a petición está, ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bos días. Bueno, neste caso, como hubo un cambio de diputados no Partido Socialista, ocupaba este caso Orentino o puesto, pois o partido neste caso socialista pois propón que sexa o deputado Emilio o que ocupe este lugar. Por tanto, nós estamos de acordo porque, lóxicamente, pois é unha decisión do Grupo Socialista. Nada máis, gracias. Moi ben, vamos turno de intervencións. Democracia Orensana? Democracia Orensana? Nada. BNG? Nada. E PSOE, evidentemente, tamén. Bueno, pois nada. Votamos. Votamos a favor. Bueno, votamos todos. Vamos, votamos a favor. Eu voto a favor do cambio. Moi ben. Ok. Ben, no punto terceiro temos a delegación na Deputación Provincial de Ourense do exercicio de competencias de xestión, liquidación e recadación involuntaria executiva e revisión de actos e de tributos e outros ingresos de dereito público do Concello de Barbadás. Ten a palabra Marta Novo, vicepresidenta. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Nada, aquí, pois, como en outras ocasións o levan feito outros concellos, tratase de aceptar a delegación do Concello de Barbadás de delegar nesta deputación distintas tasas e a recaudación de distintas liquidacións tanto en vía executiva como en vía voluntaria. Así que están desenroladas todas na proposta. Se tendes algunha dúbida, comentamos. Turno de intervención, Democracia non. BNG tampouco. PSOE tampouco. Brevemente, simplemente decir que a Deputación está precisamente para prestar estes servizos aos concellos pequenos e que esta decisión do Concello de Barbadás foi tomada nun pleno por unanimidade.
Perfecto, moitas gracias. Pois nada, votamos. A favor. Vale, aprobada por unanimidade. Siguiente, punto 4. Aprobación do expediente número 925 de modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente da Deputación Provincial. De novo, Marta Novoa. Pois aquí, como se leva feito tamén noutras ocasións, trátase de modificar as bases de execución deste orzamento en distintas partidas que non cambian económicamente, cuantitativamente, senón cualitativamente, só a identificación dos distintos proxectos ou obras que queren facer os concellos ou outras entidades. Por tanto, non afecta económicamente, senón é o nome dos distintos proxectos. Moi ben, turno de intervencións. Democracia, non. BNG, tampouco. E PSOE, tampouco. Vale. Respetamos, evidentemente, a autonomía de cada un dos concellos e, por tanto, votamos. A favor. Queda aprobada. Punto 5. Modificación da base 9 das aprobadas para rexer o Plan Provincial de Cooperación das Obras e Servicios Municipais da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2025. Patricia Torres. Bueno, neste caso, pois trátase de darlle máis facilidades aos concellos para que podan facer as xustificacións relativas ao tema de investimentos, mantense o que é o programa de gasto corrente de amortización, a xustificación sigue sendo a 17 de novembro, ás 23:59, e no caso dos investimentos trasládase das uns días máis ata o 28 de decembro ás 23:59 para que sea máis fácil poder xustificar. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións para os grupos. Democracia non. BNG, tampouco. PSOE, tampouco. Bueno, é unha cousa que nos beneficia a todos, por lo tanto, ter máis tempo de xustificación. É un acordo unánime. Vale. A favor? Venga, queda aprobado igualmente por unanimidade. Ben, nos puntos 6, 7 e 8, tal como acordamos tamén xa na Xunta de Portavoces e xa nas comisións, van a ser obxecto de debate conxunto e logo, pois, votación, se todos estamos de acordo conxunto, se non, pois, individualizada, claro. Entonces, para a exposición conxunta destes puntos, ten a palabra, en primeiro lugar, José María Lago. Bos días a todos. A Diputación de Ourense traemos a adhesión a 3 convenios marcos de colaboración coa Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta e diversos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor, dos SRAPs, coñecida. Estes convenios regulan a gestión de 3 fluxos: pilas e acumuladores, envases domésticos de vidrio dun solo uso e residuos de aparatos eléctricos e electrónicos. A Diputación de Ourense ejerce nas súas competencias a prestación do servicio de carácter e cooperación supramunicipal de recollida e tratamento de residuos. Na xestión de pilas e acumuladores, a Diputación de Ourense, a través de 17 puntos limpios, que dá servizos a 64 ayuntamentos, o ano pasado recolleu 1,34 toneladas de pilas e acumuladores. O novo convenio terá vigencia no período 25-28 e establece como SRAPs a Ecopilas, Repilas, Ecolec e Univat. Terá un incremento nas retribucións que pasarán de 490 euros por tonelada a 590 euros por tonelada, aumentando un 20% hasta o 24% que sería no 2028. E sería desde o 1 de xaneiro sería retroactivo desde o 1 de xaneiro do 2025. No caso de envases de vidrio, nos mesmos concellos nos que presta, a Diputación recolleu o ano pasado 1.729 toneladas, xerando ingresos por superiores a 60.000 euros. No novo convenio será firmado co SERAPS, con Ecovidrio, buscamos alinear a gestión para a nova normativa estatal. A adaptación ao Real Decreto 1055 de 2022, con os obxectivos de reciclaxe moito máis ambiciosos que buscamos superar o 80% do reciclaxe no final do período, do mandato, cunha mellora da financiación tamén en a gestión de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos, tamén a través dos puntos limpios. O ano pasado gestionáronse 209 toneladas de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos.
a retribución no novo convenio pasa de 96 a 130 euros por tonelada cun aumento do 30%. Vale. Isto ten unha serie de beneficios transversales para a Diputación, estes convenios, como son a millora económica, que aumentan significativamente os ingresos da Diputación, a estabilidade de planificación a largo plazo, a eficiencia e coordinación do servicio para poder a unha mellor gestión e os cumplimentos normativos ambientais de hoxe en día dos Reales Decretos 106 para piras, 1055 do 22 para vidrio e do 110 de 2015 para os aparellos eléctricos. Tamén traenos unha serie de desafíos e consideracións que será un aumento da carga administrativa e, sobre todo, unha millora das políticas de medioambientais para aumentar a reciclaxe. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención por diferentes grupos. Empezamos por Democracia, non BNG. Sí. Bos días. Bueno, respecto destes tres puntos, en primeiro lugar, indicar que vamos a votar favorablemente. Vamos a votar favorablemente non porque creamos que é a mellor das solucións, pero é a solución que hai. E legalmente estamos obligados a facer esa xestión e, polo tanto, efectivamente vamos a acollernos. En que sentido somos críticos? Bueno, por un lado, no tema da negociación. É verdade que eu teño intentado a través da FEGAM, incluso falei que a Secretaria Xeral, porque creía que os concellos tiñan que ser protagonistas nesa negociación cos SRAPs. Desgraciadamente, non, o que se fai é a Xunta negociar cos SRAPs e despois mándanos o convenio xa feito e nos din que, bueno, que digamos que sí, amén. E hoxe traémola aquí e hoxe tamén se vai aprobar no Concello de Allariz, porque non nos queda outra. Explicaba bastante ben o director da área de Medio Ambiente, Javier Bove, que decía que ao final isto é un sistema monopolístico, porque ecovidrio é ecovidrio. E onde escapas das marxes onde se move ecovidrio? Absolutamente por ningún lado, o cual non se mella en absoluto lóxico se estamos a falar ademais de algo que teóricamente son sistemas que non deberían de ter un interés económico, eso é o que di a normativa, non? A partir de aí, o que falaba o deputado de Medio Ambiente, claro, fíxese vostede, unha tonelada de pilas son 500 euros ao ano. Eso a verdade é que danos bastante máis traballo recollelas que os 500 euros ao ano. E xa non digamos a parte, efectivamente, de xestión administrativa. Botei a conta, 209 toneladas de RAES a 130 euros son 26.000 euros ao ano. Xa lle digo eu o traballo que nos leva a non recollelo, cando ademais deberían ser os produtores os que recolleran directamente a través do intercambio. O que pasa é que cada vez isto vai a peor, porque cada vez a xente compra máis a través de internet, entonces non llo recollen, deixanllo na casa e acabamos os concellos tendo que facer unha xestión, ademais en moitos casos con pouca responsabilidade, hai que decirlo todo por parte da cidadanía, que che deixa a lavadora ou a nevera o día que lle parece que lle apetece ao pé do contenedor, xa hai suerte e non é alá no medio do monte. E eu creo que aí se que hai unha labor fundamental de concienciación social, pero tamén tiña que haber unha obriga de entrega dese material vello cando se recolle, cando se compra o novo, cando se merca. No caso do vidro, non, bueno, para nós non vai para nós, digo, Diputación, non vai significar ninguna mellora económica, porque hoxe por hoxe temos o servizo concesionado á propia Ecovidrio, non? Fai un servizo completo no cual o fan desde a recollida ata a xestión do vidro, co cual aí eses 60.000 euros que tiñamos de ingreso, que non chegaban para cubrir os custes do servizo, porque esa é a realidade, e é do que estábamos a falar antes, agora van a ser cero, pero tamén é verdade que polo menos non nos vai costar nada, co cual, bueno, pues é algo económicamente neutro, non é tanto que se faga ben ou non a recollida, posto que, lóxicamente, o vidro que non vai o contenedor, o iglú de vidro, vai aos outros contenedores e sí que ten un coste para as casas de administración pública, máis alá do coste medioambiental de non facer ben unha xestión. Total, que todo isto que lles acabo de soltar é para dicir que vamos a votar que sí porque non nos queda outra. O cual non deixa de ser bastante triste que unha administración, e sobre todo unha administración como sería a Xunta de Galicia, que sí que tería unha maior capacidade de interlocución, pero que debería para iso de contar, eu entendo que cos concellos a través da FEGAM, pois, bueno, eles negocian, eles fan, e nos tócanos xestionar e apañalo. Moitas grazas.
Moitas gracias. PSOE. Sí, bo día, compañeiros, a todos, a todas. Bueno, con respecto a isto, simplemente queríamos facer algunha serie de declaracións porque non nos quedaron totalmente claras. En primeiro lugar, firmamos o convenio de adhesión, pero eu, polo menos, non fui capaz de ver en ningún momento en que modalidade de adhesión vai facer a Diputación. Quero entender, como faría, digamos, se forse o Concello, que nos acolleremos o modelo donde os RAP organiza totalmente e financia, pero en ningún momento no convenio vexo esa posibilidade de donde dice a Diputación a que modalidade se vai acoller. Por outro lado, no punto concreto da recollida de vidrio, no convenio, fala de que como mínimo un contenedor por 95 habitantes é como mínimo un contenedor por núcleo de población. A mí pareceme excesivo no rural, indudablemente, porque a cantidad de núcleos, se entendemos por núcleos os que temos, é unha auténtica despropósito. Pero, sin embargo, o convenio se opón, ya hasta certo punto, pois te obliga a ese punto. E tamén me preocupa que fala, porque o convenio fala de todo, fala tamén da penalización por impropios. Entonces, quería preguntar si vamos ter unha trazabilidade por concello, digamos, na recollida de vidrio, na recollida dos distintos materiales, e, ao outro lado, os puntos limpios, para saber si se vai imputar por concellos ou se vai imputar totalmente a Diputación o tema dos impropios. E, por último, tamén os informes fan mención claramente, a parte da subida, bueno, en algúns casos importante, por tonelada, na subida de precio por tonelada, pero fala tamén moi claramente a dependencia que temos neste momento das empresas externas, neste caso, como ben dicía Bernardo, das empresas que están concesionadas para levar este servicio. E, bueno, simplemente por último, o que menos me preocupa que tamén fai referencia aos informes é o aumento da carga administrativa, porque como ben vimos na prensa, eso só temos solucionado. Moitas gracias. Moi ben, segundo turno. José María. Primeiro, como dixo o diputado Benegá, temos que adherirnos. No de vidrio temos que adherirnos directamente, aunque xa o temos feito con Ecovidrio concesionado, con cual é Ecovidrio quen gestiona todo. O da carga, a modalidade ven os informes técnicos que se lle pasaron a vostede e pon claramente que vamos na opción A. Vale. No, digo, pois esos foron os informes que se lle pasaron a todo o mundo, que está no expediente administrativo. E vamos na opción A. E despois, a imputación non é por concello, senón é totalmente é provincial. O estar todos no mismo, non se vai a facer unha imputación dos impropios a un concello sí e outro non. Isto é unha adhesión a un convenio marco da Diputación e vai ser para todos igual. Moi ben. Algúna intervención máis? Democracia, BNG, PSOE? Non? Simplemente aclarar que non me contestou o tema dos ratios, si vamos cumplilo, vamos o ratio de contenedores de vidrio ou non. O de contenedores e vidrio depende de Ecovidrio, temolo traspasado, nos pasaremoslle para que cumpra a legislación. Eu entendo que o dos 95 sí que, pero cada un por núcleo que vai ser inviable, porque hai núcleos que non ve moi pequeniños, pero faremos a pregunta a Ecovidrio a ver se o vai a cumprir, porque nós temos firmado a cesión en pleno da xestión do vidrio a Ecovidrio. Moi ben. Bueno, pois non hai ninguna intervención máis. Votamos conjuntamente, non? Porque quero que vamos os tres ou separadamente. Conjuntamente. Voto o mismo, non? É o mismo, bueno, pois venga. A favor? Bueno, pois quedan logo aprobados os puntos 6, 7 e 8. Bueno, vamos xa ca parte de mocións que lle corresponden a este pleno e vámonos no punto 9 en donde a primeira das que vamos a debatir é a que plantea o Grupo Popular para conxelar, derogar ou suspender as reglas fiscais para todos os concellos dada a grave situación económica que padecen, agravada recientemente na nosa provincia debido aos incendios forestais.
Ten a palabra para a súa exposición Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día de novo. Bueno, pois hoxe o Grupo Popular Provincial trae a este pleno desta Deputación novamente este tema que consiste, para que non aquí todos o temos coñecido, pero de cara ao público en xeral que poida ver isto en algún momento, pois tratamos de que se modifique a Lei Orgánica 2/2012 no senso de eliminar as reglas fiscais ou, que é moito máis complicado, flexibilizar esas reglas fiscais. Esas reglas fiscais que están impostas dende o ano 2011 aproximadamente, sufriron modificacións xa no ano 2014 para flexibilizalas e introducir ese cambio, non, que a todos nos facilitaría, que serían as inversións financieramente sostibles. Esa modificación estuvo en vigor ata o ano 2020, que, por mor da pandemia do COVID, o Goberno do Estado decidiu suspender as reglas fiscais. Naquel momento, debido á grave situación pola pandemia que nos asolou a todos mundialmente, decidiu eliminar as reglas fiscais. Estivemos sin reglas fiscais ata 2024, que se puxeron novamente en vigor e non se puxeron con esa salvedade que se había aprobado naquel momento no ano 2014 das inversións financieramente sostibles. Entón, nos aquí, no mes de marzo, a nosa portavoz Patricia trouxo ao pleno desta Deputación esta iniciativa e hoxe volvémola a traer e xa adianto que a volvaremos traer as veces que faga falta ata que o Goberno do Estado tome conciencia dunha situación que vivimos todos os concellos de España e as deputacións provinciais, as entidades locais, que nos están detraendo a posibilidade, o Goberno do Estado, de utilizar o noso superávit, os nosos aforros, a inversións, por o menos a inversións, nos nosos territorios. E que se está utilizando, ou ele está utilizando o Estado, esa capacidade que pode ter que é pouca, porque os concellos, comparado coa débeda estatal, somos un grao no desierto, non? Porque a débeda estatal, obviamente, supera todos os límites que a cualquera de nós somos capaces de entender, non? Esa cantidade de millóns de euros, non, que hai na débeda estatal ou a débeda das comunidades autónomas e nos poñen, como sempre, nos máis pequenos e nos máis cumplidores, non? Que somos os máis cumplidores, os concellos, esa espada de Damocles que impide que poidamos utilizar os nosos aforros para poder axudar os nosos territorios. Como dixen, se trouxo en marzo deste ano. Por aquel momento, algunhas parecía que o Estado podía aprobar no primeiro semestre esa salvedade, ese Real Decreto, que aínda que non haxa orzamentos, porque, saben todos vostedes que non temos orzamentos do Estado, nin os temos, nin se lle esperan. Un goberno que leva aprobado, creo que son 3 orzamentos en 8 anos, o goberno que menos orzamentos aprobou na historia de España, da democracia, este goberno, o goberno de Pedro Sánchez, que non é capaz de sacar adiante uns orzamentos, pero non é necesario ter orzamentos para aprobar un Real Decreto que permita que as inversións que se fagan nos territorios co superávit sexan sostibles e non computen para a regla de gasto. A situación é que esa regla de gasto que se activou o ano pasado provocou que só en Galicia haxa máis de 40 concellos, creo que son 40 concellos, con plans de axuste, con plans económicos financeiros, que nesta Deputación tiveramos que aprobar un plan económico financiero sin débeda algunha. Somos unha entidade que non ten débeda, que ten aforros, hoxe, máis de 20 millóns de euros que non pode utilizar, que logo comentaremos que se está prevendo facer unha pequena modificación, pero co risco de incumplir ese plan económico financiero que aprobamos fai uns meses. E é injusto. Cualquera que saia ahora a debatir e a rebatirme a miña postura do Grupo Popular, non terá moito que decir, porque é totalmente injusto que as entidades locais non podan dispoñer dunhos fondos que consiguen lícitamente, xustamente, e que non poidan dispoñer deles para, por o menos, facer fronte a inversións sostibles e que, hoxe en día, axudarían moito a eses concellos que sufriron, ou fundamentalmente na provincia de Ourense, sufrimos
esta vaga de lumes deste verán. Polo tanto, nós traemos esta iniciativa relacionada coa vaga de incendios, pero que pedimos é que se eliminen esas reglas fiscais ou se flexibilicen para todos os concellos. É verdade que na situación que se atopan hoxe moitos dos nosos concellos e que esta Deputación podería axudalos en maior medida si se activaran as inversións sostibles ou se flexibilizasen esas reglas fiscais, pois nos vemos obligados a traelo. E retrotraigome o que ocurriu na Dana, que é obvio que non se pode comparar o que ocurriu na Dana ou as víctimas que houbo ou os danos que se produciron na Comunidade Valenciana no ano 2024, pero por aquel momento o Estado aprobou un Real Decreto no que no artigo 14 especificamente se consideraban como todas as reparacións e inversións que se fagan nos territorios afectados pola Dana eran inversións sostibles e non computarían para a regla de gasto. Eso está especificado no Real Decreto Lei 6/2024 que aprobou o Estado. Polo tanto, nos pedimos o mesmo, aparte de pedir que aproveito que teño este altavoz para que dunha vez o Estado aprobe ese Real Decreto que estamos á espera porque a vaga de incendios remitiu ou está remitindo e seguimos á espera da aprobación dese Real Decreto que tanto anunciou o señor Sánchez cando veu aquí fai un mes e todavía non sabemos nada dese Real Decreto, non? Nin desto, nin das inversións sostibles, nin das medidas ou axudas para os territorios afectados polo lume. Entonces, eu creo que deberíamos sacar esta iniciativa por consenso. Creo que vaya relacionado ou non cos incendios é unha excusa para non votar a favor desto, porque nos, obviamente, aligamos hoxe a esta situación, pero pedíamos en marzo, e o vamos a seguir pedindo, xa lle adianto que se isto non se aproba, seguiremos traendo aquí e facendo outra serie de accións porque creemos que é totalmente injusto que o Estado detraiga a posibilidade de que os concellos ou as deputacións utilicen o seu superávit en favor dos seus veciños. A ver, a que veciño xa me dirán vostedes, lle explican que non poden utilizar os seus aforros do seu concello porque o Estado di que non podes gastar por riba do 3,2 que é ese teito de gasto que pon para o ano 2025. Así que agardo que todos vostedes reconsideren o seu voto e saia esta iniciativa por unanimidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para cada un dos grupos. Democracia Sana. Buenos días. Gracias, presidente. Pues nuestro grupo quiere expresar claramente su apoyo a esta moción. No se trata de un debate teórico ni de una discusión técnica, sino de un problema real al que se enfrentan todos los ayuntamientos. Tener dinero en el banco y no poder gastarlo, porque el Estado impone reglas presupuestarias que resultan absurdas en la realidad. Tras la pandemia, la subida de precios provocada por la guerra de Ucrania y los incendios que han devastado nuestra provincia, ¿cómo se le explica a un vecino que su ayuntamiento o su diputación, teniendo superávit, no puede utilizarlo para arreglar una carretera, renovar un parque o reforzar los servicios básicos? La regla de gasto convierte el superávit en dinero muerto, inútil para la población, lo cual es una verdadera contradicción. Pensamos que no basta con prorrogar las excepciones un año más. Deberíamos ir más lejos. Los ayuntamientos deberían poder gastar el superávit con total libertad para invertir en la mejora de la vida de nuestras ciudades y pueblos. Ese dinero no pertenece al Ministerio de Hacienda, pertenece a los habitantes que lo han aportado con sus impuestos. Si un ayuntamiento tiene unas cuentas saneadas y presenta un superávit, ¿por qué impedirle invertir en su municipio? Lo lógico es que esos ahorros se devuelvan a la población en forma de infraestructuras, servicios y mejoras. Por eso apoyamos esta moción, pero también exigimos un cambio de fondo, que las entidades locales dispongan de una vez por todas la plena libertad de decisión sobre sus recursos. Los incendios nos han recordado que existen emergencias que no esperan y ante eso lo último que necesitamos son trabas administrativas que bloqueen unos fondos que podrían estar ya mejorando la vida de los ciudadanos. Gracias. Muchas gracias. Turno Bénega. Bueno, pois neste caso, dentro do Bloque Nacionalista Galego, e como xa fixemos en marzo, efectivamente, vamos a apoiar esta proposta. Entendemos que é unha proposta xusta. Dos datos que puiden revisar, as entidades locais teñen en torno a 38.000 millóns de euros de aforro, que xa é unha cantidade significativa. É certo que, por outra banda, dito isto, nos consideramos que, aparte deso, tanto o Estado como a Xunta de Galicia terían que considerar a financiación dos concellos galegos, non? Porque, bueno, os últimos datos que puiden ver
decíanme que en torno a 250 euros por habitante e ano é o que ten ahora mismo un pequeno concello da provincia de Ourense, do Estado, e na mentras o Concello de Madrid por habitante e ano está preto dos 700. Cando, como xa teño eu aquí dito en moitísimas ocasións, semella que sería moito máis sinxelo dotar de servizos a un madrileño que a calquer cidadán, non sei, dame igual, de Allariz, de Xunqueira de Ambía, de Muiños, etc. Porque en algún sitio nós temos 5 farolas para un veciño e eles cunha farola aluman ya 1000. E esa é a realidade, e resulta que nos atopamos nun sistema totalmente perverso, e despois volvemos ao de sempre, que o rural queda abandonado, os lumes, etc. Así, claro, pero que o problema é de partida, non? Que non estamos competindo na mesma liga uns e outros, cando despois resulta que cando che veñen a cobrar o IRPF, o imposto de sociedades, etc., pagamos todos exactamente igual. E xa non digo IBEX, que tamén vai por aí, non? Entón, ese é un problema de fondo que existe, pero ainda por enriba, cando os concellos fan unha xestión que polo que sexa, porque non é moi ambicioso ou porque son uns grandes xestores e consiguen aforrar, non lles permiten invertir eses cartos na mellora da calidade de vida dos seus veciños. Non ten ningún xeito, nin pé nin cabeza. Efectivamente, aí sí que concordo absolutamente que a voceira nesta moción do Partido Popular non é ese o problema da débeda do Estado español. O gallá o fora que collíamos, acabamos chequear e dicíamos aí vai. Pero non, temome que non é ese o problema que temos de débeda, non? Polo tanto, nós, na medida das nosas posibilidades, que son as que son, temos, como ben saben, en Madrid unha senadora e un deputado, pois teñense feito xestións a prol deste resultado, de que efectivamente se modificara a legislación que impón as reglas fiscais. A verdade é que non entendemos o porqué non se ten feito desde o goberno esa modificación que beneficiaría a todas as entidades locais do país e, por ende, aos seus cidadáns, e seguiremos petando nas portas para que isto sexa así, e aquí, como é unha forma máis de petar nesa porta e de incidir cara onde todos creemos que debemos de estar, vamos a votar favorablemente esta moción. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, bo día de novo. Novamente, señora vicepresidenta, e votaremos a veces que fagan falta. A veces que se traen aquí, votaremos a veces que fagan falta, sin problema ningún. Votamos en marzo, e non podemos estar máis de acordo con todos os argumentarios que fixeron os partidos ou grupos que nos precederon. Pero dito isto, o dixemos previamente a Xunta de Portavoces, o dixemos en Xunta de Portavoces, o dixemos en comisións. O argumentario non nos gusta, non podemos ligar baixo ningún concepto o argumentario dos lumes para reclamar unha flexibilidade das reglas fiscais que reclamamos todos. E digo máis, o argumentario é un punto máis do esforzo mediático proactivo, especialmente de ocultación de datos e de silenciar o grupo da oposición a voces críticas na xestión dos lumes durante o mes de agosto. Solo a partir do 15 de agosto se deron conta da magnitude de destrucción que estaba a levar o lume. E non só medioambientalmente, sino tamén en povos, casas, explotacións gandeiras e dañando seriamente o sector primario e boa parte da provincia. Foi entonces cando puseron en marcha o despliegue mediático de fotos, visitas e demais. Non sei se esa estrategia a diseñaron ou se diseñou no palco da Praza de Toros de Pontevedra, entre Rajoy, Feijóo e Rueda, cando xa media provincia, cando estaba no palco, xa estaba ardendo e asolada polos lumes. Esta estrategia de comunicación e desinformación sería incompleta se non se silenciaban a voces críticas, tanto políticas como sociais. Medios de comunicación que, se ben a súa función debera ser a de mantener informada a opinión pública e de atender ao ben xeral, priorizaron unha vez máis o seu sesgo ideolóxico ligando a conta de resultados. Solo polas redes sociales, os ciudadanos puderon denunciar situacións tan vergoñentas como que de 27 cambios de extinción de incendio de Orgés só estiveran traballando 9 no peor día dos lumes.
O que cando levaba varios días ardendo se ocultase o lume de Trevinca. Ou a descoordinación permanente que houve na mobilización de medios paraos sin saber onde ir mentre se demandaban medios ao Estado. Non queremos ligar esta moción aos lumes porque ustedes xa fixeron o diagnóstico e a solución para evitar que a situación se repita. Só fixeron. Diputada delegada en Valdeorras. Os lumes non foron a máis gracias a Dios e a la Xunta. Xefe de emerxencia da Diputación de Ourense. A solución é que chova. Portada da región fai uns días cando ardían o Bolo e Freia de Pantón, e onde a pesar de haber solo 2 lumes en toda Galicia, arderon 8 casas en Freia de Pantón. Pois a portada dicía: la UME regresa a Galicia para sofocar los incendios de Pantón o Bolo. A UME non está para sofocar os incendios. Entón, xa temos a estrategia para 2006 e futuros. Dios, Xunta, que chova en agosto e a UME. Esa é a estrategia que nos vamos a plantexar. E todo isto non ten nada que ver ca moción que nos traen ustedes aquí das reglas fiscais. E por eso, no noso grupo, o queremos deixar claro e discernir ambos aspectos que non deben ir ligados baixo nun concepto. Vai na proposta de título e vai nos puntos de resolución a referencia aos lumes. E nós, estando de acordo que a suspensión das reglas fiscais ou que se permitan as inversións financieramente sostenibles, o enfoque da moción é totalmente equivocado. Como ben dicía usted, na Comunidade Valenciana houve 219 fallecidos e danos por valor de máis de 17.000 millóns de euros. E o Goberno, ante unha solicitude parecida por parte do Goberno de Generalitate, recitou a mesma e o que fixo foi decidir excluir os gastos extraordinarios ocasionados pola dana do cálculo do déficit público. Pero este non é o enfoque que se está dando hoxe a esta moción. Lóxicamente, ao mesmo tempo, habilitou unhas axudas directas á Generalitat e aos concellos e tamén aplicou deducións e exencións en impostos aos cidadáns afectados. Pero tamén temos que recordar que xa as reglas fiscais contemplan a exclusión de gastos por catástrofes naturais. Só contemplan. A Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Presupuestaria e Sustentabilidade Financiera establece que os límites á deuda ou ao gasto podrán superarse en circunstancias excepcionais. Que sexan unha catástrofe natural e que a emerxencia extraordinaria escape ao control da administración afectada. E por aí por onde temos que ir. Estas excepcións o que buscan é garantir a estabilidade financiera e a sostenibilidade a longo plazo, pero tamén permiten dar unha resposta adecuada e rápida a situacións que non son imputables ás políticas presupuestarias e que, de outro modo, non poderíamos entender. Por lo tanto, a nosa postura é moi clara. Foi no mes de marzo e a sigue sendo agora. Se na moción se retiran todas as referencias ao lume, votaremos a favor. Se persiste tal como está, nos quedaremos na abstención, que é un voto tamén favorable, pero de outra maneira, porque non podemos compartir o argumentario. Suspensión de reglas fiscais, sí. Branquear a xestión dos lumes, non. Segundo turno de intervencións, Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a Democracia Orensana e ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego por o seu voto favorable, que é un voto obviamente razonable e eu creo que, bueno, pois normal, non? O que non se entende o que está facendo aquí o Partido Socialista, que o que está utilizando e ocultando a nefasta xestión económica do goberno do señor Sánchez e do seu partido, que non son capaces de aprobar unhos orzamentos nin de sentarse para aprobar algo que beneficie a todos os españois, porque o único que fan é algo que beneficie as súas, bueno, pois os seus negocios particulares. Vostede, aínda por riba, é capaz de decir aquí, vir a falar aquí de política cos lumes, cando que está facendo política, pero mire, o señor Sánchez veu aquí un domingo, e incluído vostede, o señor Besteiro, e un séquito de deputados, senadores, todos apareceron no CECOP, ali, a facerse a foto, foi onde apareceron moitos dos seus compañeiros nos lumes. E falan vostedes de fotos que veu o señor Sánchez e apareceron todos detrás deles. Dígame vostede unha foto na que estuvera o señor Rueda ou o señor Feijóo e foran un séquito de diputados nosos, do Senado ou do Parlamento, por aí con eles. Non. Se iban a un lugar, estaba un alcalde correspondente ou un deputado correspondente. Pero vostedes se xuntaron todos para facerse unha foto ali no CECOP. Ven vostede a falar de propaganda. Bueno, por favor, eu creo que un pouco de respeto, os lumes necesitan respeto. Mire, aquí se xestionou a vaga de lumes, eu creo que, bueno, pois dunha maneira co gordo que foi,
Ben, pero que ainda por riba, agora mesmo, a resposta é que hai non sei cuántas viviendas xa pagadas, as que arderon, e vostedes non foron capaces nin de aprobar un real decreto en que diga un mínimo de axuda. A ver, como medimos isto? Por favor, eu creo que sacar ese tema, e eu se nos iba a falar de lumes aquí. Por eso me parece moi... bueno, non vou a calificar a súa intervención, señor Vila, e nadie iba a falar aquí de incendios, hoxe vostede veu aquí a atacar, como sempre. A mí me parece que moi mal por aí. E o que lle digo, o goberno aprobou un real decreto pola Dana que di exactamente no seu artículo 14 las inversiones para reparar los daños consecuencia de la depresión aislada de niveles altos DANA, a los que se refiere el acuerdo de consejos de ministro, bla, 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 realizadas por las entidades locales que estando excluidas en el anexo de esta norma cumplan con los requisitos establecidos en la disposición adicional sexta de la Ley Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera tendrán la consideración de inversiones financieramente sostenibles. Es lo que está aprobado. Inversiones financieramente sostenibles para lugares donde ocurrieron daños por la Dana. E agora, nin aproban eso, é que nos vémonos na desesperada de que non van a ser capaces de aprobar as inversións sostibles para todo o territorio, por o menos o que pedimos, por o menos o que decimos é que, por Dios, se houvese algunha posibilidad de que para poder axudar a estes territorios se aprobase, pero que ni con esas, nin aínda que ocurra unha desgracia, unha catástrofe como foi esta, son capaces de actuar, señor Vila. E vostede lle dá a volta. Pero blanquear o qué? Nos estamos dicindo poder axudar a eses territorios. A Xunta está axudando. A Deputación vai facer un esforzo para poder axudar. E o Estado que fixo se non foi capaz de aprobar un real decreto máis dun mes e medio despois? Por favor, a que están esperando? E vanse a facer as fotos inda onte estuveron na rúa co señor Planas. Quen fai as fotos? Quen está facendo política polo territorio? Non me veña a decir vostede, e sin aprobar nada, porque se inda por enriba foran á rúa e dixeran ali que iban a aprobar mañá mismo as axudas para pagar as vivendas que están ali ao lado, que arderon en Villamartín. Pero non. Aquí hai seguramente vivendas de Villamartín pagadas xa pola Xunta. Verdade que sí? E hai algún euro do Estado posto aí? Ni un. Entón, por favor, non trate vostede de esconder aquí e de facerse vostede, bueno, pois unha trampa ao solitario falando da mala xestión dos lumes. Non estamos falando de eso, estamos que, por favor, se aproben as inversións financieramente sostibles dunha vez. Se vostedes non a queren apoiar, alá vostedes. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, Democracia Resana. Non. Venega. Sí. Vale. Nada, eu, dende logo, dentro do Bloque Nacionalista Galego, non entendemos que validar esta moción sexa validar a xestión do lume por parte do Partido Popular. Eu creo que a diferencia é evidente, non? E, desde logo, nós temos moitas cousas que decir ao respecto dos lumes, do que se puido ter feito, do que creemos que se ten que facer, pero, bueno, quedamos en que eso se falaría a través das comisións e, evidentemente, teremos oportunidade de debatilo no seu momento, como así quedamos na xunta de voceiros. É certo que non sería necesaria esta moción? Non debería de ser necesaria, porque debería de ser algo que de facto xa se estuvera aplicando independentemente de que se tiveran producido os lumes que se produciron ao longo da xeografía desta provincia, no verán ou non. É certo que unha vez arde en torno ao 15% da superficie da provincia, aínda está máis motivado que se tome este tipo de medidas evitando esas incapacidade das entidades locais para gastar os fondos que teñen como remanente? Eu creo que sí. Aínda que xa digo que un máis a máis. É dicir, isto xa estaba perfectamente identificado por todos. Ademais, en este caso, aí sí que consensuamos todos os grupos políticos a necesidade de que non operaran estas regras fiscais e, sin embargo, operan por motivos que realmente a nós se nos escapan, insisto. Entón, unha vez chegados a ese punto, os lumes, en último extremo, serían un reforzo desa necesidade
xa digo, non a base da mesma. A base da mesma é que unha vez tes fondos, non xeneras débeda nese exercicio, o normal é que che permitan facer uso dese remanente de tesoraría que tes, que ademais aos concellos en xeral estou seguro de que boa falta nos fai a todos. O noso voto é favorable e entendo que é un voto razonable e que en ningún caso, insisto, valida a xestión dos lumes por parte da Xunta de Galicia, pero unha cousa é absolutamente independente da outra. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno. Les PSOE. Sí, sorprenderíase, señora vicepresidenta, as fotos que circulan nos móviles e as fotos que podemos que non poñemos en algún momento, pero que podíamos poñer encima da mesa sobre as funcións que fixeron uns e outros por a vaga de lumes. Sorprenderíase. A min gustaríame que me explicara algún día cando o señor Rueda chega a mañá ao CECOPI, chega ali e que dice, móveme este avión para ali, hazme cortafuegos aquí, mira, isto, mandamos a brigada para allí, que é o que fai? Aparte de dar os buenos días. Cando vai aos lumes, aparte de levar o chaleco amarillo e tal, que fai? Dígame que fai. Se ven o presidente de España, lóxicamente, a función do diputado provincial é recibilo, por suposto. Tamén estaba o presidente da Diputación e tamén o recibiu. Lóxicamente. É a nosa función. Pero é a nosa función. Mire, eu podo enseñar fotos onde van séquitos, lóxicamente, do Partido Popular e onde vamos séquitos do Partido Socialista, por suposto. Pero dígame cual é a función do señor Rueda no CECOPI, aparte de dar os buenos días. Ordena ou non están os técnicos para facer esa... Cando vai aos lumes, qual é a función do señor Rueda cando vai a ver un lume? Porque eu sabe que fui un testigo, a postura era esta. Da función que fai o señor Rueda nos lumes. A postura era esta. Entón, non vayamos. Eu, repito, no título da moción, referencia aos lumes. No 2 puntos de resolución, referencia aos lumes. Cando fai vostede mención a que o Real Decreto que pode modificarse para axudar cando son catástrofes, ustedes non fan hincapé na moción sobre eso. Ustedes fan sobre as fiscales que estamos totalmente de acordo, como dixemos no mes de marzo, e seguimos dicindo agora. Totalmente de acordo. E votamos en marzo a favor, e votaremos as veces que fagan falta. O que non podemos é validar, o que non podemos é blanquear, que a través desta moción, se nos traiga o tema dos lumes. E por eso, se ustedes quitan a referencia aos lumes, votamos a favor. Se non a quitan, pues nos quedamos na abstención e nos quedamos tan anchos. Sí, para pechar o turno de intervencións, Marta Novo, 2 minutos. A ver, Álvaro, señor Vila, me parece que poñer... Vou a ler o acordo porque a ver que grave é este acordo. Instar o Goberno de España que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira que regula unha serie de regras fiscais especiais para o destino do superávit orzamentario dada a situación na que se atopan os concellos, especialmente aqueles que teñen que levar a cabo traballos de reconstrución despois da vaga de incendios sufrida este verán, sen que este gasto sexa computable a efectos da regla de gasto. Pero que gravedade ten isto? Pero que branquear isto a Xunta de Galicia? É que me parece tan ridícula a súa intervención, señor Vila, de verdade. E eu me gustaría que lle pregunte o seu excompañeiro aquí deputado, o alcalde do Barco, ahora mismo, si el está a favor con que vostede... Sí, pois el ten un plan económico financiero, creo, por incumplir a regla de gasto. Tú tamén? Vostede tamén? Entón está a favor.
No, pero, a ver, é que, señor Vila, é que non ten razón co que está dicindo. Porque é que isto que poñemos aquí é unha coletilla que di dada a situación dos lumes, pero que non o acordo é que se eliminan as reglas fiscais. Pero vostede é un capricho, insisto, é un capricho de portavoz ou de non sei moi ben de que, porque non se explica. E o que está dicindo que se vai a abster, pois, ala vostede. Vostede está en contra de que os concellos que sufriron vaga de incendios e que están gravemente afectados polos incendios, o señor Vila vai a abster, dalle igual porque a estes concellos, colle, non se lle flexibilicen as reglas fiscais e non poidan arreglar moito do seu territorio co superávit que teñen ou que esta deputación, insisto, lles poida axudar a eses concellos en maior medida que arderon. Porque vostede di que é blanquear, pero é que eu, de verdad, a miña capacidade intelectual non dá para entendelo. Non dá, señor Vila, debe ser que vostede é altas capacidades. Bueno, señorías, eu de verdad, perdón, Álvaro, me deixa vostede sin palabras, non teño moito máis que decir. Bueno, moitas gracias a todos para matizar as outras cousas no turno de intervención da presidencia. Efectivamente, eu creo que nunca mellor dito que este debate para xustificar o injustificable, que as reglas fiscales persistan, a pesar de todo, se trata de diluir ou distraer baixo un debate que, como dixo o señor Bernardo e como todos os grupos pactamos, xa houve un primeiro balance sobre os lumes e xa vai unha mesa ampliamente constituída onde esperemos que todos vayamos con espírito constructivo a aportar solucións e criticar, evidentemente, a resaltar o que se fixo mal, que seguramente que hai cousas que se fixo mal, pero tamén hai moitas cousas que se fixeron ben. Eu considero que é absolutamente, nunca mellor dito, unha cortina de fume para non debatir sobre o fondo dos asuntos. Podía darlle algún dato sin entrar en polémicas sobre un pouco a descripción que fixo vostede do presidente. Que quería que fixera o presidente? Que quería que fixera o presidente? Que estuvera na playa, como estuvera algún vicepresidente durante toda a xestión. O presidente estuvo no lugar onde estaba toda a información, eu estuve ali tamén, pero estuvemos con absoluto respeto, nós non tomamos decisións, en ningún momento pode dicir vostede, como me parece unha falta de respeto absoluto, os técnicos, que o presidente dicía, pone tiña que ir un avión ou pone tiña que ir unha motobomba, baixo ningún concepto, pero eses técnicos necesitaban o apoio, e necesitaban saber que o presidente da Xunta, que en último instante era a persona con máis autoridade que había ali, estaba con eles e conocía en cada momento o que lle ocurría. E iso foi o que fixo, estar ali, non entorpecer, porque ali, ademais, había representantes de entidades que gobernan vostedes, e diga vostede se tuveron algunha queixa a súa independencia ou a súa actividade. Estuvemos onde tiñamos que estar, estuvemos ali, eu tamén estuve moitas horas ali, non me diga que o 15, o 12 decretouse o nivel 2, e o 12 estaba o presidente da Xunta no CECOPI. Non me diga que veu 15 cando todo ardía. Quen veu 8 días despois foi nun avión, e marchou noutro avión, o seu presidente do goberno. Insisto, e veu un ministro. Convocaron, ustedes falaban antes de que estaban recibindo ao presidente. Por que non invitaron a todo o resto dos diputados? Non, pero que quen invitaron foron vostedes. Por certo, con un respeto institucional absoluto, porque era nunha dependencia da Xunta, que se pudo haber prohibido. Era unha dependencia da Xunta e recibiron a plana maior do Partido Socialista invitada por os seus. Mientras, o seu ministro do Interior non se dignou nin saludar o presidente da Diputación, non o presidente de ningún partido, o presidente da Diputación, o que non se dignou nin a saludar. Ali lo vimos. Agora, ustedes si celebraron ali un consello importante. Entón, falar de fotos é importante. Eu digo, que quere que fixera o presidente? Pois estar no sitio onde estaba toda a información e onde sabía que se adoptaban as decisións. E logo de ali salíase aos sitios onde estaban os problemas. Saliuse sobre o terreno. Foise a onde arderon as vivendas. Foise onde arderon onde estuveron en todo momento. Onde nos pediron. Eu digo, por contra, que fixeron outros. Bueno, pero non vamos, insisto, xa teremos o debate dos lumes. E cando tamén non me resisto a outra cuestión, porque eu sei que agora están ustedes moi de acordo con eso. Din que onde estaban 9 camións dos GES, algúns diles averiados, recorde que os GES son municipales, e algúns diles son concellos gobernados por ustedes. Averiados. Algúns, e outros, e tamén lle recordo, como ex director de Administrancias,
que o único concellos que pediron a disolución do Orgés foron os do PSOE, que renunciaron ao Orgés. Tamén yo recordo, ningún do Partido Popular. Dito isto, por que a referencia aos lumes? Por que lle molesta a referencia aos lumes? A referencia aos lumes aquí, como ben se dixo por todos os grupos, non estamos blanqueando nada, non estamos xestionando, estamos apoiando. Así dixen outro día o seu delegado do goberno que fixo a mesma argumentación. Pero vamos a ver, se nos pedimos a eliminación das reglas fiscales, vale, non se acepta porque non é a situación do COVID, podémoslo entender. Se nos pedimos a suavización que a incorporación das inversións financieramente sostibles, porque non se acepta eso, se eso xa estaba. E con iso solucionábamos o 90 ou 95% dos problemas. Porque aquí nesta Diputación, e termina agora brevemente, con os datos moi claros, podíamos fazer outra cosa moi diferente simplemente incorporando as inversións financieramente sostibles. E por que a maior deso non se di que se non se acepta ningunha das dúas anteriores se pode acoller para os concellos, por lo menos, onde ocurriu eso, e algún concello, moitos concellos, por desgracia, países, son tamén gobernados por vostedes. Onde dos concellos chegou a todo o mundo, pero moitos concellos están gobernados por PSOE e por o PP, onde arderon completamente, onde tuveron grandes incendios. Por que o Concello do Barco? Por poñer un exemplo seu. Se ten que facer unha inversión derivada destes incendios, non pode gastar o diñeiro que el ten porque ten un plan económicamente financiero. O sea, por que non o pode facer? É unha cousa a maiores, que é o que dicimos. Eu non sei por que lle molesta que a maiores dos argumentos se poña eso e se traiga a colación a Dana de Valencia. Porque é un exemplo. Non por suerte, non en perdas humanas, nin nada, pero sí en danos. E entón o único que estamos pedindo é eso, que un argumento a maiores. Eu non entendo que entorpece eso. E remato. Como afecta cuantitativamente isto? Con un exemplo claro desta casa que saben que estamos facendo. Esta casa tuvo, como moitos concellos, derivado da liquidación dos tributos do ano 24 e da maior participación nos ingresos, tuvo máis ou menos, ou ten, uns 24-25 millóns de euros en caixa. Novos ingresos, maiores ingresos. Esta casa ten débeda cero. Esta casa quería facer como fai sempre, unha modificación a finales, deixando con prudencia 2, 3, 4 millóns de euros en caixa e os demais destinalos a concellos, a entidades e demais. Trouxemos outro día aquí, está aquí a señora interventora. Con iso na mão podemos facer como moito que é o que estamos intentando facer, como moito, e xugándonos cun informe desfavorable, e xugándonos moitas cousas, 6 millóns. E que facemos cos demais? Que facemos cos demais? Por que non podemos gastar ese diñeiro? Os en lugar de 40 ou 50 non lle verían ben 100.000. E os demais que levan 100.000 que tiveron un gran incendio non lle poderían ben 200.000. Poderíamoslo fazer sin problema e sin endebedarnos. E non o podemos facer por estas reglas fiscais. Claro, e en botella. 24 millóns, dos que como moito podemos destinar 6. E iso é como nos afectan estas reglas fiscais. E se nos incorporaran así inversións financieramente sostibles, isto non se daría. E por último, incluso, iso que tanto lle molesta a vostedes dos incendios, pois se nos deixaran un margen, incluso estes concellos que son prácticamente 40 afectados por incendios forestais, podíamos destinar algo máis exclusivamente tamén para eles. E non o podemos facer. E iso é a realidade. Agora, dinlle as voltas que queiran. Pero a realidade é esa con nombres e apellidos e con números constantes desta casa, que é a que nos toca debatir. Bueno. Sí. É que simplemente, porque claro, a argumentación que fixo usted é que non podemos estar mal de acordo, é que estamos totalmente de acordo ca argumentación das reglas fiscais. É o que dixemos no mes de marzo. Por que se trae esta moción hoxe aquí cando se trouxe fai 2 meses? Qual é a justificación para traerla hoxe aquí cando fai 2 meses? É o título agravada debido aos incendios forestais. É que simplemente pedíamos eso. É dicir, se fai 2 meses votamos a favor das reglas fiscais, porque se nos trae outra vez aquí 2 meses máis tarde, despois a vaga lumes, para ratificar o que xa aprobamos todos os grupos políticos fai 2 meses. É simple e llanamente eso. Por a contestación, vamos a ver, tráese precisamente outra vez, primeiro porque non fixeron caso, segundo porque temos os cartos e non nos deixan distribuir, e terceiro porque a maiores, se hai algún argumento a maiores, é o dos incendios. Que é máis acaído, é que na propia está aí. Se non lle valen os anteriores que non lle valeron hasta ahora, a ver se lle valen os dos incendios.
Seguimos pedindo o anterior e pedimos o dos incendios. E creo que nunha provincia que, por desgracia, quizás sea a provincia do Estado máis afectada por lumes, si ten sentido apelar aos incendios en algún territorio é aquí. E logo onde vai ter sentido apelar logo aos incendios? Ou cando vai ter sentido apelar aos incendios? Aquí é o momento. Por iso é a maiores. Pero que seguimos na mesma, non se nos fai caso e seguimos lle dando argumentos. Esperemos que non haxa outra desgracia para seguir atraendo e apelar a outro argumento. Eu creo que se contesta na súa propia esencia. Bueno, vamos a votar. A favor. Entendo que abstención. Vale, queda aprobada a abstención do Partido Socialista. Siguiente punto, vamos ca moción do Grupo Socialista para garantir o control riguroso da calidade das augas de abastecemento nos concellos afectados pola contaminación do encoro das Conchas e o cumprimento estricto das competencias provinciais. Marina Abad. Bos días a todos e a todas. Pois, como todos sabemos, o embalse das Conchas sufre un estado de contaminación crónica que constitúe unha crisis medioambiental e sanitaria que afecta directamente aos concellos de Bande, Lobeira, Lobios, Entrimo e Muiños na comarca da Baixa Limia e, como todos sabemos, como calquer outro caso de contaminación brutal como é o caso que nos atinxe, nos afecta directamente a todos. Desde 2011, cando se produciu a primeira explosión masiva de cianobacterias, se acadaron niveis extremos que conduciron as autoridades sanitarias a activar o nivel máximo de risco, prohibindo o baño e calquera actividade recreativa nas playas fluviais da zona. Segundo un informe do Consello Superior de Investigaciones Científicas, o encoro presenta, repito, ata 97 millóns de bacterias, ata 97 millóns de bacterias perigosas por litro de auga, unha concentración de cianotoxina que triplica o valor admitido pola Organización Mundial da Saúde para augas de baño. A presencia de niveis extremadamente elevados de nitratos, cianotoxinas e bacterias resistentes aos antibióticos co peligro que isto atinxe no encoro supoñen unha amenaza directa para os sistemas de captación de auga da comarca, requerindo controis exhaustivos e medidas preventivas urxentes por parte das administracións competentes. Está máis que demostrado científicamente que a exposición prolongada a estos contaminantes está asociada a un incremento do risco de diversos tipos de cancro, problemas reproductivos, de desenvolvemento fetal e outras patoloxías graves. A Deputación de Ourense ten competencias específicas e responsabilidades directas. Repito, a Deputación de Ourense ten competencias específicas e responsabilidades directas no control da calidade das augas de abastecemento en 4 dos 5 concellos afectados pola contaminación do encoro das Conchas. Segundo establece o Programa de Asistencia ás Entidades Locais para a Xestión dos Servicios Municipais do Ciclo Urbano da Auga para o exercicio 2024, os concellos de Bande, Lobeira, Lobios e Entrimo están incluídos no íntegro PCA, Programa Completo de Asistencia, polo que a Corporación Provincial ten obrigas contractuais específicas que inclúen a realización de analíticas completas, control de microorganismos, trialometanos, praguicidas, elaboración do protocolo de autocontrol das augas de consumo, asesoramento do persoal de mantemento, xestión do Sistema de Información Nacional de Augas de Consumo e programación anual, así como autorizacións de vertido e mantemento das estacións depuradoras de augas residuais. Esta responsabilidade da Corporación Provincial non é meramente facultativa, senón que constitúe unha obriga contractual e legal claramente definida no programa aprobado por o Pleno Provincial que establece un sistema de prestacións específicas financiado mediante precios públicos que os concellos abonarán a Deputación a través de Acuourense, Sociedade Provincial de Augas e Medio Ambiente S.A. A problemática, como todos sabemos, espállase moito máis alá dos concellos directamente bañados por encoro. Afecta tamén a municipios próximos como é o municipio dos Blancos. Neste concello, unha analítica realizada por un particular o 18 de agosto de 2025 e homologada polo Colexio Oficial de Farmacéuticos de Ourense presentou discrepancias significativas cos resultados oficiais, detectando presenza de contaminantes e evidenciando a necesidade de controis máis exhaustivos e independentes que ao final é o que nos estamos pedindo, solicitando nesta moción única exclusivamente máis controis destas augas para garantir a súa salubridade. Precisamos sistemas de verificación cruzada e ampliar o rango de parámetros analizados, incluindo aqueles contaminantes emerxentes que non están recollidos na normativa actual, pero que poden estar presentes nas augas. O control actual das augas de abastecemento nos concellos afectados presenta importantes limitacións, tanto temporais como espaciais,
que son totalmente insuficientes para garantir un seguimento axeitado de unha zona de especial sensibilidade medioambiental. A frecuencia dos controis, aínda que cumpra coa normativa mínima establecida, repito, non decimos que non este cumplindo ca normativa, sino que sabemos que cumple a normativa mínima, non está adaptada á situación excepcional de risco que supón a proximidade a un encoro con un nivel de contaminación crónica sin precedentes en España. A responsabilidade desta institución é exercer o seu papel de coordinación, de asistencia e de cooperación para tallar unha crise que trascende as capacidades individuais dos concellos. Repito, todos sabemos que unha crise que trascende con creces a capacidade individual de todos os concellos afectados e que require unha resposta institucional contundente e coordinada. Por todo iso, traemos os seguintes puntos de acordo. O primeiro sería exixir o cumprimento estricto das competencias e obrigas contratuais da Deputación de Ourense establecidas no Programa de Asistencia ás Entidades Locais para a Xestión dos Servizos Municipais do Ciclo Urbano da Auga, nos concellos de Bande, Lobeira, Lobios e Entrimo, intensificando controis analíticos, regulamentarios e garantindo a realización de analíticas completas de microtoxinas, trialometanos, praguicidas e o resto de parámetros con frecuencia superior á mínima establecida. A segunda sería establecer un protocolo específico de emerxencia para o control da calidade das augas de abastecemento, que incluya sistemas de mostraxe rotatorios en todos os puntos de captación e distribución, analíticas independientes, repetimos, independientes de verificación, de detección de contaminantes emerxentes e, sobre todo, tamén un sistema de alertas que informe a aprobación inmediatamente de calquera incidencia que poda afectar a seguridade da auga de consumo. Isto creemos que é fundamental. Hai que avisar a población inmediatamente porque aí pode haber un risco directo para a saúde. A terceira sería crear unha liña específica de axudas da Deputación de Ourense dotada con recursos suficientes para garantir analíticas periódicas independientes nos concellos afectados, modernizar infraestructuras de captación, de tratamento de augas e implementar medidas preventivas, incluindo sistemas alternativos de abastecemento en caso de emerxencia. A cuarta sería instar a Xunta de Galicia, a través da súa Consellería de Sanidade, a intensificar a vigilancia sanitaria das augas de consumo nos concellos afectados. A quinta, solicitar de Augas de Galicia, como organismo responsable da xestión do abastecemento do Concello de Muiños, a intensificación dos controis da calidade das augas neste municipio, establecendo protocolos específicos de seguimento que teñan en conta a súa proximidade ao encoro das Conchas. E a sexta sería exixir da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, xa que sempre nos dicen que non nos metemos ca Confederación, claramente exixir tamén da Confederación Hidrográfica Miño-Sil como organismo da conca responsable da xestión dos recursos hídricos a intensificación, vigilancia e control da calidade de augas superficiais e subterráneas na zona, establecendo protocolos específicos de seguimiento que teñan en conta a proximidade ao encoro das Conchas e os riscos derivados da súa contaminación crónica. Sétima, garantir a transparencia absoluta na información sobre a calidade das augas de abastecemento, establecendo a publicación periódica e accesible de todas as analíticas realizadas pola Deputación de Ourense no marco das súas competencias contractuais, creando un sistema de información unificado que permita á vecinanza coñecer e acceder en tempo real ao estado da calidade das augas nos seus respectivos concellos. E a octava e última, trasladar estas propostas ao Parlamento de Galicia, ao Congreso dos Diputados, á Comisión Europea e a todas as administracións competentes, incluindo a posible declaración de zona catastrófica e a mobilización de recursos extraordinarios para tallar unha crise que constitúe unha amenaza permanente para os dereitos fundamentais da veciñanza da comarca da Baixa Limia. Gracias. Moitas gracias. Vamos logo ao turno xa de intervencións. Empezamos con Democracia Sana. Muchas gracias y buenos días a todos. Antes de nada, recordar que hace, creo que 2 plenos, hubo una moción sobre el embalse de las Conchas y su contaminación. Fue, creo, antes de que saliera una sentencia histórica, y por eso quiero recordarla aquí, ya que en aquella moción no había salido todavía. Y la voy a sacar más o menos del País, el periódico El País, que creo que es más o menos un periódico amigo del Partido Socialista Obrero Español, porque hoy en día, por desgracia, a los medios de comunicación se les nota mucho por el camino o por el lado por el que van. La sentencia es histórica y reconoce la contaminación de las macrogranjas en el embalse de las Conchas. El Tribunal Superior condena a la Xunta de Galicia y a la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, en este caso se le puede decir que es el PSOE, por su mala gestión del agua, envenenada por vertidos de la ganadería intensiva. Y hay otra cosa que me molesta en esta sentencia, y es que tanto la Xunta de Galicia como la Confederación Hidrográfica han recurrido, porque les gusta echarse la culpa a unos a otros. En el fondo,
Para mí, la culpa la tienen los dos, tanto la Xunta de Galicia, gobernada por el PP, como la Confederación Hidrográfica, el PSOE. Y esto ya hemos dicho que es una contaminación de como mínimo 25 años. Y dice así parte de la sentencia: los excrementos de cientos de granjas de cerdos y pollos han emponzoñado la tierra, el gran río Limia, los pozos, el embalse de las Conchas, que sufre episodios de cianobacterias tóxicas y se ha convertido en una cloaca peligrosa para la vida. La demanda planteada por 7 vecinos a título particular. Marina, yo no sé si tú estuviste en el pleno en donde se debatió esta moción. Vale. La traía el PSOE y la venía a defender como que ellos pasaban por aquí y no tenían ninguna culpa. Vale. Fueron 7 vecinos los que tuvieron que denunciar todo lo que estaba pasando. Y tanto el PSOE como el PP pasaron de rositas y no hicieron absolutamente nada. Y ahora esta sentencia les viene a dar la razón. Y yo, por desgracia, me alegro, porque es una pena todo lo que está sucediendo en el embalse de las Conchas, y a ver si por fin se puede encontrar una solución. Y ahora voy un poco más al matiz de tu moción, porque me genera un montón de dudas. Lo primero es que me has obligado a mirar cómo funciona esto. Y dices, es evidente que la contaminación genera riesgos a determinados municipios como Bande, Lobeira, Lobios y Muiños. Entonces, hay unas leyes, la Diputación, como tú dices, tiene unas competencias y hay una aprobación definitiva del programa de asistencia a las entidades locales para la gestión de los servicios municipales del ciclo urbano del agua para el ejercicio 2025. Y, por lo visto, cumple totalmente con las normas del Gobierno del Estado en el Real Decreto 3./2023. Yo creo, tenemos dos opciones. Una, que nos estén engañando y no lo estén haciendo bien, o, por el contrario, lo están haciendo bien. Entonces esta moción no tendría mucho sentido porque están cumpliendo con la ley. Y si no están cumpliendo con la ley o la ley es todavía, digamos, escasa, pues el Gobierno central tendría la obligación de ampliarla, mejorarla o lo que haga falta. Y también os voy a preguntar una cosa. El control actual de las aguas de abastecimiento en los concellos afectados presenta importantes limitaciones, tanto temporales como espaciales, que resultan insuficientes para garantizar un seguimiento adecuado. No sé si tú eres una experta o en tu grupo hay expertos que nos pueden decir realmente cuáles son y cómo tenemos que tomar esas medidas. Nos dices, nos gustaría que nos dijesen, por ejemplo, cuál es el control de las aguas que consideran adecuado, cómo tendríamos, cuánta frecuencia tenemos que hacer los análisis. Y luego, cuando hablas de independientes, estudios y análisis independientes, ¿a qué te refieres? ¿No te fías de los que hace los que encarga la Diputación, los que hace la Xunta de Galicia o los que hace la Confederación Hidrográfica? Te voy a decir una cosa. Todos esos estudios, todos esos análisis que se hicieron, se sabía. Es decir, el problema no fue hacer los análisis. Todo el mundo sabía que eso estaba contaminado. Entonces, por muchos que se hagan, pero si luego a la hora de la verdad no se hace absolutamente nada, ¿vale? Que eso es lo que pasó. Todos sabían que estaba envenenado, pero nadie dijo nada. Entonces no es una cuestión de hacer muchos análisis, es una cuestión de hacer lo que cada uno tiene que hacer. Y en ese caso tomar las medidas adecuadas. Y vuelvo a decirte lo mismo, no vengas aquí a hacer que vosotros no tenéis nada que ver cuando vosotros tenéis tanta o más responsabilidad que cualquier otro grupo de los que hay aquí. Y por eso me hace gracia que habéis traído antes, en anteriores plenos, una moción sobre las Conchas y ahora traéis este. Si tú tienes información privilegiada, que es probable, ojalá, si tienes información privilegiada de que esta Diputación se está saltando las leyes que marca el Gobierno del Estado, ¿vale? Pues que le bajen el volumen allí. Si grito mucho, le pueden bajar el volumen allí y se oye. Vale, si tú tienes esa información, sí que te estuve escuchando, aunque no te lo creas, a lo mejor no te entendí bien, pero te estuve escuchando. Entonces, si tú tienes esa información privilegiada, por favor, si vosotros no vais a hacer nada, me la podéis pasar a mí, que nosotros sí que vamos a hacer lo que hay que hacer, denunciar, que es lo que hicieron estas 7 personas cuando tanto la Confederación Hidrográfica como la Xunta de Galicia no hizo absolutamente nada. Muchas gracias. Muchas gracias. Vénega.
Bueno, pois, moi bo día e moitas grazas. A ver, efectivamente, hai un par de meses debatemos moi atinadamente neste plenario sobre a situación do encoro das Conchas. E hoxe volve traer o Partido Socialista outra moción, pero a ver, Rafa, non é o mesmo, Entón, fagamos, antes de nada, unha reflexión sobre o que debatemos, o que discutimos daquelas e o que temos que debater agora, porque non é o mesmo. E máis, eu creo que sobre un tema tan fundamental, tan absolutamente trascendental do que estamos falando, que é a saúde das persoas, dáme a sensación de que incluso a veces frivolizamos un pouquiño demais. Estamos falando dun tema absolutamente serio. Neste caso que ten dúas vertentes. Unha sobre a que falamos fai uns meses aquí, que é o problema do encoro das Conchas e de onde ven a problemática e do que pode supoñer todo o que está acontecendo cas cianobacterias e os problemas de saúde pública no encoro das Conchas. E hoxe traemos outro tema a maiores a debate, que é o tema do consumo da auga por parte da cidadanía que se vea afectada por toda esa contaminación. Son dúas cousas que, vindo do mesmo lado, ten un matiz moi diferente. Non nos esquezamos. Primeiro, por o tanto, o tema da contaminación do encoro das Conchas é un problema moi gordo, non somente do encoro das Conchas. Isto ten ou tiña unha solución. É a declaración de zona vulnerable como está exixido na normativa da auga. E non o fai a Xunta de Galiza. Aí é onde se teñen que tomar as medidas arriba, especialmente na comarca da Limia, para compatibilizar o que é o aproveitamento gandeiro e agrario desa comarca ca saúde pública e co dereito das persoas que viven na Limia ou na Baixa Limia a esa saúde pública. E, por o tanto, aí é onde radica fundamentalmente o problema. Eu non sei exactamente por qué entre Ministerio e especialmente a Xunta de Galiza non aplican esa norma que exixe desde o día 9 do mes de maio deste ano que estivera decretada zona vulnerable a comarca da Limia. E a Consellería de Medio Rural xa anunciou que se iba a tomar os 24 meses para poñer en práctica ese plan de xestión que vai adiar a solución dos problemas. Por tanto, ese é unha, e está nos afectando, e está afectando a saúde pública e a economía da comarca. Señor Presidente, eu teño fotos de ecobarcos rulando por o encoro das Conchas cando estaba en nivel 3 de alerta. Nos temos imaxes, eu teño aquí, coa data, pois sí. A mí tamén me sorprendeu, de feito preguntamos por elo. Como é posible que estuveran os ecobarcos funcionando cando estaba o nivel 3 de alerta? Igual que estaban outro tipo de embarcacións funcionando na encoro das Conchas con nenos bañándose cando estaba o nivel 3, por moito que digades que non. Ou o que fixeron algún alcalde da comarca, non está aquí, concretamente hai que decirlo para que non haxa problemas, o alcalde de Lobeira, pois non advertindo da situación que había de baño, de peligro de baño no encoro das Conchas. De acordo? Por tanto, iso é un problema. Agora ben, vayamos ao contido da moción que presenta o Partido Socialista. Aquí o que se nos plantexa, efectivamente, é un tema absolutamente serio, que é a salubridade das augas de consumo. Vale? Pero aí teño que decir que quedei un pouco perdido, desorientado nos términos da moción, porque efectivamente para o consumo seguramente hai problemas na parte da Limia por as filtracións todas que se dan na comarca da Limia caros acuíferos que despois acaban chegando vía pozos ou vía captacións, como ocorre no do Concello dos Blancos, para a cidadanía da comarca da Limia. Pero na comarca da Baixa Limia non hai captacións no encoro das Conchas. As captacións que hai municipais ou traídas dos povos, ou as traídas dos povos, son captacións que se producen nas zonas de montaña. Por tanto, non veñen de aí. Por tanto, poderán nos decir a Consellería de Sanidade, por exemplo, que o problema non é a contaminación das Conchas. Agora ben, hai problemas de contaminación tamén de augas na comarca da Baixa Limia, non solamente na comarca da Limia, sino tamén na comarca da Baixa Limia. Por qué?
porque, entre outras cuestións, donde están esas captacións, nas zonas de montaña da baixa línea, hai unhas prácticas, ou determinada xente practica o botar o purín cerca desas captacións que está dando problemas. E o alcalde de Lobeiro sábeo porque en Santa Cristina o ano pasado xa tuveron problemas nunha captación de augas e tuveron que suspender a posibilidade de beber desa auga por contaminación por nitratos. E a captación non era do Encoro das Conchas. Vale? Por lo tanto, estamos falando de dúas cousas distintas. Pero esas dúas cousas distintas, que é a contaminación que hai do Encoro das Conchas e a contaminación dos acuíferos dos cales proveñen os manantiales de auga, veñen todas recollidas nesta sentencia, nesta histórica sentencia que, Rafa, ti antes facías mención. E eu, aparte, nesta sentencia absolutamente aclaratoria, di exactamente de quen é responsabilidade de todo eso. Exime aos concellos, pero responsabiliza a Confederación Hidrográfica e a Xunta de Galiza. Iso é inexorable. É así. E dio claramente nas distintas partes del... Pero, por non liarme demasiado, vou ir á parte onde executa as actuacións de restauración, por tanto, de medidas correctoras. Non a vou ler toda porque non me vai dar tempo, pero di, entre outras cousas, a parte do tema de establecer mecanismos eficaces e eficientes para prohibir o uso da auga do Encoro das Conchas, despois di o seguinte, con respecto ao tema da auga de consumo. Di, o establecimento exixe o establecimento dun sistema de monitoreo permanente da calidade da auga en boca, incluindo o control dos parámetros de nitratos e nitritos presente na rede de distribución. A realización de controis periódicos da calidade da auga dos pozos de vivendas utilizadas para o consumo humano. A información puntual, clara e directa á poboación sobre calquera incidencia que puidera comprometer a calidade da auga potable, asegurando o dereito á información e á protección da saúde. O establecimento de mecanismos de suministro alternativo, como é o uso de camións cisternas en caso de que a calidade da auga potable se vexa comprometida, garantindo o acceso aos recursos básicos. E establecemento, no seu caso, de mecanismos de coordinación entre a Xunta de Galiza e a Confederación Hidrográfica para realizar analíticas de calidade da auga e adoptar medidas correctoras ante as situacións de contaminación sin esperas, como se constata no último episodio de boom de cianobacterias que se aportan probas do mesmo. Isto dio unha sentencia de 4 ponentes do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Estános dicindo exactamente de quen é responsabilidade. Estános dicindo exactamente que é o que hai que facer. Por que non se fai? Por que non se fai? E de aí, lles trasladamos cal é o motivo da nosa emenda. Nos, como ben viron, emendamos a súa moción porque consideramos que é moito máis importante o que está escrito en esta histórica sentencia. Porque menos mal que os veciños, menos mal que veciños e veciñas se decidiron a ir por esta vía e sacaron adiante esta sentencia que efectivamente foi recurrida a sabendas de que dificilmente vai poder retrotraerse. Menos mal que están as veciñas e os veciños. Pero o que nos pedimos, polo tanto, é que efectivamente dentro do seu ámbito de competencias a Diputación teña que tomar as medidas que o obliga por ese convenio que ten de asistencia ás entidades locais, pero fundamentalmente, e nós o que pedimos é a execución e o cumplimento de esta sentencia. Por lo tanto, o sentido da nosa emenda, eu creo que compromete e mellora a moción que presenta o Partido Socialista e por eso gustaríanos saber se efectivamente aceptan ou non aceptan e seguirei na segunda quenda. Moitas grazas. Moitas gracias. Partido Socialista. Moi ben, gracias. Perdón. É que a vin xa co micrófono encendido. Perdón, querido. Vino xa lanzada a Marina. Eu tamén me lancei. Disculpen. Partido Popular, Plácido Álvarez. Tampouco teño moito interés, porque isto está bastante falado, pero bueno, dixo o señor Puga que hoxe que me iba a dar caña, non? Creo que non vai por aí que o tema, por outro lado, pero bueno, anchos somos, non? Ben, por nada, bromas á parte, que este é un tema serio, como foi o anterior, e todos os que tratamos aquí. Pero neste asunto, como xa apuntou, creo que o voceiro de Democracia Orensana, falamos suficientemente no pleno do mes de xuño, pero, bueno, por eso temos que deixar de falar e facer propostas serias e viables. E, repito, serias e viables.
a demagoxia pois, na política está sempre presente, pero hai que intentar desterrala na medida do posible. Miren vostedes, señor Abad, sobre a exposición de motivos. A verdade é que a súa moción é bastante farragosa, coincidirá comigo, e ten bastantes inexactitudes, e o digo con todo o respeto, sin acritude, como decía Felipe González, sin acritude. E debo decir o seguinte, o Concello de Entrimo evidentemente é da Baixa Limia, pero non está bañado por augas no Encoro das Conchas, e Lobios tampouco. Non está. En todo caso, por o embalse de Lindoso, augas abaixo. O sistema de abastecemento de auga potable dos concellos, que tanto dixo aquí o señor Puga, da zona non captan auga do Encoro das Conchas, tamén creo que lo matizou. A maiores, na vista oral do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, a esa sentencia que tanto se referiu o señor Puga, quedou acreditado que os sistemas de abastecemento municipais non están afectados. Non están afectados. E na sentencia os concellos quedaron totalmente exonerados. Os que nos demandaron, sorpresivamente. Xa direi por qué. Bueno, entendo que por qué. Deberían saber todos, e seguro que o saben, que existe un programa de asistencia ás entidades locais, xa se dixo aquí, para a xestión dos servicios municipais do ciclo urbano da auga para o ano 25, tamén aprobado por este pleno e publicado no Boletín da Provincia do 3 de xaneiro do ano 25. Polo tanto, que un concello este adherido a parte do programa ou a todo el, nin implica que o concello teña solicitado todas as actuacións, por exemplo, Miños, ou soamente parte. Isto debe quedar suficientemente claro. Por iso falo de inexactitudes. Lémbrese tamén, e leo textualmente, o que di o programa. A prestación das asistencias técnicas pola Diputación non prexulga nin altera a competencia das entidades locais para a adoción de todos os actos que existan á xestión do servicio, que continuará a ser de xestión directa da propia entidade local, Adicionalmente, debo dicir tamén, en materia de saúde pública, a función de coordinación non lle corresponde a esta Deputación, en ningún caso, senón a autoridade sanitaria. Con respecto ás analíticas, que tamén se falou aquí, e se di na moción, realizada por un particular de Os Blancos, aínda que homologada polo Colexio Oficial de Farmacéuticos, e non poño en duda para nada a súa validez, quede claro, non o poño en duda, pero debo decir o seguinte. As analíticas oficiales están feitas por laboratorios homologados en todos os parámetros analizados, non solamente en algúns. As oficiais teñen garantida, isto é moi importante, a cadea de custodia da mostra, incluída a toma da mesma. Iso ten un percorrido que non é de cualquier xeito, meter auga nunha botella e aí che vai e analiza. A mostra dun particular o 18 de agosto, tomada non se sabe donde, e digo que falo con todos os respetos, que nadie se me enfade, e entregada na farmacia do pobo para a súa análisis, non pode contrapoñerse en ningún caso á analítica oficial. E repito, non poño en duda a súa validez, simplemente digo como son as oficiais e as non oficiais. A frecuencia dos controis e os parámetros a analizar certamente está recollida na normativa con carácter de mínimos, pero a autoridade sanitaria a que finalmente determina a frecuencia e os parámetros a analizar, os criterios técnicos e coñecemento científico, o que con todos os respectos falta nesta motivación, como pon de manifesto a referencia a pesticidas, e a ver se digo a palabreja, organoclorados, non sei se dixen ben, que deben ser novos no mercado, perdonen a miña ignorancia que non a daba nin pronunciado. Habendo xa a sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que se dixo aquí, sobre este asunto non resulta caído basearse nos termos da demanda que non resultaron satisfeitos por o tribunal, a pesares dos intereses máis ou menos orixinais de algunha xente. Como vostedes saben, ningún dos concellos demandados foi condenado. En este aspecto, a sentencia é firme. E aquí quixera recordar o seguinte. Por certo, o Embalse das Conchas somos 3 concellos ribeireños, Bande, Lobeira e Muiños. Pero logo, augas arriba, hai 8 concellos máis. Vou nos recordar dos que ou están limítrofes co Limia ou con algúns dos seus afluentes, ben xa máis grandes ou máis pequenos. Porqueira, Reiri de Veiga, Xinzo de Limia, Trasmiras, Sarreaos, Vilar de Barrio, Sandiás e Vilar de Santos.
en ningún caso en Trimo e Lobios, quede claro, eso é augas abaixo, digo por así nas actitudes. E dito isto, é moi sorprendente que na demanda só non se houberan demandado a 4 concellos. Bueno, Blancos tamén o citaron por aí. A 3, Bande, Lobeira e Muiños, é dicir, os sufridores, enténdame ben, os sufridores. E non entendo moi ben, pero, bueno, respeto máximo aos veciños, 7 veciños, 2 asociacións, cunha son eles mesmos, que presentaron a denuncia, e quero decirlle aquí, señor Puga, que estes veciños denunciaron, evidentemente, o demandaron, pero os concellos, e sobre todo Muiños, que vou falar porque me corresponde, levamos anos e anos facendo denuncias no ámbito político e no ámbito incluso administrativo. Non fomos aos xulgados, pero consta en moitísimos sitios o que levamos feito para que se nos teña en conta. A ver se a sentencia é capaz. Nós non fomos capaces. E tamén podo falar por compañeiros meus. E en canto ás propostas de acordo, a ver se me dá tempo, señor Abad, valoramos positivamente, iso me dixo, permítame que me adiante, que nos iba a permitir votar por puntos. En consecuencia, adiantolle que só imos votar a favor a cuarta, a sexta e a octava. E vou a dicir brevemente por qué, a ver se a clemencia, perdón, señor presidente, me deixa un minuto máis. Da primeira, votamos non, dado que exixir o cumprimento estricto das competencias e obrigas e afirmara que a Diputación non cumpre que as súas obrigas é radicalmente falso. O programa, de que se fala aquí, está a total disposición de todos os concellos e cando os concellos adheridos solicitan unha actuación da súa competencia, a Diputación actúa e cumpre. E hai unha área de augas e medio ambiente que fai un traballo impresionante e hai que reconocelo aquí públicamente. Da segunda, porque o establecemento de protocolos xerais ou específicos correspóndelle á autoridade sanitaria, non o olvidemos. E o sistema de mostraxe xa se fai mediante analíticas independentes, estando definido xa o sistema de informes e alerta. Quero dicir aquí tamén que Sanidade fai analíticas, señor Puga, analíticas semanais, a parte das que fai nos abastecementos. Nas augas de embalse fai analíticas semanais e a Confederación quincenais, donde o Concello de Muiños colabora activamente, eu direi un pouco máis tarde. Con respecto á proposta 3, non é competencia desta Diputación, señor Abad, crear unha liña de axudas específica. Para iso temos o Plan Cooperou e subvencións nominativas que se poden pedir, ou pedimos, incluso, pois o meu Concello o fixo en algún momento, e debemos dirixirnos, neste caso, máis a Augas de Galicia e á propia Confederación Hidrográfica, que son organismos que están para iso, e non para facer, ás veces, aceras e outro tipo de cousas, ou parques infantís. Con respecto á súa proposta quinta, tampouco podemos votar a favor porque non só é un erro de deficiente documentación o de que Augas de Galicia é responsable da xestión do abastecemento de auga en Muiños. Non sei onde se sacaron semejante dato, non sei, eu levo 30 anos de alcalde, nunca pasou semejante cousa. E máis, tamén un descoñecemento de que os mecanismos de delegación destes servicios de competencia municipal en Augas de Galicia non é posible. Non é posible. En baixa, solo en alta. Non é posible. E, por último, porque, con respecto á proposta sétima, porque a transparencia solicitada xa está garantida e ben garantida, mediante un sistema de información unificado e público que é o SINAC, Sistema de Información de Augas de Consumo, que fai a autoridade sanitaria. E respecto ás analíticas da auga dos embalses... Perdón, señor diputado, non, vaya terminando porque non... Sabe que somos flexibles para todo o mundo, pero, bueno, non quero que haxa ningún trato. Non direi máis nada. Repítome que as analíticas, solo isto, as analíticas da auga do embalse, como digo, fainas Sanidade e a Confederación Hidrográfica e publicanse periódicamente nas súas páxinas web. Máis nada, moitas gracias, señor presidente, por a súa clemencia. Non, é por ter unha regla entre todos, pero, bueno, aquí se sabe que somos flexibles para todo o mundo. Novamente, agora sí, Marina Maz. Gracias. Pois vou empezar por o final, entón. Vou empezar respondéndolle un pouco a Plácido. Esas analíticas semanais das que nos falabas, pregunta,
son publicadas, todos os veciños teñen acceso a esas analíticas semanais, son subidas ao SINAC en todos os concellos? Porque a información que me chega a min é a de que non, creo que a información que teño eu contradice bastante o que nos estás dicindo. Por outro lado, decías dos concellos que non están bañados, pode que non estén bañados, pero como ti mismo dis, están nunha zona máis baixa e, polo tanto, están baixo as influencias das augas que filtran e que contaminan tamén esos concellos. Evidentemente, todos sabemos que as augas, cando hai choivas, cando hai tal, hai arrastres e as augas filtran. Con lo cual, tamén están condicionados por esa contaminación. E, de feito, hai analíticas, volvo a repetir tamén, de augas non solamente de onde se toman as mostras, sino que hai pozos de augas dos que algúns veciños collen a veces, pero sobre todo tamén das que bebe o gando. Esa contaminación tamén pasa aos animales. Evidentemente, animales que despois son consumidos. Eu podo falarte, por exemplo, do caso, non vou a decir os nomes, pero sí dun gandeiro que ten, neste caso, polos, e que o propio gandeiro que ten polos se queixa da auga que chega contaminada precisamente neste caso das ganderías de porcino, e que esas filtracións chegan directamente ao seu pozo, o pozo que utiliza para abastecer de auga os seus polos. O sea, todos sabemos o que pasa a contaminación, non é un punto concreto. A contaminación se filtra e afecta a toda unha comarca, non afecta só a un concello en concreto, nin aos concellos que limitan xusto co embalse. Eso sábelo tamén como eu. Eso creo que é máis que evidente. Nos decías antes o tema das analíticas privadas. Exacto, é certo. Unha analítica privada é unha analítica privada, non leva a mesma custodia que as analíticas oficiais, e precisamente por eso nesta moción estamos pedindo algo tan básico e tan claro como que se establezcan maiores niveis de control. Me decías antes que non... Me decías antes, falando un pouco do tema de que, bueno, como que plantexámonos que non cumplimos que non se cumple a normativa desde a Diputación no tema de augas, entendinte? Eu quería dicirte que todo o contrario, o sea, ou moi mal me expliquei ou moi mal me entendiches. Nos dixemos en todo momento que sí que se cumple esa normativa. O que decimos é que nunha zona especialmente vulnerable como é a comarca da que estamos a falar, con uns niveles de contaminación que non teñen precedentes en todo o Estado, e isto non o decimos nós, o dicen analíticas constantes, científicos de todos os lados, o sea, eu falei con xente de Greenpeace, que, por certo, me decías antes un pouco, non, da moción anterior, cando estuvera Elvira, tamén estabas comentando como que nos botábamos balóns fora e decíamos que non tiñamos ninguna culpa. Vou a ser moi clara. Eu, antes que ser dun partido político que calía, eu sou unha persona ecoloxista. Membro de Greenpeace é unha persona ecoloxista. Todas, absolutamente todas as administracións fallaron. Todas. Estou de acordo con parte do teu discurso. Está clarísimo onde ven esta contaminación. Esta contaminación parte de unha sobrecarga gandeira intensiva, brutal, en toda a comarca da Limia, que é totalmente insostible e que se está cargando todos os acuíferos, todos os ríos, toda a flora e toda a fauna da comarca. E aí fallan todas as administracións, evidentemente. E os poucos veciños que son uns auténticos valientes e que saliron a denunciar e a dar a cara por estos niveles de contaminación, para min, auténticos héroes que se merecen todo o respeto do mundo. Algún deles, e eu vou decir claramente, algún deles incluso recibindo amenazas, e conozco perfectamente o caso, porque calquera que se meta con algún xigante que controla a todo este tipo de ganderías industriales nesta comarca, sabe precisamente o que se expón. Inmediatamente unha demanda judicial. E eso denunciaron, entre outras asociacións, denunciou no Greenpeace tamén. O acoso judicial e mediático que sufría toda a xente que denunciaba e que se atrevía a denunciar esta contaminación. Polo tanto, non se poden tirar balóns fora. Todos temos responsabilidade. Me da igual. Concellos, Diputación, Xunta, Estado. Ahora sí, creo que tamén hai que deixar moi claro que hai un decreto do Goberno de España pedindo que esta zona se declare, o que decía antes Puga precisamente, se declare unha zona especialmente vulnerable, que a Xunta de Galicia tuvo 3 anos para declaralo zona vulnerable e para conseguir así todas as medidas que conlevan a declaración zona vulnerable de axudas, de limpieza e tal, e non se fixo. E non se fixo. O plazo extinguiu o 9 de maio e a día de hoxe ainda non se fixo. Que me parece que é algo brutal.
Cando está máis que claro, hai unha sentencia, como todos sabemos, esa demanda ante o Tribunal Superior de Xustiza por violación dos dereitos humanos, que ademais estou completamente de acordo ca sentencia, e aí me vou un pouco a resposta hacia o bloque. Xa vos avanzo que non vamos a aceptar a vosa emenda, basicamente porque é unha emenda de sustitución, non de adhesión, e porque ademais cometistedes un error a hora de redactar aí a vosa emenda, e que vos cargastedes o punto 6. Decides que sustituídes o punto 2, 3, 4 e 5, e o punto 6 desaparece por completo. Entón, sí que me gustaría que me explicases despois. E te digo un pouco máis. Bueno, eso, é unha emenda de sustitución, por lo tanto, non a vamos a admitir, aínda que compartamos esta sentencia que temos ben claro que marca un precedente en Europa, xa que é a primeira vez que un tribunal avalía, repito, a primeira vez a nivel europeo que un tribunal avalía o impacto da ganadería industrial nos recursos hídricos desde unha perspectiva de dereitos fundamentais e condena a todas as administracións. Repito, a todas as administracións. Aquí creo que non hai que cubrir nada. Concellos, Xunta e Estado. Por permitir durante décadas, e volvo a repetir, durante décadas, que me parece algo brutal, este nivel de contaminación. E consideramos que esta é unha moción, precisamente, por exemplo, debería ser unha moción específica. O sea, falar desa sentencia, eu non teño ningún problema en porme de acordo con vos, en intentar traer unha moción específica sobre esos niveles de contaminación e sobre esa sentencia, pero que consideramos que é unha moción aparte da que traemos hoxe. Estando totalmente de acordo ca sentencia, consideramos que esa sentencia daría para facer unha moción específica e para intentar entre todos loitar para acabar con este problema. Moitas gracias. Bueno, venga, moitas gracias. Democracia Sana. Muchas gracias. Pues, Marina, estoy totalmente de acuerdo contigo. Con todo lo que acabas de decir ahora, totalmente de acuerdo, salvo en una pequeña... Cuando hablas de todas las administraciones, yo creo que la Diputación es la que menos culpa tiene. Creo. Y ojalá esté en lo cierta, pero a lo mejor. Y otra cosa... Estoy totalmente de acuerdo con todo lo que dijiste. Es que pena que no lo dijerais el día que trajisteis aquí la moción de Asconchas. Bueno, yo la tengo bastante fresca. Vale, no, yo tengo las cosas bastante frescas y por eso me puse como me puse, porque en el fondo lo único que hacíais era echar balones fuera y echarle la culpa al PP. Y yo creo, no sé qué más rabia, qué me da más rabia, si tener que defender al PP o tener que atacaros a vosotros. Pero bueno, así un poco. Lo que quiero decir es que estamos hablando de la Diputación. Y la Diputación, por lo que yo sé, está cumpliendo estrictamente con las leyes, las normativas, las estuvimos mirando, no sé. Y es por eso yo lo pongo en duda. Es decir, yo creo, por la información que hemos conseguido, que la Diputación está cumpliendo estrictamente las normas. Ahora bien, si vosotros tenéis una información privilegiada de que la Diputación no está cumpliendo con sus competencias, con las leyes o lo que sea, y no os atrevéis a denunciar, me las pasáis a mí que nosotros denunciamos. Eso es lo que te quiero decir. Porque aquí, en vuestra moción, traéis un montón de información, pero totalmente ambigua. Decís, no, hay que hacer más analíticas independientes. ¿Independientes en dónde? ¿Quieres decir que no te fías de la Xunta de Galicia, no te fías de la Confederación Hidrográfica, no te fías de la Diputación? ¿De quién nos podemos fiar? Y vuelvo a recalcar esto. El problema de Asconchas no fue la falta de análisis. Si todo el mundo sabía que estaba contaminado. Y porque llevaban 25 años contaminándolo. Por muchos análisis que se hicieran, siempre iba a dar el mismo resultado, contaminados, salvo que los estuvieran manipulando. Entonces, vuelvo a decir lo mismo. Yo no sé si la Diputación tiene que hacer más de lo que hace. Yo creo, nuestro grupo cree que está haciendo lo que marca la ley. Están aquí las leyes. Está tanto la del Real Decreto del 10 de enero del 2023 como todo lo que está haciendo. Me fastidia, en ese sentido, en plan medio broma, que esté cumpliendo con la tal y no se le pueda dar caña. Pero en este caso, los verdaderos responsables y los verdaderos culpables, tal y como ha dicho el señor Puga, no sé si yo me expreso bien o él no me entiende, lo marca muy bien la sentencia. Tanto la Xunta de Galicia como la Confederación Hidrográfica del PSOE y el PP son los verdaderos responsables de todo lo que está sucediendo. Y si se tiene que cambiar las leyes, que se cambien. Pero yo vuelvo a preguntar lo mismo.
¿Cuál es nuestra responsabilidad? No estamos cumpliendo. ¿Tienes información privilegiada? Sí, es eso. Pero mientras tanto, démosle el beneficio de la duda. Démosle de que por ahora, mientras no se demuestre lo contrario, la Diputación es libre de este pecado. Gracias. Moitas gracias. Venega, señor Púa. Bueno, pois, a ver, por matizar algunhas cuestións. O tema é tan grave como que estamos falando das conchas, pero ollo que no encoro de arriba xa empeza a haber problemas tamén. E augas abaixo, no Lindoso e tamén en Portugal, portugueses están preocupados. Virada arriba, pero non pensemos só nas conchas. Isto é un problema que incluso de ámbito internacional, moi gordo, moi gordo, e a ver o que acontece, porque eu falarei despois do tema a nivel europeo, non? Decía antes o señor alcalde de Muiños que efectivamente na sentencia salen asoltos, non son condenados os concellos, pero a ver, efectivamente o ámbito das competencias dos concellos son os que son. Agora, señor alcalde, no ámbito político, vostede mesmo acaba de reconocer que leva máis de 30 anos de alcalde. Os outros 3 concellos tamén do encoro das Conchas, vendo que se viña da comarca da Limia, sendo do Partido Popular, porque digo que é unha cuestión política, ben podían ter presionado, como por exemplo, xa non digo que fora cambiando a política agraria, cambiar como se facían as cousas na comarca da Limia, pero sí, por exemplo, exixir que se puxera en marcha o plan da Limia, exixir dentro do seu partido que se declarara zona vulnerable. Eso, en termos políticos, é responsabilidade súa tamén. Eso é responsabilidade súa. Con respecto ao tema internacional ao que me refería do Lindoso para baixo, teño que decir que xa o Bloque Nacionalista Galego, máis alá de telo preguntado no Congreso e no Senado, de ter feito preguntas, tamén o levamos a Europa. A nosa eurodiputada Ana Miranda xa ten ido visitar aquela zona en múltiples ocasións. De feito, tamén lle recordo ao Partido Popular que pediu a nosa eurodiputada no mes de xullo tratar este tema na Comisión de Peticións no mes de xullo, e coa abstención de Partido Popular, bueno, en aquel momento tamén o Partido Socialista, ainda que agora reconduxo o asunto, e parece ser que na comisión que foi deste mes se pediu tamén por parte do Partido Socialista falar deste tema no pleno de novembro no Parlamento Europeo, pero o Partido Popular e os patriotas, que se chaman así, que son os de Vox, impediron que se fale sobre a problemática do encoro das Conchas no Parlamento Europeo, sendo un problema de extrema gravidade e de ámbito internacional xa nestos momentos, non? E con respecto ao punto sexto, non, señora deputada, non nos confundimos. Mire, eu voulle ler unha resposta da Confederación Hidrográfica de 23 de setembro de 2025, é dicir, antronte, como a quen di, a respecto dunhas preguntas que fixo a nosa senadora. A resposta concreta que dá a Confederación Hidrográfica é a seguinte: a parte do cumprimento lóxico das normas, di, non obstante, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil realizará campañas específicas de control de puntos de abastecemento á poboación da comarca da Limia, tanto nas augas superficiais como subterráneas, co fin de determinar con maior precisión o estado das masas de auga cuxas augas son utilizadas como abastecemento. Unha vez determinado o estado, analizarase cada caso para determinar a solución máis adecuada. E, aparte de outras consideracións, máis adiante volve a decir, implicará, o que debería implicar a aplicación da normativa, a designación de zonas vulnerables por parte da Administración Autonómica e a aplicación obrigatoria do Programa de Acción e Código de Boas Prácticas Agrarias que redundará nunha reducción da contaminación difusa nesa bacía. Establece e di o seguinte esta resposta da Confederación Hidrográfica. Por parte da Confederación Hidrográfica Miño-Sil aumentarase a densidade e a frecuencia dos controis de calidade na comarca da Limia e nos casos no que se detecten incidencias na calidade nos puntos de captación de auga con destino ao abastecemento da poboación, incluindo fontes públicas registradas, informarase, tal como se ven facendo, os concellos afectados, a Administración competente no abastecemento á poboación e a Consellería de Sanidade co fin de que actúen no marco das súas competencias respectivas de abastecemento á poboación. Por lo tanto, en teoría,
eso que vostedes piden, a Confederación Hidrográfica, a raíz desto que nos lle plantexamos, xa está dicindo que o vai a facer. Por lo tanto, nós o que consideramos na nosa emenda era moito máis importante, identificábamos moito mellor o problema, non nós, senón os magistrados que emitiron esa sentencia, para que quede claro que non é unha cuestión simplemente política aprobada en este plenario, senón que hai un respaldo xurídico absoluto detrás de eso. Eu creo, non sei, fixes o que lle digo, nin tan sequera, tiñamoslo falando nos tres, tiñamos claro exactamente cal era a posición de voto no caso de non admitirnos esta emenda, porque eu creo que é absolutamente moito máis contundente que a que vostedes plantexan aquí. O non aceptala, pois mentras me acaba de facer a tal, pois decidiremos exactamente a posición de voto. En contra, desde logo, non vai a ser. Pero xa digo, eu creo que con esta resposta da Confederación Hidrográfica, cos 3 puntos que nos aceptamos, incluindo o cumplimento da sentencia, eu creo que como acordo político desta corporación quedaba moito máis claro, entre outras cousas porque ten razón o señor Plácido en que hai algúns aspectos ao respecto de competencias e delegación que son un pouco farragosas nos puntos que nos presentan. Entón, eu pidolle que reflexione ao respecto da aceptación da nosa emenda, eu expliqueille o do punto sexto, ustedes mesmos, se manteñen a súa negativa a aceptar a emenda, pois faremos unha asamblea de 3 aquí nun momentiño. Moi ben. Partido Popular. Gracias, presidente. A ver, rápidamente, para que non me pase de tempo. Zona vulnerable. Tranquilo que se pasou todo o mundo, Está en trámite, espero que se agilice. Todos a zona vulnerable, espero que se agilice, creo que todos estamos de acordo nese desexo. Bueno, queda no seu desexo. E logo, algunhas cousas que vostede dixo por aí, ou que dixeron. Ningún concello me comenta que teña problemas de abastecemento. E falei con todos, ningún. E prohibicións e recomendacións de baño e navegación. Señor Puga, tan pronto como a min sanidade se me dixo, se puxeron cartéis. E a verdad que Muiño recibiu fotógrafos de todo tipo, profesionais, non profesionais, amistosos e de mala uva. Recibiunos de todo tipo, E podolle mandar fotos e máis fotos para que usted sea consciente. Hai salvadores da patria que só buscan o negativo e usted sabe deso. En canto aos demais embalses, efectivamente xa empeza a haber algún problemiña no embalse de Salas, pero eu podíalle citar máis da provincia, incluso de Galicia. Pero vámoslo deixar aí, que eu non quero acusar a nadie. E vostedes como partido político, claro, eu teño feito as miñas reivindicacións en 30 anos, só faltaría, e teño datos para demostrarlo. Pero vostedes, que levan moitos anos co-gobernando, se non é directamente e indirectamente, tamén puderon facer algo que lles fixeran caso, porque a mí non me fixeron caso, pero a vostedes en Madrid podían lle fazer máis caso, porque o seu voto era bastante máis determinante que o meu en Muiños. E dito isto, señor Varela, como usted firma a emenda, esta vez non tuvo usted moita sorte cos compañeros de viaxe. Eu tiña a intención de que defender o nombre dos meus compañeros, votarlle a favor, pero esta vez parece ser que non houve entendemento. Bueno, creo que non, porque a mí se me dixo que non, ou acabo de escoitalo, non? E dito isto, en definitiva, o encoro das Conchas depende do goberno central, non o olvidemos, a través da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, polo que é a responsable de inspeccionar, vixiar e controlar o estado da calidade das augas neste embalse e en toda a conca. Non olvidemos as responsabilidades que ten cada quen. E, por certo, teño que dicilo, Muiños colabora activamente ca Confederación Hidrográfica cada 15 días, incluso pondolle a súa disposición unha embarcación para que poida tomar as mostras nos puntos do embalse que considero oportuno. Desde fai moitísimo tempo. O sea que nos ocultación ninguna, todo o contrario. E recórdolles tamén aquí que a través do proxecto PERTE ou Intelixente Provincia da Auga, con fondos europeos Next Generation e co cofinanciamento desta Deputación e liderado por Aco Ourense co soporte da Confederación Hidrográfica e a participación de CETAGUA, o Centro de Transformación da Auga, estáse desenvolvendo unha solución digital para monitorear, digo ben, ou controlar a calidade de auga de as Conchas con especial atención á prevención dos florecementos algales. Por certo, señor Puga, destos proxectos vense facendo, xa perdín a conta, e usted sabe. Entón, non quere dicir que estuvéramos quietos, máis ben non tuvemos moita sorte. Vou rematando para dicirlles o seguinte. A sentencia do Tribunal Superior de Xusticia
como xa dixen, non condea ningún dos concellos demandados, polo que respecta ao exercicio das nosas competencias. Sorprendentemente, só fomos demandados 4. Repito, 4 de 11. Sorprendentemente. Non sei por qué. Os pozos particulares, isto é moi importante dicilo, os autoabastecementos, están fora das competencias da administración local. Debe quedar claro. E os que temos responsabilidades nos concellos, que somos casi todos, sabémolo ben. Os abastecementos municipais de Bande, Lobeira e Muiños non se viron afectados en ningún caso, dado que non captan auga na masa superficial do embalse das Conchas, tampouco augas abaixo en Lobios e en Trimo, ribeireños do encoro de Lindoso. Tampouco, así me fixeron saber o seu alcalde de Entrimo e a súa alcaldesa de Lobios. Debo destacar tamén que os aquíferos, as masas de auga subterráneos, como apuntou o señor Puga, da Baixa Limia son totalmente independentes, señor Abad, dos da Limia, nada que ver a problemática. E solamente nesta última se detectou certa contaminación puntual nun concello que tamén se citou aquí. E por último, remato, señor presidente, por último, con independencia de todo isto, a realidade, como vostedes ben saben, é a manifesta imposibilidade de exercer o control e garantir a calidade dende as entidades locais, concellos moi pequenos e con poucos medios, da totalidade dos suministros de auga particulares, os autoabastecementos. Se é de sobras coñecida a máxima dificultade no control dos abastecementos veciñais. Doulle un dato, máis de 1000 nesta provincia, sin que teñamos tamén que controlar os pozos e manantiais particulares. Moitos deles nin siquiera registrados nin legalizados. Nada máis, polo tanto, tan solo espero, permítame o desexo, de que o embalse das Conchas no ano que ven teña unha mellor calidade de auga e podamos celebrar actividades de piragüismo, de remo, de vela e que non nos suspendan unha proba que tanto me costou conseguir do Campeonato Nacional de Piragüismo e que non sei por que arte acabou en Pontevedra, nin siquiera quedou en Ourense. Así non se fai concello, non se fai comarca, non se fai provincia e iso de frenar o despoboamento galopante da nosa provincia non vai por ese camiño. Moitas gracias e outro desexo. Máis feitos e menos verbas cada quen desde a súa responsabilidade. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias. Turno de peche para propoñente. O despoboamento en Galicia se frena con políticas de gestión forestal, se frena con políticas agrogandeiras potentes, se frena evitando, por exemplo, ter os peores datos socioeconómicos que son os que temos na provincia de Ourense, na que vostedes levan gobernando desde tempos inmemoriais prácticamente. Entón, deberían aplicar vostedes ese tipo de políticas que fan precisamente que non se perda a población no rural, debido a súa última frase. Por outro lado, o SINAC, porque falaba antes das analíticas, o SINAC só publica unha analítica ao ano. Co cual, o que nós estamos solicitando, e creo que é bastante cristalino, é que se fagan máis analíticas e que esas analíticas cheguen de forma puntual a todos os veciños, de forma puntual, que cheguen de forma constante a todos os veciños para que estén informados de que niveles de contaminación hai en cada momento. Eu creo que é bastante fácil de entender. Falando das analíticas, eu estaba mirando ahora aquí, por exemplo, as dos blancos, as de Muiños, eso, temos publicadas analíticas de cada ano. En 2 casos, por exemplo, que deron que non era potable, e supoño que xa será potable. Pero hubo 2 casos nos que non deron, polo tanto, queda demostrado que se filtra, que hai filtracións de contaminación ás augas. Eu creo que é bastante evidente cando as propias analíticas que salen no SINAC, hai 2, estou no vendo aquí, que poñen auga non apta para o consumo. É dicir, hai momentos puntuales onde hai filtracións e onde esa contaminación chega. Non o digo eu, o está dicindo o SINAC. Por outra banda, lle estaba lanzando vostede un órdago directamente aquí ao compañeiro Puga e decía que no caso de que nós aceptáramos a súa enmenda, que votarían a favor da moción. Entendinlle eso? Dos que les din. E xa aceptaban os outros que decíamos nós. Co cual, o mellor, esta moción podría salir, non sei que opina a Democracia Orensana, que, bueno, que por o que decía antes, xa sei que lle costa moito apoiar o Partido Popular,
despois faino sempre, o sea, aínda non hai unha sola moción na que vise que apoyase alguén que non fora eles, pero sí, a defensa continua e permanente, o sea, creo que está bastante claro, por moito que intente aí tapar un pouco, como mellor non queda moi ben, pero sí. Pero nese caso, entón, aceptamos. Si todos están de acordo, a nós o que nos interesa é que salga, honestamente, o sea, eu estou totalmente de acordo ca sentencia judicial. Si vostedes dicen que aproban e que non teñen ningún problema, aceptamos nós tamén a emenda e salimos todos con unha moción aprobada por unanimidade, porque xa te digo, o sea, eu comparto completamente a sentencia judicial. De feito, estuve falando estes días con amigos, teño vos amigos entre os que levan tempo loitando por esta sentencia, o sea que estou encantada, vamos. Cortamos. Gracias. Sí, a ver, sí, interveñar porque eu non quedo no tema. Nos queda claro isto. A emenda de sustitución do BNG refírese ao punto a súa proposta 2, 3, 4 e 5. Bien. E nós dixemos que aprobábamos as súas propostas 4, 6 e 8. Polo tanto, non é unanimidade. Non é unanimidade. Ben, pero usted dixo que saía hai un acordo moito maior, vale, habrá algún punto no que estén vostedes en contra, salen pero por unanimidade, supoño, non sei, Democracia Ourensana que dice, non sei, pero salen as propostas 2, 3, 4 e 5, 6 e 8. E 8. Ninguna Correcto. máis. Ninguna Non hai problema, vale, aceptamos. Porque sei o que digan as mocións e o que dixen eu. Exacto, vale, perfecto. Si, bueno, Pois aceptamos. Solo hai que... se quita... a 2, a 3, a 4 e a 5. Exacto, votamos a emenda do BNG e votamos... Na redacción dada por a emenda do BNG. E A cuarta, sexta, 8, non sei. e a 4, 6, 8 do que, bueno, unha xa ben solápase por aí. Vale, perfecto. Sí. Non pasa nada, queda máis contundente. Hai nas que se solapan. Sí, por puntos. Pois entonces aceptan a emenda logo, non? A emenda xa forra votos. Aceptamos a emenda, vale. Venga, entonces ahora vamos por puntos, non? A ver, votamos a aceptación da emenda, vale? Non, señor secretario. A ver, votamos a aceptación da emenda. Bueno, teña que... Veña. Ahora vamos a votar por puntos, non? Perdón, eu entendo que non porque esta emenda xa vai aí. substituye os puntos 2, 3, 4 e 5 da moción do Partido Socialista. O señor secretario non sei se me trabuco. Claro, pero eu entendo que ahora o que votamos é a emenda original, perdón, a moción original do PSOE emendada. Con esas emendas. Xa, unha vez que se acepta a emenda. O resto aceptámonos, Non. O resto non. Non. Por iso eu que digo que hai que votar por puntos. Hai un punto na moción do Partido Socialista que creo que é a proposta 3, me parece. Deixáme mirar porque estamos nos liando todos. Xusto. Esa, como dixen, non votamos a favor dado que non é a nosa responsabilidade e está o plan que operou, etc. Como? Non, o BNG fala da 2, 3, 4 e 5. É a 3, sí, a 3, perdón, xa cae, sí. Esa non estamos de acordo, non? Sustituída. Está sustituída. Eu creo que unha vez que se votou e se aceptou a nosa emenda, o máis sinxelo é coller o contido da nosa emenda. Coller o contido da nosa emenda. Se queren votar por puntos, votamos por puntos do que está recollido na nosa emenda, que son
1, 2, 3 e 4 puntos. Expliqueime. Non te explicas. Non te explicas. Como non? A ver, eu entendo, Líes máis. No, no. A ver, un momentiño, A que tranquilidade. sustituye son... Terceira, cuarta e quinta. Exacto. Sustituye esas. Claro. Entonces, o que se vota é Primeiro punto, segundo Claro. punto, sexto punto, sétimo punto e oitavo punto. Sí, por puntos. Non é. Ou vai ter un cacao, xa verás como non. Menudo lío. Que diga o señor secretario como considera... Sí, a ver, eu entendo que vamos a votar por puntos porque se acepta a votación por puntos. Entonces, procedemos a votar o primeiro punto da moción do PSOE, que foi emendado polo texto do BNG. Entonces, eso que se votaría en primeiro lugar. Non, solo se emendou o 2, o 3, o 4 e o 5. O punto 1 é o mismo do PSOE. Ah, sí, perdón, exacto, o 2. O sea, o primeiro é o do PSOE, o primeiro que se votaría, digamos. Punto 1 do PSOE. Hai que votar o primeiro. Sí. Sí. A favor. Votos? Venga. Votos a favor do primeiro? Vale. PSOE e BNG. Votos en contra, non? Non, este primeiro non hai acordo. A ver, punto segundo. Ahora é cando están... Democracia, entendo que se abstén. Esta democracia Este abstense. punto. Vale. Venga, ahora os outros xa son os do segundo, terceiro, cuarta, 4 e 5 son os da moción do BNG. do BNG. Da emenda do BNG. A emenda do BNG que aceptamos todos. Unanimidade no 4. Sexta. Sexta. Espera, seguir a Confederación... Sí. A ver, sexta, exigir a Confederación a dos PSOE, non? Favor. Veña, a favor, exigir. Prepar mal, Rosen. Vale. Vale, séptima. Non, vale. Séptima a favor. En contra. Abstención, entendo. E a octava, tras as propostas, todos a favor. Vale. Vale, hai cousas máis fáciles na vida. El anterior de horas. O sea, se aprobaron todos menos el punto 1 y el 7. Sí, el 1 y el 7 no. Queda aprobada logo, menos o punto 1 e 7, non? Bueno, vamos co seguinte punto, que é o punto 11 do orden do día, moción de democracia ourensana para recuperación e mantemento dos camiños de carro na provincia. Ten para a súa defensa o seu portavoz. Muchas gracias. Antes de empezar con mi moción, quiero decirle una cosa al señor Plácido. Señor Plácido, usted preguntaba por qué su campeonato de piragüismo que iba a hacer y que tanto le gustó se fue para Pontevedra. Yo tengo esa información y es mejor que no la diga porque no les beneficia nada. Vale, traemos esta moción con el ánimo de que... No sé si saben que el Instituto Nacional de Estadística, por desgracia aquí en Galicia y en la provincia de Ourense, cuando da datos de los pueblos que quedan totalmente deshabitados y ya no hay nadie que viva en ellos, pues en la última década el dato es bastante triste. Es decir, más de 500 aldeas han quedado totalmente deshabitadas. Y a nosotros nos gustaría que esos caminos que algunos denominan caminos de carros, que es un nombre muy genérico donde entran, por ejemplo, senderos, veredas, caminos de agua, camino real, brechas cortafuegos y de terracería. Todos estos caminos se pudieran seguir
manteniendo pues con un uso más o menos práctico que puede servir para muchísimas cosas. Hay una forma de definir las corredoiras o caminos de carro que me gusta mucho, que es un camino estrecho y profundo que discurre entre cercados, muros o otras elevaciones del terreno, como camino rural para servicio de las labores de campo y montaña. Atraviesa sotos, fragas y robledales que le dan sombra y pone en comunicación unas aldeas con otras. Todos los que nos gusta el senderismo, hacer andainas y cosas así, sabe lo bonitos que son estos caminos, y es una pena que por abandono total estén desapareciendo. Es cierto que tal vez la competencia principal de estos caminos sea de los propios concellos, pero la Diputación se puede considerar como el concello de los concellos, y en muchos casos, en estos en donde ya ni siquiera tienen un habitante, deberíamos de hacer algo. Sí que me gustaría recalcar un detalle sobre cómo habría que hacer mantener estos caminos, porque hay una anécdota que les voy aquí a reflejar que me hizo gracia, y es que todos sabemos que, es cierto, la Diputación presta a veces servicios de su maquinaria para arreglar estos caminos, pero habitualmente, por desgracia, lo hace en plan muy bestia, es decir, como un elefante en una cacharrería. No es lo mismo restaurar que modernizar. Y esto me hace gracia porque pasan cosas como las que pasaron en el diciembre del 2008, la destrucción de la Vía Nova que borró 2000 años de la historia en Bande. En el siglo XVII, en el itinerario antonino, que va de la Braga hasta Astorga, fue estropeado por una máquina de la Diputación en el año, ya dije, 2008. Curiosamente, mientras que la señora Ana Belén Vázquez, del PP, en aquel momento era diputada del Congreso, estaba pidiendo ayudas para la recuperación de esa vía. Y mientras, curioso también, que el alcalde de ese concello era su marido. Por eso, no es lo mismo hacerlos funcionales que restaurarlos. Y nosotros lo único que venimos es que sería bueno que la Diputación pues hiciera un estudio sabiendo dónde quedan, y si se pueden restaurar, pues mejor que mejor. Muchas gracias. Gracias. Por parte, si ten a palabra o Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, vicepresidenta. Bo día a todos e todas. En serio, Rafa, nos presentades esta moción? En serio? Bueno, antes queixábase vostede de que tanto o Grupo Popular como o Grupo Socialista repetían moción. Vostedes non só a repiten, sino que a tripiten. Tripiten a do 27 de novembro do 2015 e do 26 de abril do 2019. E máis, acaba de usar vostede unha argumentación que está contemplada na acta do 24 de abril do 2019. Ocúrreseme pensar que son vostedes como el conejito Duracell. O sea, son anuncio de televisión total. Como el conejito Duracell o aquel que decía: hola, soy Edu, feliz Navidad. Repite, e repiten, e repiten, e repiten. Voy a dicir unha cousa, Rafa, con todo o respeto do mundo. A única diferencia que se observa da primeira moción á última moción é o uso do idioma. Solo Armando Geo, seu compañeiro, a defendeu en galego. Falando dun rural galego, chamarlle caminos de carro, eso dice yo a un paisano que ten un carro, con todo o meu respeto a palabra paisano, e dicelle que eso non existe. Igual que se lle nombra vereda, vamos ao rural e decimoslle que un camiño é unha vereda e rinse de nós. O soto, o robledal. Parece mentira, eso implica un descoñecemento enorme do rural. Xa lle digo, non se lle chama camiños de carro. En algún momento podeselle chamar, non sei, carreira. Porque a palabra carreira é unha palabra moi rural, moi define todos aqueles camiños que non son carreteras principais. Esa é unha carreira. Logo tamén hai carreiros. Canella é outra cousa, señor Rosendo. Canella é outra cousa.
Non vou explicar en que se utilizaban as canellas, pero a canella é outra cousa. A carreira é a vía por onde circula incluso a xente, os carros, os animais, e a canella utilizábana como servicio público, vámoslo a decir así. Vale? Pero non era para circular. Decía que existen carreiras e incluso carreiros que por donde se anda a pé, e tamén teño que decirlle que se perderon, a maior parte deles se perderon. E sí, son camiños públicos, as carreiras son camiños públicos. E houve un momento no rural galego que había casi tantos camiños como leiras, porque se reservaban o dereito de paso para pasar, justamente con carros, animais e personas. Moitos desos, xa lle digo, que desaparecen e se conectan ca carreira principal ou ca vía principal, que tamén fan vostedes referencia. Por que hai tantos camiños como leiras? Eso non está aquí o meu compañeiro Bernardo. En Lugo non acontece, porque o territorio, as leiras, permanecen intactas por herdanza. Na provincia de Ourense, as leiras se dividen según o número de herdeiros ou de herdeiras. De aí que haxa minifundios tan abundantes e tan representativos da nosa provincia. Que implica eso? Que todos esos camiños que vostedes fala de carro ten que se perder a forza, porque o carro, aínda que hai ese dereito de paso, non entra en todas as leiras. E vostedes falan de que esas leiras, que esos camiños se poden recuperar para o tránsito de maquinaria. Xa lle dixen en comisión, si vostedes falan que poden punto 3, vale? Ainda que non o fan así, desa maneira, dicen, un buen estado de los caminos, fastidiame ler en español, pero como está escrito, de carro incrementa el valor económico de los productos agrícolas, ganaderos y forestales a los que se puede acceder a través de ellos al disminuir el coste de transporte. Vale? Verán, hoxe non se utilizan carros, como vostedes saben. Entonces, si queremos utilizar esos carros para favorecer ese desarrollo económico que vostedes falan, vale? Logo entraremos máis profundamente neso, hai que usar maquinaria agrícola. Unha maquinaria agrícola de transporte son os tractores. Os tractores, a maior parte deles son máis anchos que os carros, por lo tanto non caben para o camiño de carro. Eu non sei se vostede transitou por camiños de carros, pero eu sí, xa yo dixen, son unha nena de aldea, e o carro iba prácticamente entalado entre os dous muros de separación. É dicir, hoxe un tractor non entra. E en cuanto a esa economía, a ese maior valor económico, Ourense, salvo zonas como son a Baixa Alimia en total, ou a zona productora de viño, ten agricultura de subsistencia. É dicir, consumo na casa. O valor económico non repercute. Os feitos históricos, xa llo dixen tamén en comisión. Imagino que se quere referir aos feitos históricos con esos camiños, a Vía Nova, o Camiño Real, o Camiño de Santiago. Ben, esos, sobre todo o Camiño de Santiago, sí que está, na maior parte dos casos, aberto e limpo. Vale? Porque é o Camiño de Santiago. Simplemente por eso. Os demais, bueno, pódese dicir que a medias, eso é certo. E outro feito histórico, supoño que se refiren aos paseos que daba Alfonso X el Sabio cando estuvo en Galiza. Que, por certo, falaba galego, O galego chegou hasta as Cortes de Toledo e Alfonso X el Sabio escribiu as cantigas en galego, cousa que vostedes nin se lles ocurre. Volvemos ao tema dos camiños. Os camiños de carro, como vostedes les llaman, as corredoiras, como lle chamamos ao resto, ou as carreiras, son competencia municipal. Entonces, como competencia municipal, corresponde aos concellos a súa limpeza. Tamén lle digo unha cousa, señor Rafael, un camiño limpo un ano, se non se usa, é un camiño que vai a quedar outra vez cheo de maleza, porque a ventaxa que ten a nosa provincia e o noso país
é unha rexeneración moi rápida e moi boa, sobre todo de silvas, xesta e bosque baixo. Non así, o alto monte, cando se queima, é difícil de rexenerar. Pero un camiño é moi fácil, porque ademais son camiños moi agradecidos para a vegetación. Tamén lle digo, con respecto ao tránsito por os camiños, que sí, os sendeiros pódense seguir facendo. O que non pode, e volvo a repetir, é meter maquinaria. Porque para meter maquinaria hai que tirar as paredes. E non todas as paredes se poden tocar. Tan solo se poderían tocar algunhas que poden dividir fincas. E ainda así, temos que considerar a gran biodiversidade que existe dentro desas paredes. Eso que o señor Rueda decía que se queimaran pedras. Bueno, pois as pedras son tan importantes por a biodiversidade que nelas se mete. Dende fungos, musgos e pequenos animais que sobreviven dentro desas paredes. Deixarei o seguinte para poder rematar ca exposición dos camiños de carros ou corredoiras. Moitas grazas. Moitas gracias. PSOE, non? Quen? Vai, Emilio. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Despois da disertación da diputada do Bloque, pouco queda que aclarar, evidentemente. Os camiños de carro son abundantes, sería complicado que a Diputación puidera asumir todos estes camiños de carro. Pero, bueno, só poñer 3 puntualizaciones nada máis, que sería, en primer lugar, o de que un cortalume natural, bueno, os camiños de carro como cortalume evidentemente non sirven, ou servirían para pequenos casos. Outra cousa, volvo a recalcar o feito de que nos sirvan para mellorar a agricultura cando son camiños estreitísimos onde pode pasar un tractor mínimo. Realmente, hoxe en día, ou se queremos mellorar a agricultura, non vamos poder seguir, pois eso, levando as cousas ao lombo e en carros. En tercer lugar, fala dunha comunicación entre concellos e cosas así. Bueno, como ruta de senderismo me parecerían estupendos. Ahora, a comunicación con outros concellos, a maioría dos camiños do carro discurren por sendas onde iban, pois eso, carros e iban animales e se dirigían fundamentalmente ao monte. Despois, decir que, sendo unha cousa completamente municipal, se podría recurrir para o arreglo destos, se un pertenece á rede de cidades saudables, ten posibilidades de arreglar estes camiños, evidentemente o plan camiña e evidentemente o plan cooperou que temos nesta Diputación. Por lo tanto, este grupo nos vamos a absteñer. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Pepe. Moitas grazas, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. Ben, bueno, a verdade é que eu creo que no debate xa vai estando máis ou menos todo claro, pero bueno, xa que estábamos aproveitando, que en algún caso se aproveitou para conceptualizar este tipo de camiños, eu quero aportar un concepto máis, tamén moi galego, para definir estes camiños, que ademais encaixaba perfectamente coa definición inicial que fixo Rafa, que é o concepto de camiño fondo, que seguramente vostedes tamén o coñecen, que a min é probablemente a definición quizáis que máis romántica deste tipo de vías, non? E agora recordando tamén o que decía María Xosé Ibame Antonio Machado, no? De caminante non hai camino, se hace camino al andar. Evidentemente os camiños son froito do uso e o seu mantemento é froito do uso e, lóxicamente, cando moitos deles quedan abandonados precisamente porque deixan de ter funcionalidade, deixan de ser usados e, polo tanto, pois desaparecen, non? Pero, bueno, en todo caso, e por non estenderme demasiado, porque xa digo, creo que a situación está bastante clara, na moción falase de diferentes usos para este tipo de camiños, podemos compartir moitos deles, dicía ahora Emilio, pois hai camiños e sendas polos montes e por zonas verdes que se poden dedicar pois a deportes, dice na moción, sendeirismo, deportes de aventura, orientación, por suposto que sí, todo eso hai que mantelo e cuidalo, pero como se dicía tamén é unha competencia estrictamente municipal, porque ao final tamén é o Concello, a administración máis cercana ao cidadán, o que coñece as necesidades do seu territorio e que camiños hai que cuidar ou cales outros, pois pola perda da súa funcionalidade, como dicía antes, deixan de ser camiños para pasar a ser outra cousa, por decirlo de algún xeito, non? Nese sentido, a Deputación
Mencionábase antes, ten instrumentos de financiación para os propios concellos e para que sexa o concello que defina onde quere dedicar eses recursos públicos que se achegan dentro da Deputación. Por lo tanto, eu non sei ata que punto sería necesario implementar un plan específico para mantemento deste tipo de camiños. Ademais, como se mencionou antes tamén, e non me quero reiterar, a utilización deste camiños como cortalumes e demais ou para paso de maquinario hoxe en día é algo casi, vamos, atreveríame a decir que imposible polas propias características dos camiños e as características tamén dos vehículos e maquinaria actuales que nada teñen que ver co carro. Diríamos que unha vez que desapareceu o carro, desapareceu o camiño de carro tamén, non? Pero bueno, en definitiva, nos vámonos a abster tamén, pero porque entendendo que cada concello, lóxicamente, ten que decidir e definir cales son as vías, camiños e demais que ten que manter e coidar, pois lóxicamente nos entendemos que é competencia dos concellos e que nese sentido non sería necesario arbitrar un mecanismo específico da Deputación Provincial para pôr en marcha un plan de mantemento destes camiños que, como dicía antes, e con isto remato, moitos deles, por desgracia, xa nin camiños son. Moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, os proponentes de Democracia Sana. Muchas gracias, señor presidente. María, qué lista eres. Claro que la hemos traído, esta moción la hemos traído 3 veces, pero es la misma. Eso se llama coherencia. Y yo ya daba por hecho que tanto el bloque nacionalista como el PSOE iban a ser coherentes, iban a votar lo que votaron en aquella moción. En la primera no se votó porque os fuisteis por un motivo que tuvisteis ahí problemas. Yo también me leo todo esto, es fácil. Entonces, os fuisteis tanto por problemas con el anterior presidente y os marchasteis. Y luego se volvió a traer. Y tanto vosotros como el PSOE, el bloque y el PSOE, votasteis a favor. Entonces yo ya daba por hecho que ibais a votar. Si esto era más que nada una pequeña trampa para el PP. Para decir, a ver si ahora... ¿Por qué? ¿Por qué vuelvo a traer esta moción? ¿O por qué volvemos a traer esta moción? Por una cosa que me llamó mucho la atención, es verdad. No sé si habéis leído o visto en los medios de comunicación que tanto los bomberos como la gente de los pueblos tenían problemas para desplazarse. Y ahí, si se tienen estos caminos, que además son los más prácticos, los más rápidos, los más seguros, sería bueno tenerlos en funcionamiento. Y recordad, es cierto lo que vosotros decís, la principal competencia es de los ayuntamientos, pero es que estoy hablando casi de ayuntamientos que ya no tienen a gente. Ese es el problema, uno de los grandes problemas de los incendios, uno de los muchos. Por eso, y lo digo aquí ahora para no olvidar lo que nos ha pasado. Aparte de eso, yo también le he llamado corredoiras. Es que el problema de caminos de carros es muy genérico y por eso lo primero que hice fue hablar de los senderos, veredas, caminos y tal. Y algo que me llamó mucho la atención y que me dio un poco de pena es que tú me echaste en cara que yo hablo en castellano. Mira, yo soy de aldea, yo tengo 2 aldeas, siempre lo estoy diciendo aquí, Folgoso de Pontevedra y Vilar de Vos. He vivido muchísimos años, he pasado muchísimo tiempo allí. Todo el mundo falaba en galego. Eu falaba sempre en castelán. Ninguén me dixo nada. Y ahora vengo aquí y me hacéis sentir que no soy gallego, que no pertenezco. No, ¿veis lo que tú me has hecho sentir, María? Te lo juro, mira. No, te lo digo con el corazón. De verdad. ¿Por qué me haces sentir? Yo fue como me desarrollé desde niño. Me dices tú, tienes la obligación de falar en galego. No, mira, te voy a decir una cosa que nunca he querido decir y te lo voy a decir ahora. O galego, a xente galega non é a que fala en galego. A xente, sabes como fala o galego? O galego fala como sale dos collós. E yo es como hablo como quiero. E quiero sentirme perteneciente a esta tierra porque nací aquí, probablemente más que antes que todos vosotros. Entonces, y he vivido en pueblos y tengo anécdotas que ni te imaginas, cuando todavía había carros de vacas. Y he caminado por sitios que tú nunca hubieras creído. Pero aparte de eso, y perdona que te lo diga, porque claro, que es que cuando me dan en el corazón me hacen daño. Pero, ¿qué iba a decir? Bueno, eso, que describí cómo era el camino de carros o corredoiras, más que nada para que vierais que hoy por hoy también podrían ser útiles. Como os vais a abstener, pues al final ganamos. Es increíble lo que hace la... No, me dijo María que os ibais a abstener. Pero tamén é cierto... Cambiámonos o sentido do voto. Se lle gusta perder, non hai problema ningún. Tamén Cambiamos o sentido do voto. No, tamén é cierto
que votemos lo que votemos no va a servir para nada, porque aquí las mociones no han servido, desde que estoy yo, para nada. Pero muchas gracias a todos vosotros por vuestra abstención. Gracias. Bueno, sí que serviron para moito. Moitas, hai moitas mocións que serviron para moito, sobre todo aquelas que teñen que ver con compromisos que fan referencia a esta casa. Entón, eu creo que sí. Outras, pois, evidentemente, son que non podemos facer tanto. Bueno, seguimos. Bloque. Rafa, non che chamei mal galego nin nada por o estilo. E o galego mal falado é o galego que non se fala. O galego é cultura, non é cuestión de grupos políticos ou ideales políticos. É cultura, nada máis. Pero como isto non é un debate sobre o idioma e eu intento cinguirme sempre ao que estamos a falar, non vou a seguir por aí, vale? Pero non che chamei ni mal galego, que quede constancia, nin nada parecido, Simplemente fixen referencia a que a diferencia entre as mocións que vostede dice que non valen para nada, non sei para que as presenten, era o uso do galego, simplemente. Nada máis. Con respecto a esos denominados por vostede camiño de carro, a min gustaríame, e sí, o noso grupo vai se abster, a min gustaríame que ese futuro plan de recuperación de camiños de carro estuvese ligado precisamente a unha cousa que vostedes falaban, que era a prevención de incendios, e que tanto a Diputación como a Xunta de Galiza, sobre todo a Xunta de Galiza, fíxese se valen para algo as mocións, por certo, que parte das medidas que anunciou o presidente Rueda con respecto aos incendios proviñan da moción que se presentou aquí sobre as faixas secundarias. Fíxese se valen para algo. O Gallá, a Xunta de Galiza, cumpla a súa palabra e se encarga das franxas secundarias que anunciou o presidente Rueda. Vale? Volvemos ao tema. Eso, que me gustaría que a recuperación dos camiños chamados de carro ou das carreiras formen parte dun plan maior que a Xunta poña en marcha e que a Diputación poña en marcha e que os concellos podan traballar para a prevención de incendios e para o que dice vostede, para que as persoas encargadas da extinción poden camiñar con tranquilidade e que non lle pase como os rapaces do Imbra que se viron encerrados por o lume. Nada máis, moitas grazas e repito que o noso voto vai a ser abstención como vostede xa adiantou. Moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Bueno, vamos a ver, reiterarme no tema dos lumes e de reiterarme no tema de pasar unha motobomba por un camiño de carros, que eso é imposible. E despois tamén me chama a atención o feito de que se diga que isto era unha trampa contra o PP. Se fora unha trampa contra o PP, como mínimo debería estar aquí o señor Jácome, porque así sería a forma de que se o PP votara en contra ou pudera haber seguido adiante. Moitas gracias. Moitas gracias. Algúnha intervención final? Rafa, propoñente, sí. Emilio, era una forma irónica y en plan broma de hablar, ¿no? Por eso, no, eso. Pues María, vuelvo a reiterar, creo que eres una persona muy inteligente. Realmente el concepto de volver a traer esta moción es precisamente por eso. Porque aunque solo sirviera para que algunos bomberos o gente del pueblo pudiera a veces escapar del lume, del fuego, sería algo útil que podríamos hacer. Y eso, sé que los camiones, es que más, en la anterior moción, cuando se trajo en el 2014 o por ahí, eso, pues cuando se trajo, pues eso también se le echó en cara y no es una cuestión de que tengan que pasar por ahí los camiones, ni las motobombas, ni nada, sino con que pasen personas y algún poco de material, creo que es suficiente para que esta moción vaya adelante si realmente luego se cumple con lo establecido. Muchas gracias. Bueno, pois moitas gracias. Creo que está claro o sentido do voto e as alegacións e non vamos a profundizar máis no debate. Así que vamos directamente á votación. A favor e os demais todos abstención, non? Vale. Bueno.
Vamos co seguinte punto de orden do día, xa a última das mocións que están previstas para hoxe, que é a moción do BNG sobre a gravidade do xenocidio que está a cometer o Estado de Israel en Palestina. A palabra... perdón, sí, como foi presentada e non foi ditaminada por a comisión, temos que xustificar a urxencia e a inclusión, en definitiva. Bueno, como non hai ningún problema, bueno, por nosa parte, por lo menos para o debate, votamos. Vale, queda logo incluída e a partir de aí vamos a empezar co seu debate. Ten a palabra Bernardo. Vamos. Bueno, bo día. Despois de 77 anos de ocupación de Palestina polo ente sionista, o pobo palestino segue a resistir unha desgracia que aleatoriamente puido ter caído en Argentina, Uganda, Chipre, Congo ou mesmo na Península Ibérica. Un Estado implantado na Palestina a raíz dos intereses políticos carentes de legitimidade histórica ou nacional e impóndose en contra dos dereitos políticos nacionais e humanos do propio pobo palestino. Quero recordar que no 1492 os xudeus foron expulsados da Península Ibérica polas súas moi católicas majestades e menos mal que non decidiron recuperar esas xuderías que tiñan en Allariz ou Ribadavia, xa que podíamos ter un problema a día de hoxe. O xenocidio en curso na Palestina, que para alén de Gaza alárgase cada vez máis cara a Cisjordania, esta semana Netanyahu anunciaba a súa vontade de estender as colonias xudeas e para eso, evidentemente, sobran os palestinos, prosegue diante da falla de reacción por parte da denominada comunidade internacional, deixando o dereito internacional humanitario en papel mollado sen dar resposta perante a utilización da fame como arma de guerra, o asesinato masivo de crianzas, a matanza premeditada de civis, mesmo con máis frecuencia nestas últimas semanas, co asasinato de persoas que se atopaban demandando comida, a destrucción de cidades enteiras, incluídos hospitais e zonas acordadas para entrega da axuda humanitaria, ou o acelerado proceso de conversión do réxime de apartheid nun xenocidio contra o pobo palestino. Non sei se lle recorda algo acontecido en Europa alá polos anos 30 ou 40 baixo o dominio nazi. Máis de 700 días despois do inicio da ofensiva en Gaza, Israel xa provocou a morte de preto de 70.000 palestinos e palestinas, a mirán de partes civís, nas que máis de 18.000 eran nenos e nenas, mas seguramente, dado que só se reportan como falecidos os que chegan aos hospitais e moitos están soterrados nos escombros das súas propias vivendas. A estas crianzas hai que engadir máis de 160.000 persoas feridas, das que un de cada 4 foron, insisto, crianzas, dúcias de millares de persoas desaparecidas e 2 de millóns de persoas desplazadas á forza nun territorio que ten sido prácticamente arrasado, segundo datos da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados da ONU. Para decartarnos da magnitude da tragedia humana, falamos dunha afección similar á poboación global de toda Galiza, 2,5 millóns de persoas, morta, ferida ou desplazada forzosamente. As leis do apartheid estiveron sempre vixentes dende 1948 para impedir os dereitos políticos da cidadanía originaria de Palestina e deste xeito evitar que a impostada e minguante poboación israelí reiteradamente dependente da chegada de colonos occidentais ficase sistemáticamente en minoría ante calquer proceso verdadeiramente democrático que lles faría perder o control do Estado. Esta realidade non é feito exclusivo da xestión dun único criminal de guerra chamado Netanyahu, sobre o que pesa unha orden de detención, por certo, pola Corte Penal Internacional. Nos últimos 20 anos, nomes como Ariel Sharon ou de Ehud Olmert engosan un infame listado de responsables políticos autores das peores infamias sanguinolentas da humanidade e da historia recente, que nos remotan ata a Nakba. Este último responsable da operación Chumbo Fundido foi convidado ao Foro da Toxa, firme a Ehud Olmert, no que podíamos considerar un novo intento de branqueamento do sionismo, compartindo espazo con dirixentes do Partido Popular como os señores Rueda e Feijóo. Por certo, cabe destacar que foi un sionista israelí o que asasinou a Isaac Rabin, primeiro ministro israelí, que semellaba dar un paso cara a solución dos dous estados da man do histórico líder da OLP, Yasser Arafat. Unha realidade fanática da que vive ese nutre o Estado sionista levou mesmo a declarar a Galiza e ao pobo galego como unha das peores inimigas do Estado de Israel, tras unha declaración institucional do Parlamento de Galiza na que se pedía que se respetasen os dereitos humanos xa alá polo ano 2014. Así o facía constar nun comunicado oficial o embaixador israelí no Estado español naquela altura.
Agora, a mesma entidade internacional que amparou a creación do Estado de Israel, as Nacións Unidas, e que xa categorizou como forza de ocupación ilegal en Palestina o Estado israelí, pon en evidencia o que a humanidade leva denunciando décadas e contra o que o povo palestino leva combatendo estes 77 anos de terror e ocupación a través dunha comisión independente denunciando un xenocidio en curso. Un xenocidio que tivo especial interese a converter en brancos predilectos das forzas de ocupación sionistas, ademais de os famélicos nenos e nenas palestinos, a milleiros de xornalistas que están retransmitindo en directo a atrocidade dun réxime deshumanizado adoutrinado no odio. Logo din que as informacións son falsas, pero impiden sistemáticamente que a prensa internacional acceda a Palestina. Porén, diante do desastre humanitario, o Partido Popular continúa en posicións negacionistas e avalando o blanqueo do xenocidio do pobo palestino, ou polo menos así era ata agora. É un Estado español que se lega a romper relacións con Israel. Unha situación a que se contrapón o exercicio digno e valente de solidariedade internacionalista do pobo galego, que continuou a desenvolver diferentes accións de movilización nas cidades, vilas e concellos do país e diversas movilizacións nacionais, como a que transcorrerá outra vez o 5 de outubro, promovido pola Coordinadora Galega de Solidariedade coa Palestina, Mar de Lumes, Asociación Galego-Árabe, Jenin e Galiza con Palestina. Solidariedade internacionalista ao povo galego que logrou paralizar o paso á volta ciclista en denuncia do intento de blanqueo dos xenocidios israelí coa participación do clube Israel Premier Tech, que forma parte da Hasbara, que é a propaganda sionista. Desde o nacionalismo galego, o noso profundo recoñecemento a todas as persoas que participaron destas accións e noutras como a Flotilla Solidaria e que demostraron o pacifismo, o internacionalismo e a solidariedade como valores da maioría do povo galego. Por iso traemos aquí os seguintes acordos. O Pleno da Diputación de Ourense condena o xenocidio do povo palestino cometido polo Estado de Israel. Segundo, a Deputación de Ourense insta ao Parlamento Español e ao Parlamento Europeo a modificar a legislación vixente para permitir o veto nas adxudicacións públicas a estados xenocidas. Terceiro, a Deputación de Ourense acorda a non participación desta institución en calquera acto público que dun ou doutro xeito poda contribuir a branquear o sionismo. Cuarto, a Deputación de Ourense non manterá contactos, encontros ou intercambios con ninguna institución israelí. Quinto, a Deputación de Ourense insta ao Estado español a establecer un embargo militar contra a ente sionista, impedindo a venda de armas o tránsito das mesmas con dirección ao Estado de Israel polo espazo terrestre marítimo do Ebro deste xurisdicción española, así como aposta a disposición do Tribunal Penal Internacional daqueles cidadáns israelíes reclamados polos mesmos. Isto, a pleno a Diputación acorda apoiar a campaña de boicot, desinvestimento e sancións contra Israel, rexeitando todo tipo de comercio co Estado sionista. Sétimo, o Pleno da Diputación solidarízase coas persoas que denuncian públicamente o xenocidio contra o povo palestino e rexeita todo tipo de represión. E oitavo, a Deputación de Ourense acorda apoiar os proxectos de cooperación galega que operan na faixa de Gaza. Agardo agora as vosas apreciacións a esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Empezamos Democracia Sana. Pues muchas gracias. Genocidio. Es un genocidio. Y si que sirviera para algo lo estaría diciendo 24 horas al día. Genocidio, genocidio. Matan a gente inocente, niños, mujeres inocentes. Igual que una guerra, igual que una masacre, pero es un genocidio. Vosotros dadle el valor que queráis. Yo a las palabras no le doy tanto valor porque la gente muere. La gente muere. Da igual si te matan en un genocidio, en una masacre, en una guerra. La gente inocente no debería morir y sigue muriendo. Esta moción ya vino, más o menos, a la Diputación y sé también que los del Bloc la han llevado al Concello de Ourense y su partido le manda que las lleven a todas las diputaciones y a todos los concellos. Quiero decir que lo que voy a decir aquí, que no pensaba hablar, pero voy a hablar un poco, es para los partidos políticos, no para las personas. En el Concello de Ourense acabé con una frase y era: cuando vendes tu bondad, eso no es caridad, eso es publicidad. Cuando vendes tu bondad, eso no es caridad, es publicidad. Y a mí me da mucha pena, porque todos los que estamos aquí, absolutamente todos, sabemos que hagamos lo que hagamos aquí, no va a servir para nada.
Y si no va a servir para nada, y os lo puedo demostrar, no va a servir para nada, pero aún así venimos aquí y hacemos lo que hacemos, eso es publicidad. Y no me gusta hacer publicidad de las desgracias ajenas. Y tampoco me gusta estar repitiéndome. Podría volver a nombraros todas las guerras y todos los genocidios y todas las masacres que se siguen haciendo en el mundo. La ONU calcula 305 millones de personas que necesitan ayuda humanitaria en el 2025 por culpa de conflictos y violencias. No voy a nombrar a todas. No voy a hacer voy a intentar ser medianamente más frío. Si sirviera para algo, aunque sirviera para llevar un bocadillo a cualquier persona necesitada en un genocidio, pues me sentiría útil. Yo solamente me siento como un gilipollas. Les voy a decir que el primero que dijo aquí genocidio creo que fui yo, en un debate que tenía con una persona del PSOE que no está ahora y por lo tanto no tiene, pero que le dije que me parecía vergonzoso que nos hubiera acusado al Concello de Ourense que compraba armas a Israel. Y yo le dije, mientras que se está produciendo un genocidio y nos vengáis a acusar a nosotros de eso, que es totalmente falso y es mentira, mientras tu gobierno, el gobierno de Pedro Sánchez, estaba comercializando y vendiendo armas a Israel. Eso es la mayor hipocresía que se puede hacer. Y hoy en día, que parece que esa cuestión está resuelta, os traigo el Real Decreto que se aprobó en el gobierno de España. Y os traigo el resumen que hace Greenpeace. Imagino que Greenpeace no es una organización con la que vosotros podáis estar muy en desacuerdo. Y dice, ¿por qué el Real Decreto Ley del Gobierno no es un embargo de armas? El Gobierno aprueba un Real Decreto Ley que llega tarde, con excepciones graves y sin blindaje real para poner fin al comercio de armas en Israel. Y dice, el Gobierno se reserva, es lo que dice parte de este Real Decreto, el Gobierno se reserva la libertad de incluir excepciones. Ahí entra todo. Van a seguir los impresentables. Hay otra frase que aquí me gustaría recalcar. Considero que Benjamín Netanyahu es un gran hijo de la fruta. Me gustaría decirlo de otra manera. Es un grandísimo hijo de la fruta. Él y su gobierno. También es cierto que estamos cometiendo una injusticia para defender otra injusticia. Mayor, probablemente. Pero es que hay muchos judíos que no están en absoluto de acuerdo con lo que está haciendo el gobierno israelí de Netanyahu. Y nosotros no podemos generalizar de esa manera. Cualquiera de vosotros que tenga una información de todo lo que está sucediendo sabe perfectamente lo que está pasando. Y no podemos culpar a todos los judíos, incluso diría que no podríamos culpar a todos los sionistas. Hay una cosa que me hace, bueno, no voy a decir gracia, pero sí que me llama la atención, de que no sé si sabéis que vosotros, los del bloque, en cierta forma sois sionistas gallegos, porque yo no sé cómo interpretáis el concepto de sionista, pero yo me lo traje aquí y os lo digo. El sionismo es un movimiento político nacionalista judío que aboga por el derecho del pueblo judío a la autodeterminación y a tener un Estado judío independiente en su patria histórica, la tierra de Israel. Hombre, entonces, deberíamos de ser más explícitos y decir que el grandísimo hijo de la fruta del gobierno de Netanyahu está cometiendo un genocidio en Palestina y en Gaza. Es así. No quería hablar, al final hablo más de la cuenta. Muchas gracias. Muchas gracias. Siguiente. Bo día. PSOE. Pois ben, hoxe guardamos un minuto de silencio polo xenocidio que se está cometendo en Gaza, pero non é menos certo que xa o día 12 de xuño do ano 2024 o Partido Socialista presentou aquí unha moción para debatir sobre a situación dese país. O 12 de xuño do 24. Non sobre o xenocidio, pero sobre a situación de Gaza, a situación humanitaria en Gaza.
aquí creo que é chegado o momento de non perder o tempo con medias tintas nin con eufemismos. E creo que sí que as verbas teñen valor, Rafa, sí que as verbas teñen valor. Incluso un valor xurídico, porque o feito de que se considere a agresión de Israel sobre o pobo palestino, o pobo de Gaza, a nivel xenocidio, pois ten unha sentencia e unha condea a nivel xurídico. Hoxe temos aquí que falar dunha realidade nesta Deputación que nos golpea día a día con imaxes insoportables. O xenocidio que o goberno de Israel practica contra o pobo palestino. E quero denunciar que o Partido Popular practica a técnica do oscurantismo diante desta situación en Gaza, porque, ainda o vimos onte, no Parlamento de Galicia gardouse un minuto de silencio sin que se dixera o motivo. O señor presidente da Xunta de Galicia sí que falou de xenocidio, pero posteriormente o vocero do Partido Popular, Alberto Pazos, non quixo utilizar esa palabra. Pois ben, día a día imos sumando mortos aos milleiros de asesinatos, os centos de miles de persoas desprazadas dos seus fogares, hospitais e escolas reducidas a entullos, nenos e nenas que morren de fame e sede ao non ter acceso a auga, alimentos e medicación. A iso hai que engadirlle ataques á prensa para impedir que o mundo vexa todas as atrocidades que se cometen e tamén ataques a persoal de organizacións humanitarias. O belicismo de Israel chega ao extremo de que tanto España como a Italia teñen que enviar buques da súa armada para protexer unha flotilla humanitaria de axuda a Gaza despois de haber sufrido xa 3 agresións. Iso é o que acontece en Gaza, e quen non o queira ver decidiu pechar os ollos diante da barbarie. Fronte a esta traxedia retransmitida e contada polos medios de comunicación, cal é a actitude do Partido Popular? Unha actitude, para min, para o Partido Socialista, carente de humanidade, falta de solidariedade e totalmente a defensiva para non chamar a estes feitos co nome que realmente teñen, xenocidio. E despois o PP fala en moitas ocasións de equilibrio. Eu fago a seguinte pregunta. Que equilibrio existe entre quen bombardea e quen é bombardeado? Cal é o equilibrio entre quen destrúe escolas e quen morre baixo as súas ruínas? Iso non é equilibrio. Iso é ocultar unha realidade, digo máis, falseala e terxiversala. Esa equidistancia encubre a coartada perfecta para non molestar o imperio, para seguir mirando cara ao outro lado mentras Gaza arde. O Partido Popular sigue na teima de decir e de repetir non nos gusta lo que está pasando. Eso soa como un desprezo. Non estamos a falar dunha película aburrida que non lles convence. Estamos a falar de crianzas mutiladas, de mulleres que paren en condicións infrahumanas, de sanitarios que operan sin anestesia. A súa tibieza é inaceptable e non abonda para delegar esta masacre na Corte Penal Internacional ou noutros organismos multilaterais mentras o xenocidio continúa en directo diante das cámaras do mundo. A responsabilidade moral e política tamén é de quen cala, de quen relativiza e de quen evita chamar as cousas polo seu nome. A dereita e a extrema dereita falan moito de liberdade, de valores europeos, de dereito internacional, pero só cando lle convén. Pero cando se trata de Palestina, a súa bandeira é a evasión, a súa actitude preferida é a ambigüedade, o que se traduce ao final en inacción. Hai outra cuestión, para min, para nós, sustancial. A cidadanía empeza a visibilizar, a darse conta, a percatarse de que hai dúas varas de medir. Unha vara de medir en relación a Rusia e Ucrania e outra vara de medir en relación a Palestina, Gaza e Israel. Simplemente facer mención a unha cuestión. Onte aínda se ordeou borrar unha bandeira palestina nunha escola pintada por escolares en Madrid. Gaza non precisa nin de equilibrios nin de equidistancias. Gaza precisa da nosa solidariedade, de condeas claras, precisa que se respecte o dereito internacional. O pobo de Gaza, o pobo palestino reclama dunha denuncia rotunda que non permite matices. E o PP ten que deixar de agocharse detrás de palabras mordas. Agora mesmo, nestes intres, o que está a suceder, insisto, é un xenocidio. E o Partido Popular pasará a historia como partido que elixiu o silencio e a evasión fronte a un pobo masacrado. E a historia xulgará esa actitude con dureza. En Madrid, hai 4 anos, cando se iniciou a Guerra de Gaza, houbo unha lideresa que falaba de
actividades solidarias nos colexios, e hoxe fala de que iso é adoctrinar cando se apoia a Palestina. A sociedade española e a sociedade galega son sensibles a este xenocidio en Gaza e vai moi por diante dos políticos do Partido Popular en canto a sensibilidade e solidaridade. Esta sociedade leva tempo denunciando que os silencios cómplices, que as palabras moderadas e os relativismos son moralmente insuficientes. É moi triste considerar que hai dirixentes do Partido Popular que toda manifestación ou acto a prol do pobo palestino é unha confabulación da Cale Borroca. Presidenta autonómica que pretende prohibir a bandeira palestina, como xa dixen antes, de que considera que falar deste tema é adoctrinar nos centros educativos e nas universidades. A sociedade e a opinión pública poñen en evidencia a dereita e a extrema dereita, e aínda quedan máis en evidencia cando gobernos de todas as ideoloxías recoñecen o Estado de Palestina. Non se pode legitimar por máis tempo a impunidade, alongar o sufrimento da poboación palestina. Insisto, a equidistancia do PP moral é éticamente reprobable. Pero de cando en vez aparecen dentro do PP voces que eu chamaría discordantes e que chaman polo seu nome o que ocorre en Gaza. Quero pensar que tanto Rueda, como Azcón, como Moreno Bonilla opinan co sentido común e non co sentido da oportunidade política. Pero aos poucos minutos aparece Génova nos medios de comunicación e di que estos son múltiples opinións ou simples opinións e segue rexeitando o termo de xenocidio e a lideresa Ayuso fai ostentación do seu apoio a Netanyahu, e digo Netanyahu, e goberno de Israel, non falo do pobo de Israel, recibindo a unha diplomática hebrea. O goberno de España recoñeceu o día 28 de maio do 2024 ao Estado de Palestina. Un recoñecemento que se fixo conforme as fronteiras previas á Guerra dos 6 días de 1967, con Gaza e Cisxordania conectadas por un corredor e con Xerusalén Este como capital. Esta decisión foi un paso valente e relevante, un gran paso diplomático e moral, xa que axudou a pôr na xenda internacional a necesidade dunha paz baseada na xustiza. Hoxe, esta decisión é recoñecida como unha iniciativa que espoleou a moitos outros países a camiñar pola mesma senda e convirten España e o goberno de España nun referente internacional na loita polos dereitos do pobo palestino. Hoxe, hai máis de 150 gobernos que recoñecen ao Estado de Palestina dun total de 193 que conforman a ONU. E onte, o presidente da Autoridade Nacional Palestina condeou os ataques de Hamas do 7 de outubro e tamén a toma de reféns. Polo tanto, as excusas para non recoñecer a Palestina están esgotados para a dereita española. España escolleu o camiño correcto, condea clara dos actos que violan os dereitos humanos, solidaridade con todas as vítimas civís, exixir respecto ao dereito internacional, apoiar iniciativas humanitarias e a presionar a nivel diplomático mediante o recoñecemento de Palestina e, ademais, chamar a toda esta situación polo seu nome. Nese momento, Feijóo dixo que esta situación illaría a España remato nun momento. E Aznar afirmando que era unha decisión absurda. Ainda onte, a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid dixo que nos quedaríamos illados na axenda internacional. 150 países recoñecendo o Estado de Palestina. Ese é o noso illamento. Moi ben. Partido Popular. Gracias, presidenta. A moción parecía máis vosa que do BNG, verdad? Bueno, quero comezar lembrando que ao inicio deste pleno, como decías ti antes, guardamos un minuto de silencio polas vítimas de Palestina. Ás veces o silencio expresa moito máis que calquera palabra baleira, expresa respeto, dor compartida e recoñece unha realidade que nos rompe por dentro. Porque o que está pasando é unha masacre, unha violación fragante dos dereitos humanos, unha barbarie que nos fai preguntarnos se realmente aprendemos algo do pasado. É incrible que sexan os civís, bebés, nenos, adolescentes, adultos e maiores que pagan as consecuencias dun conflicto decidido por uns poucos dirixentes sen escrúpulos, sen empatía, sen capacidade de ver a dimensión da súa violencia. Non son os povos os responsables, son os gobernos quen os lidera. E a pregunta é que legado lle estamos deixando aos nosos fillos e fillas cando o mundo volve repetir os mesmos erros. Dito isto, tamén quero ser clara. Nós, dende a Deputación Provincial, non temos competencias reais nesta materia. O que aprobemos aquí non vai cambiar nada a política internacional, nin vai facer que o exército israelí deixe de bombardear Gaza.
O que podemos facer é fixar unha posición, mostrar o noso apoio ao pobo palestino, condenar a barbarie e facelo sempre dende o respeto. Pero tamén temos que recoñecer que unha moción como esta non deixa de ter un punto de oportunismo político, probablemente ben marcada polas directrices do partido a nivel superior, pero aquí na Deputación de Ourense non vai a solucionar nada. E se o pensamos ben, ni sequera conseguimos que o Goberno escoite as cuestións nas que sí ten capacidade directa de actuar, como retirar reglas fiscais ou activar os investimentos sostibles, levamos tempo reclamando e aínda así non atenden. Entón, se en algo tan básico da súa competencia directa non se move nada, que se vai conseguir cun conflito internacional no que non temos nós ninguna capacidade de intervención? Nada. Cada vez que abro a televisión, e supoño que a vostedes tamén lles pasa, e sendo algo que xa casi evito, é imposible non sentir como se che rompe o corazón en mil anacos, imposible non chorar vendo estas imaxes. É tristísimo ser testemunhas, aínda que sexa a través dunha pantalla, do horror que está a pasar no mundo. E non quero que parezca que falamos disto con frialdade. Claro que nos afecta, claro que nos doe, que quede claro. Todo o mundo sabe. Pero por iso mesmo, ás veces, sobran as palabras e abondan outros xestos de respeto, guardar minutos de silencio, facer accións simbólicas que transmitan a nosa dor compartida. Porque nós non temos capacidade de intervir. Quen a ten son os gobernos e os organismos internacionais. Nestes días, falando con algunhas persoas sobre esta moción que se vai a debatir, dicía má xente, pero realmente ides conseguir algo con isto? E a verdade, sabedes que me decían que botaban en falta que tratáramos temas que realmente lles preocupan o día a día, sen deixar de lado que tamén lles preocupa o que pasa en Gaza, por suposto, e lles doe profundamente. Decían que lles gustaría que neste pleno tratáramos temas, por exemplo, como afrontan as familias poder chegar a fin de mes cando a comida se encarece cada día máis, o gasoil, os alugueiros, o acceso á vivenda digna. E ven que nós, os representantes provinciais, non nos preocupamos destes temas. Igual é un tema que nos temos que facer ben. E é certo que nós nestes temas tampouco temos capacidade de acción directa, porque tamén está regulado por o mercado, pero igual si temos que pensar que moitas veces traemos ao pleno cousas que realmente non atenden as necesidades directas da xente que nos vota, non? A uns e a outros. E que traer este tipo de iniciativas, que lóxicamente hai que visibilizar, pero podémoslo visibilizar cun acordo dos voceiros, eu creo que non é máis que unha moción, é un xesto de cara á galería. Así que non nos malinterpreten. Compartimos, por suposto, a condena, compartimos a dor, pedimos o alto fogo xa e o acceso da axuda humanitaria xa tamén en Gaza, pero tamén temos a obriga de decir con claridade que esta moción non resolve nada e a nós non nos corresponde asumir competencias que non temos. De momento nada máis e moitas gracias. Sí, pois miren, vou dicir unha cousa. A decisión de ter esta moción, neste caso, asegurolles que non foi do partido. Cando acordamos dar de baixa, porque íbamos traer unha moción sobre incendios, como vostedes saben, falei cos compañeros, primeiro demos unha volta, despois fun eu que dixen, vamos a levála sobre Palestina. E que eu creo que sí que é importante visibilizar isto, é fundamental. Temas como apartheid non se acabaron porque foran ali ninguén e dixera os que practicaban o apartheid, os blancos de Sudáfrica, que había que rematar con eso. Non, foi por a presión internacional, porque se tomaron medidas desde pequenos eidos a grandes eidos. Eu o que non estou disposto é que dentro de 20 ou 30 anos nos fagan unha película como La Zona de Interés. Coñécena. Se non, recoméndolla. É moi interesante. Era como os cidadáns alemáns vivían de costas o que acontecía xusto ao seu carón. Non sabían, esa foi a justificación que deron. Non sabémolo. Oxe é imposible que ninguén, prácticamente ninguén neste planeta, nos entere do que está a acontecer en a Palestina. A pesares de que efectivamente o Estado de Israel, con todos os seus tentáculos, fai o posible para que non se entere a xente ou dar unha versión totalmente adulterada da situación. Eu non estou disposto a eso. Eu sí que creo que temos moito que decir. De feito, fíxete, temos tanto que decir que estes días
se está a producir un fenómeno a nivel mundial que é efectivamente o recoñecemento do Estado de Palestina por moitos países. E iso acontece pola presión popular. Non acontece porque os países estén cambiando de idea de repente, porque isto, estou de acordo, no 24, cando se trouxo aquí esa moción por parte do Partido Socialista, nós éramos moito máis duros na moción que traíamos, na corrección que traíamos a esa moción. Non se aceptou, pero nós xa dicíamos moitas das cousas que estamos a decir hoxe, porque xa estaba acontecendo. E non pode ser que sigamos facéndolle costas á realidade. Eso xa pasou. E pasou, ademais, co povo xudeu, curiosamente. O que parece mentira é que a día de hoxe o povo xudeu este practicar este xenocidio sobre o povo. Son importantes as verbas, claro que son. Fíxese, o presidente, cando fixo o chamamento ao minuto de silencio, respeteino totalmente, como non podía ser de outro xeito, pero falou de crímenes, non falou de xenocidio. Claro que son importantes as verbas, por eso ás veces non se pronuncian. Onte o señor Azcón, no Parlamento de Aragón, deu unha lección de como non decir xenocidio, falando de que el non iba a negar a existencia do xenocidio, pero en ningún momento dixo que houbera. Fíxese, son importantes. E voulles decir unha cousa que ao mellor non se decatou ata agora, non sei, a min deume por mirar e ler. En galego non existe, para o verbo xenocidio non existe un sinónimo. En castelán, sí, curiosamente. Se van ao dicionario da RAE, existen as palabras exterminio, etnocidio, holocausto, pogromo, matanza e masacre, como termos sinónimos de xenocidio. Sin embargo, en galego non. En galego a única verba que recolle o que é un xenocidio, que é a exterminación metódica dun grupo social por motivos étnicos, religiosos ou políticos. A única verba que existe é a verba xenocidio. E eu, dende logo, teño clarísimo, creo que a miña organización o ten clarísimo, eu creo que todos o deberíamos de ter clarísimo. E en ese sentido, si que lles pido que cando menos o primeiro punto o saquemos adiante por unanimidade. Non pode ser baixo ningún concepto que presións que sí que existen, porque aí está o Friends of Israel, presidido polo señor Aznar, aí está a COM, que apoia directamente a señora presidenta da Comunidade de Madrid, a señora Ayuso. Eses tentáculos do Estado israelí sí que chegan a moitos, teñen moitos terminais e, dende logo, que sí que traballan nun sentido que é eliminar físicamente o povo de Israel. Agardo para a seguinte oportunidade escoitar o que vostedes teñen que engadir a este punto. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Democracia. Bernardo, si tú quisieras que la moción sirviera para algo, aún sin servir casi para nada, hubieras traído una moción para que el puñetero gobierno de España cambie el Real Decreto y no se siga comercializando con armas con Israel, porque se sigue comercializando. Y desde que empezó este genocidio, desde que empezó, el gobierno de España sigue comercializando armas con Israel. Eso, aunque a nosotros no sirviera para nada, sería algo que nos involucra a nosotros. Que cambien el Real Decreto. Nos están tomando, lo siento, José Carlos, con todo lo que has leído, porque lo has leído, todo lo que has leído has demostrado que esto no es más que política. Y a mí me duele. Hay niños que se mueren. Yo no quiero ser un puto demagogo, como son muchos políticos, para decir eso. Pero todo lo que estáis haciendo aquí es pura demagogia. Mira, me voy a tener que repetir, porque como ya es la tercera vez que hablo de esta desgracia y de este genocidio, mira, ¿sabéis algo de la guerra de Tigray? ¿Sabéis algo de la guerra civil de Yemen? ¿Sabéis algo de la guerra de Siria? ¿Sabéis algo de la guerra de Ucrania? ¿Sabéis algo de la de Sudán? Y de eso no traéis nada. De eso, porque ahí no importa que mueran niños, aunque sea de hambre. Es un genocidio, pero esto es la Diputación. Te voy a decir una cosa, cambiad vosotros las leyes, vosotros sois los del PSOE, porque seguís comercializando con armas con Israel, y este Real Decreto no vale para nada. Eso es hipocresía. Os voy a decir una cosa, es verdad que a lo mejor no vamos a Eurovisión, uy, qué miedo le da al puto gobierno de Netanyahu y el hijo de la gran fruta. Bueno, entonces, sois una pandilla de hipócritas. Y os voy a decir otra cosa. Es que siempre me fastidió estas cosas cuando suceden en Rusia. Invade Ucrania y ¿qué hacen?
dicen, ay, no, perdona, hacemos esto, pero se sigue comercializando todo el gas, todo el petróleo. Ah, ahí no tocamos. ¿Por qué? Porque nos puede perjudicar. Somos una pandilla de hipócritas. Hombre, los niños se mueren, claro, pero no vengáis aquí, aún encima, a vender vuestra caridad. Dona Patricia, as Espera verbas... un momento. Eso, tengo a palabra vostede. As verbas sí que moven conciencias e sí que moven posicións. Mire, voulle ler un poema de Bertolt Brecht en relación ao fascismo e a inacción e a falta de conciencia que había na Alemania no ano 39. Primero vinieron a buscar a los socialistas y no dije nada porque yo no era socialista. Luego vinieron a buscar a los sindicalistas y no dije nada porque yo no era sindicalista. Luego vinieron a buscar a los judíos y yo no dije nada porque yo no era judío. Luego vinieron a buscar a los católicos y no dije nada porque yo no era católico. Luego vinieron a por mí, pero entonces ya no quedaba nadie que dijera nada. Por lo tanto, as palabras moven conciencias e moven posicións. Por lo tanto, estamos aquí para eso, para mover conciencias e para mover posicións. Entón, de feito, a raíz de decisións que ten tomado don Rafael, o Goberno de España, tense movido posicións a nivel internacional. Hai poucos días, Francia, o Reino Unido, Australia e Canadá recoñeceron o Estado de Israel. Pouco a pouco móvense conciencias. O Goberno de España, hai poucos días, antes de onte, se non me equivoco, fixo un decreto, elaborou un decreto no que se impide a comercialización de armas polo territorio español con Israel. Non é completo, veremos onde queda, pero son pasos que vai dando o Goberno de España en relación a noso entorno. Moverase esa conciencia, moveránse outros países. Miren, as palabras sí que teñen significado, como dixen antes tamén. Unha cousa é chamarlle algo masacre, a un feito masacre, unha cousa é chamarlle asesinato e outra cousa é xenocidio. O xenocidio a nivel xurídico ten o seu recoñecemento legal e ten a súa condea específica. A palabra xenocidio surdiu precisamente a raíz, a colación de que rematase a Segunda Guerra Mundial e se descubrira a barbarie alemana co pobo xudeu. Pero, bueno, eu pregunto a dona Patricia tamén. Vostede falou de competencias, falou de vivenda, falou de educación e falou de sanidade. De quen son as competencias? Do Goberno Central? Falou deso, falou da preocupación que tiñan os veciños, as veciñas, a cidadanía sobre asuntos como vivenda, educación, sanidade. Pois ben, as competencias son da Xunta de Galicia. Entón, traemos aquí tamén a debate eses asuntos e opinen sobre eso, e móllense. Entón, queremos mover o mundo e queremos cambiar conciencias. E a defensa dunha moción, como vostede dicía, que parecía máis do Partido Socialista que do Bloque Nacionalista, ten a súa coherencia cando estamos completamente de acordo con ela. Nin máis nin menos. Defender unha postura que é prácticamente a nivel mundial recoñecida como xusta merece a coherencia e merece o énfasis. E merece que se debata aquí neste plenario e, ademais, co énfasis que lle estou pondo eu. Nin máis nin menos, non máis debate que eso. Se vostede considera que morrendo xente e xente masacrando un pobo constantemente, desplazando do seu territorio, intentando expulsalo do seu territorio, non é un xenocidio, bueno, e non é merecente de que neste plenario se fale del, entón non sei para que nos elixen os ciudadanos tamén. E volvo a repetir, os feitos que se ocultaron e que se calaron durante o fascismo na Alemania nazi levaron a unha Segunda Guerra Mundial. Queremos seguir nesa situación, encalarnos, e non debatir sobre ese tema, e non opinar para que a cidadanía teña a conciencia clara. Non o sei, non o entendo. Francamente non entendo a súa postura. As conciencias teñense que remover para evitar posteriores desastres. E insisto, o desastre da Segunda Guerra Mundial non o temos tan lonxe. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno para Patricia. A mí o que me queda claro
é que aquí estamos nun debate claramente político, porque xa de primeiras ti falaches contra o Partido Popular e nós non abriramos a boca. Eu aquí non estou negando para nada a masacre, creo que quedou claro que nos reconocemos e que sentimos e que nos doe. O que estamos dicindo é que non temos competencia para traer esta moción aquí, pero sí podemos ter xestos de cara a eles, como un minuto de silencio, un acordo dos voceiros, trasladarlle á prensa un acordo unánime dos voceiros que representan a todos os grupos. Eso podémoslo facer e iso é tamén darlle voz. Iso tamén son xestos e tamén é darlle voz á masacre que están vivindo. E non sei por que vos terxiversades e dades a entender que nós non queremos reconocer que está pasando ali. Como que non? Estamos reconocendo que hai crímenes contra vítimas civís e que non estamos de acordo co que está pasando. Queremos que pare o fogo, o alto ao fogo xa, que haxa acceso a axuda humanitaria. Claro que sí. O que pasa é que vos, como a sempre, colledes a bandeira. A min hai xente que me dixo que foi algunha manifestación contra o tema da situación en Palestina e despois dixo, jová, eu non me imaginei que eu ia ver bandeiras do BNG. Eu non fun por o BNG, eu fun como ciudadano porque estou en contra deso. Entón, tendes que ter en conta que estades constantemente politizando os temas e a xente non quere eso. E aquí facedes o mismo. Bueno, voume centrar no tema dos puntos do día. Poñedes condenar o xenocidio do pobo palestino cometido polo Estado de Israel. O termo xenocidio, nós non temos problema en reconocelo cando reconoza quen o ten que reconocer, que é a Corte Penal Internacional. Así foi sempre. E é un tema xurídico. Non temos ningún problema en facelo, pero tamén cando estamos condenando a masacre e a violación gravísimas dos dereitos humanos, estamos reconocendo que o que está pasando non é normal e ten que parar xa. Modificar a legislación para vetar contratacións a estados xenocidas. Aquí xa tuvestes que cambiar parte da moción porque o que presentabades era ilegal. Pero isto sigue sendo non é legal, porque mentre non se reconoza por quen corresponde o Estado xenocidas, nós non podemos tomar acordo en este sentido, porque non ten realmente validez xurídica. Non participar en actos que branqueen o sionismo. Eu creo que isto é demasiado vago, pode incluso levar a arbitrariedades. Ademais, vostedes centranse no sionismo, pero non din nada do antisemismo. Non neguemos que aquí tamén hai un grupo terrorista, Hamas, que tamén atacou a cidadáns civís en Israel. E as vítimas dá igual a súa nacionalidade, son vítimas iguais, e valen o mismo. Romper contactos con institucións israelís. Eso non é unha competencia da Diputación, eso é política exterior. Embargo militar e levar a cidadáns ao Tribunal Penal Internacional. Igual, cuestións de política exterior e xustiza internacional. A nós non nos corresponde. Apoiar campaña de boicot, desinvestimento e sanción contra Israel, rexeitando todo tipo de comercio co Estado sionista. Xa hai sentenzas que declararon ilegal os acordos de institucións deste tipo, Solidaridade con quen denuncia o xenocidio. Solidaridade, por suposto. Pero volvemos ao mesmo. O temo xenocidio non está reconocido de momento. Pero tamén protestas pacíficas. Porque non se pode pedir que pare a violencia e se use a violencia para pedilo. Punto 8. Apoio a proxectos de cooperación en Gaza. Aquí podemos coincidir en todo. E apoio humanitario real, viable, que chega directamente ás persoas. Aquí, igual que pasou con Ucrania, estamos totalmente de acordo e máxima colaboración. É importante lembrar que a FEGAN, todos os grupos sen excepción, aprobamos unha declaración conxunta sobre Palestina, un texto amplo, equilibrado e institucional no que se puxo o centro da defensa dos dereitos humanos, o dereito internacional e a condena das vulneracións, sen caer en partidismos nin en discursos excluintes. Aquilo foi un exemplo de unidade institucional diante dunha catástrofe humanitaria. E sorprende que agora o BNG aquí trae unha proposta diferente, afastada dese consenso que xa non busca unidade institucional, senón a confrontación política. Mentres a FEGAN falamos de paz, de fin do bloqueo, do respeto ao dereito internacional, de condenar tanto o antisemismo como a islamofobia, hoxe o BNG propón un texto que vai moito máis alá, cargado de terminoloxía política, que fala de boicots, embargos e que rompe o ton de unidade que acadamos entre todas as forzas políticas, todas. Así que quede claro, non se trata de falta de sensibilidade nin mirar para outro lado. Dóenos tanto como a vostedes, eso que quede claro, Pero non nos imos apoiar en acordos ilegais nin medidas fora das nosas competencias. O que sí apoiamos é a condena á barbarie e a solidaridade humanitaria co pobo palestino. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno de peche para os proponentes. 2 minutos, Vanega. Miren, do que decía vostede,
Rafa, o punto quinto é exactamente eso que pide, por eso se mantén, porque entendemos que o que se fixo o Estado español non é suficiente, non? No, isto, miren, vou ler algunhas lindezas. O 25 de xullo de 2025, o sea, fai nada, o ministro de Patrimonio, Amihai Ben Ali Hood, dixo: "Ninguna nación alimenta os seus inimigos, toda Gaza será xudea". O 15 de setembro de 2025, o ministro de Finanzas, Bezalel Smith, calificou a Gaza como unha mina de ouro inmobiliaria, seguindo a senda marcada polo presidente Trump. Eso é o que pensan eles. E, efectivamente, isto é política. Home, claro. Estamos no pleno da Diputación de Ourense representando a grupos políticos. Logo que vimos aquí facer, non sei, outra cousa. Non é política isto. Perdón, equivoqueime de sitio. E eu presentei unhas eleccións políticas, claro. Eu creo que a maior parte da ciudadanía española, xa non a galega, a maior parte da ciudadanía española, o 90 e pico %, según as últimas enquisas, dicen que isto é un xenocidio. Non sei. Que a opinión é esa. A opinión, as probas certas. Dice a ONU, o Tribunal de Justicia Internacional, xa que tanto lles importa, dixo que había que capturar. Por eso onte o señor Netanyahu, e iso sí que é certo, fixe un percorrido de 600 kilómetros esquivando o espacio aéreo francés e español, porque tiña medo a que se pasaba por enriba o levaban ao Tribunal de Justicia Internacional. Porque o Tribunal de Justicia Internacional xa o dice. É que esta señora hai que detelo por crimes contra a humanidade e xenocidio. Dice eso, é o Tribunal de Justicia Internacional, non o dice o Bloque Nacionalista Galego. Evidentemente a nós non nos faría caso o 90 e pico % da poboación española. Creo, o mellor sí. Home, o galla tuveremos a capacidade de influencia. Entón, o que queren que lles diga? Vostedes tomaron unha decisión, creo que trabucada de partida, e agora, onte, o presidente de Andalucía decidiu claramente un xenocidio. Que pasa? Que o que lle vale o presidente de Andalucía non vale na Diputación de Ourense, vale ás veces na Xunta de Galicia, e que claro, eu comprendo que a situación é complexa, pero é así. Entón, bueno, pois visto, porque nós sinceramente estábamos dispostos a que os outros puntos dixeran que non, pero o primeiro sí, home, o primeiro sí. O primeiro é unha cuestión de que ou se di ou non se di. E entón, pois votaremos a moción en conxunto e nada, e que sexa como sexa, pero eu xa lles digo, non estou disposto a que dentro dunhos anos me digan que a zona de interés foi un partícipe dela. Nada máis, moitas gracias. Sí, aceptamos. Aceptan, vale, pois xa está. Non se le perdón, non se le ninguna emenda, xa está presentada, todos lo sabemos. Se aceptan, está presentada. Vale. Moi ben. Rematou o debate, tamén teño unha cuestión que decir. Efectivamente, primeiro, cando aquí se fala de que non o Partido Popular non quere o debate, o Partido Popular quere o debate, porque, para empezar, se ahora mismo nos votamos en contra da urxencia, non se estábamos debatindo aquí. Entonces creo que esa é unha prova clara de que non reunimos o debate. Por lo tanto, efectivamente, aínda que sexa haxa máis puntos ou non haxa máis puntos de acordo, queremos aí. Bueno, aquí ao final todo parece que é en torno a unha palabra, xenocidio, non? É dicir, sí, falamos de que hai mortos, falamos de que hai moitas cousas e tal, e estamos todos de acordo, e como estamos todos de acordo, ao final imos meter no punto en onde hai un desacordo, e intentar, pois, efectivamente, poñer ese desacordo. Claro, falar de xenocidio é falar dun término estrictamente xurídico que só pode declarar un tribunal, porque é un delito. Igual que falar dun asesino, dicirlle a alguén que é un asesino ou dicir que alguén é o asesino só pode dicir un tribunal. Nos podemos decir coloquialmente, pero non é o correcto. Porque o correcto, neste caso, estamos falando dun delito tipificado tanto no noso Código Penal, non fai falta irse ao Tribunal Penal Internacional, no noso Código Penal recolle o delito de xenocidio, igual que se recolle, evidentemente, no dereito internacional. E todo vai por aí, non? Todo vai por aí. Entón, como decía vostede, efectivamente, é
aquí vai a facer política, e ustedes veñen a traernos unha emenda ou unha moción non para que poidamos chegar a un acordo entre todos, senón para que o seu acordo, movendo ou removendo aspectos moi sensibles para calquera, como son evidentemente os mortos, pois salga a súa verdade. Pero eu quixera tamén indicar que aquí falase de ahora falase completamente de Israel, pero non se fala, por exemplo, para nada como empezou este último episodio. Eu non lle vou dicir a ningún de vostedes como empezou este último episodio. Este episodio do que emana esta circunstancia ven dun ataque de Hamas, o que non se nombra, claro. Igual que agora por outros partidos non se nombra a ETA. Non se nombra, perdón, nun ataque de Hamas en onde se mataron, eu deixei falar a todo o mundo e non interrumpí a nadie. Nun ataque de Hamas onde se mata a 1.200 personas, se viola, se secuestra e tal, e agora eso parece que non existe, non? Outro día hai ataques terroristas, hai bombardeos. Que pasa? Que evidentemente nunha guerra gana é unha guerra. E hai un grupo terrorista que está utilizando o seu povo, tamén non se di eso. Pero que hai moitos puntos no mundo que non se di nada, porque eu estou vendo, efectivamente, Gaza, 60.000. República Dominicana do Congo, 2 millóns de persoas. Valen menos. Dixo algo o goberno? Dixeron algo vostedes? Afganistán, 300.000 personas. Dixeron algo? Irak, 300.000 personas. Siria, sigo, 650.000 personas. Valen os 60.000 de aquí máis cos 2 millóns dos outros lugares? Ou cos 650.000? Iso non vale nada. Entón, eu aquí tampouco vexo que se traigan debate sobre ese punto. E logo, por unha parte, queda moi claro, evidentemente, ese contenido político. Efectivamente, antes decía o señor Bernardo, orgulloso. Eu creo que non aí non coincidimos. Se sabe que coincidimos en moitas cousas, pero aí non estou de acordo con vostede, nin co seu partido. Estaba orgulloso de reventar a Volta Ciclista a España. Orgulloso, porque se fixo valer, non sei que, dereitos do povo, e estábamos orgullosos. Porque había un equipo que israelí, bueno, era canadiense, pero que estaba patrocinado por Israel. Israelí, vale. Pero ese equipo correu no gran camiño nunha volta patrocinada por vostedes na Diputación de Lugo, esta primavera. E non reventaron, financiaron. Entonces, que cambiou? Que cambiou para que agora sea o demo ese equipo e antes fora un reclamo deportivo? Cambiou a situación, porque enlazo con outra cousa. Que gran cortina de fumo lleveu o PSOE. Que gran cortina de fumo lleveu o PSOE para que un día se senta unha persoa no banquillo, outro día sentan o irmão no banquillo, outro día sentan a muller e tal, e agora o que importa é Israel. Non importan os demais, importa Israel porque é o que está aí. Que gran cortina de fumo lleveu. E, por tanto, efectivamente, nós estamos de acordo co que se aprobou na FEGAN. Estamos de acordo co que se aprobou na FEGAN, que na FEGAN o que se aproba é o que realmente creo que pensamos. Nadie está de acordo con esta masacre, con este terror por todas as partes. Nadie está de acordo con isto. Pero todo o mundo pedimos que pare, todo o mundo lle pedimos ao noso Estado que faga o posible para que pare, todo o mundo lle pedimos á Unión Europea que tome un acordo que realmente quen ten que tomalo respecto do embargo, é dicir, todo o mundo lle estamos pedindo isto, pero ustedes estánse centrando nestas cuestións, nun término que divide, outros nunha gran cortina de fumo. E me río, ustedes viron onte a intervención do seu presidente do goberno, do presidente do goberno. Tamén é o meu. Ainda que non lle votei. Pero, evidentemente, vimos a intervención do presidente do goberno cando falou de que lle preguntaron a Estados Unidos onde está, que si ese buque da Armada que vai de apoio á flotilla iba a un buque de intervención, é dicir, que si vira atacada a flotilla esta humanitaria, respondería aos ataques. Negou no, están aí as grabacións. Véxana. Entonces, para que mandamos o buque da Armada? Para que mandamos o buque da Armada?
Dixo claramente, dixo no, que non iba a responder. Bueno, insisto, non hai diálogo. Estou intervindo, ben, faga un favor. Vale? Por lo tanto, dixo non a resposta. Por lo tanto, efectivamente, estamos creo que todos de acordo, e eu terminaría volvendo ese punto de consenso da FEGAN, de todos os partidos. Non de cousas raras da FEGAN, do que nos representa a todo Galicia. Aí estamos todos de acordo, aí se votou todos e esencialmente é o que queremos, que pare este xenocidio, que pare esta barbarie, que deixen de matar por os dous lados, porque jamás mata todo o que pode, igualmente, se non mata porque non pode máis, que deixen de matar por os dous lados e que termine esta situación, evidentemente, e que se respeten os dereitos de todo o mundo. Pero, insisto, vámonos á declaración da FEGAN. E aí aprobámola todos. Non temos que andar inventando nada. Facémola nosa. Insisto, está aprobada por todos. Eu remítome a eso. Demais son declaracións partidistas e como se dixo aquí, se se ven a facer política, pois se vota políticamente. E vamos a votar. A favor? Perdón. A favor? En contra? Entendo que os demais abstención. Ahora votamos logo a moción. A favor? En contra? Entendo que os demais abstención. Vale. Non hai mocións de urxencia, por tanto vou a pasar a respostar as preguntas que xa hai bastantes que teño formuladas. Vou empezar por o orden que teño aquí, concretamente as preguntas do PSOE, que as temos se non recordo mal ou teño mal, a primeira pregunta pregunta número 1 para a resposta é da estación de montaña de Manzaneda, en pleno sobre o estado da estación de montaña de Manzaneda tras a vaga de lumes deste verán do 2025. Para tal xerezade a palabra para expoñela e logo lle contesto. Gracias, señor presidente. Bo día a todos. Bueno, como ben acaba de decir, a nosa pregunta vai sobre a situación da estación de montaña de Manzaneda tras esta vaga de lumes. Os incendios forestais que asolaron amplas superficies do territorio da nosa provincia durante o verán de 2025 causaron graves danos ao patrimonio natural e ás infraestructuras. Entre as zonas afectadas atópase a contorna da estación de montaña de Manzaneda, un complexo que representa un activo turístico para Ourense e nomeadamente para as comarcas de Tribes, Valdeorras e Oriente Ourensán. Esta estación xestionada a través da empresa Meisa, na que a Deputación participa como accionista ponderado cunha participación do redor do 48%, ten sido históricamente obxecto de investimentos millonarios de fondos públicos sen que os resultados obtidos correspondan cos recursos destinados. Ben, preocupa especialmente, ademais da vaga dos lumes, os efectos do cambio climático que están afectando de xeito crecente a viabilidade da estación, reducindo progresivamente os días con neve natural suficiente para o seu funcionamento. Esta realidade climática, unida aos continuos problemas de xestión, cuestiona a sustentabilidade do complexo tal e como foi concibido orixinariamente e plantexa serias incógnitas sobre a rendibilidade dos investimentos públicos realizados. A situación de incerteza estructural súmanse agora aos danos provocados polos incendios forestais do verán que poderían agravar aínda máis as dificultades da estación e xerar novos custos que previsiblemente terán que ser asumidos novamente polos contribuintes ourensáns e galegos. É imprescindible que a Deputación, na súa condición de accionista ponderado de Meisa, dispoña dun coñecemento preciso e actualizado dos danos reais causados polos lumes, tanto nas instalacións propias da estación como na súa contorna natural, así como das implicacións económicas que isto poderá supor para o futuro do complexo e para as arcas públicas provinciais. Malia destacar que xa vimos que se había publicado algo na Voz de Galicia o 21 de setembro sobre a situación da estación, pero bueno, non era moi revelador.
Polo exposto, o Grupo Provincial Socialista formula as seguintes preguntas. Primeira, vai exixir a Diputación de Ourense, na súa condición de accionista ponderado de Meisa, a elaboración dun informe pormenorizado sobre o impacto dos lumes na estación que sexa posto a disposición dos grupos políticos con representación na Corporación Provincial, así como da cidadanía, en cumprimento dos principios de transparencia e acceso á información pública. Segunda, mentres non se elabora unha auditoría exhaustiva do estado das contas na estación de montaña de Manzaneda, dispón a Deputación de Ourense de informacións e datos actualizados sobre os danos causados polos incendios nas instalacións da estación e na súa contorna natural. En caso afirmativo, cal é o alcance dos danos identificados. Terceira, que custo económico estima suporá para as arcas públicas a reparación dos danos causados polos incendios na estación e na súa contorna e que porcentaxe dese custo lle correspondería asumir a Deputación de Ourense? Cuarto, como afectan os danos causados polos lumes a viabilidade económica e operativa da estación a curto e medio prazo, especialmente tendo en conta o xa delicado estado financiero de Mensa e a necesidade recorrente de achegas públicas millonarias? Bueno, aquí hubo un erro e hai unha pregunta por duplicado, así que vou a pasar a renumeralas. A sexta será a quinta e a séptima a sexta. Quinta, conta a Deputación cun plan específico para abordar os efectos dos incendios na estación que contemple tanto as actuacións de emerxencia como as medidas de recuperación a medio e longo plazo, que coordinación existe con outras administracións para este fin. E, por último, ten previsto a Deputación activar a curto prazo a mesa de traballo para a elaboración dun plan estratéxico da estación de montaña de Manzaneda, tal e como se aprobou a instancias do Grupo Provincial Socialista no pleno de marzo do 24, para abordar de xeito integral os novos desafíos que supón a situación creada polos incendios. Gracias. Moitas gracias. Vamos a contestar máis brevemente. Vamos a ver, a Diputación de Ourense, para empezar, non ostenta a presidencia de Meisa, por lo tanto, evidentemente ten a responsabilidade que lle corresponda como un accionista, evidentemente moi importante, pero non ten a presidencia, non? Efectivamente, como corresponde nun órgano como Meisa, pois a Diputación está en contacto directo como accionista, cun porcentaxe moi importante, evidentemente está en contacto directo co presidente de Meisa, en varias ocasións, efectivamente, pois xa, en moitas ocasións, estamos falando tanto no propio momento dos lumes, que además vivimos unha situación moi complicada ali cun campamento de nenos que hubo que evacuar e que, se deu feito, primeiro confinalos, que non era nada fácil aquela situación. Eu recordo perfectamente como aquela noite hubo que decidir confinar cando todo o mundo decía que había que evacuar e probablemente estuéramos falando de palabras maiores porque eran moitísimos nenos e, fixo esa solución técnica que se acordou no CECOPI e, evidentemente, saliu ben e os nenos non sufriron ningún dano, non? A presencia, efectivamente, datos que temos hasta a toda hora, pois temos os seguintes. Primeiro, os danos ocasionados, primeiro hai un seguro e, por lo tanto, non vai a repercutir, por sorte, sobre totalmente, unha maior parte das cousas que están aseguradas sobre as arcas dos accionistas, senón que o seguro se fará a cargo do sinistro que afecta fundamentalmente a cable, as sillas, a colchonetas, cataventos e tirolina, e ascende en principio a esta cuantía a 330.000 euros, de acordo? Aproximadamente. Evidentemente estamos nunha valoración provisional. En canto á situación das pistas, efectivamente, que nos ocupa tamén, Medio Rural está traballando no plan para a xestión do arborado danado, lóxicamente, retirada, tala selectiva, etc. Das 8 pistas de Baipark, 6 delas están en zona de arborado, por tanto danadas, e polo que non se pode garantir a súa seguridade, estáse traballando para, precisamente a día de hoxe, con carácter prioritario, para telas con plenas garantías. En relación aos campamentos de verán, non vai a recair, evidentemente, sobre a propia en este caso Meisa, porque o abono das facturas prodúcese de forma íntegra por a Xunta e dende a estación contase con estar funcionando con normalidade na primeira semana de decembro. Isto é o que nos pasan, efectivamente, é o que temos da relación dos traballos feitos. De acordo, calquera información a maiores, por suposto, iremosla facilitando sin ningún problema.
Siguiente pregunta, a pregunta número 2, que sería para, a de respecto á situación de Gaza. Bueno, creo que xa debatimos bastante, pero contestamos outra vez, eu creo que vamos a dar e tal. Eu aquí agradecería que non volváramos a ler todo o tema e que planteara o que considere e logo eu xa lle contesto o que me parezca. Vamos con un resumen un pouco extenso, pero un resumen Vale. igualmente, vale? Bueno, eu antes de nada tamén quería aproveitar solo un minutiño para decirlle, bueno, Patricia agora mesmo non está e a Rafa, non? Cando falaban da importancia destas mocións, de calquer pequeno acto, non sei se tedes oído falar do efecto bolboreta. A única forma, sabes que, exacto, o movimento das as dunha bolboreta nunha punta do mundo pode provocar un tsunami no outro, pois, no, precisamente a teoría dese movimento continuo, non? Si non fora, estaba eu en intervención. Si non podes... Decía, a ver, aquí, a ver, un momento. Básica. Que a presidencia sea flexible nos tempos, nas intervencións, en todo eso, Vale. non significa que isto sea un caos. Vale, entonces vamos a... Ahora está... Eu sabe que son flexibles. Despois se queren intervenir alguén por elusión ou algo, fora do tal, non hai ningún problema. Pero vamos a deixar a doña Marina que... Vale, por primeiro que a pregunta directamente, vale. De acordo. No pleno de xunio de 2024, esta corporación aprobou por unanimidade, incluído o Partido Popular, unha moción presentada por o Partido Socialista de solidariedade co pobo palestino. Nesa moción xa falábamos de exterminación metódica, deshumanización, limpieza étnica e xenocidio. A situación, en lugar de mellorar, é cada día peor. Pasamos de 36.586 mortos nese momento a 65.000 actuais. Neste momento, onde a propia ONU, repito, a propia ONU recoñece que Israel ten cometido un xenocidio en Gaza dende o 7 de outubro de 2023, aparecen voces no Partido Popular como a da portavoz do PP no Congreso, Esther Muñoz, que cuestiona a autoridade das Nacións Unidas para determinar que é e que non é xenocidio. Hoxe vimos a mesma postura tamén na portavoz do Partido Popular nesta Diputación, a mesma postura en Patricia. Outras voces como a de Alberto Núñez Feijóo que echan a acusar o Goberno de España de ser responsable das mortes en Gaza por recoñecer a existencia de xenocidio, para que logo digan que non somos os radicales. Voces como a de Aznar que dice que Netanyahu ten que rematar, isto pareceme, bueno, grave non, o seguinte, que Netanyahu ten que rematar o que comezou por o ben da democracia. Manda narices, por non dicir outra cousa. Ou as declaracións do secretario xeral do Partido Popular en Madrid tachando de calaña os manifestantes contra o xenocidio palestino que loitan precisamente por manter un pouco de humanidade neste momento en Europa. Por non falar de Ayuso, que é unha coñecida prosionista e un largo etcétera de cargos do Partido Popular que se están posicionando neste sentido. Por eso consideramos que é fundamental e trascendente que un presidente dunha diputación como neste caso vostede se posicione claramente contra o xenocidio e a favor da resolución da ONU e en coherencia ca moción histórica que nos presentamos. E por eso preguntamos, siguen mantendo vostedes o voto contra o xenocidio en Gaza? Que opinan da resolución da ONU que dice claramente tanto ONU como os seus organismos especializados cunha comisión internacional independiente de investigación que determinan a existencia de crímenes contra a humanidade e de xenocidio en Gaza? Que opinan do posicionamento do seu partido a nivel estatal e das súas cabezas máis visibles? E comprométense o presidente a manter a coherencia coa posición aprobada unánimemente por esta corporación con independencia das flutuacións ou posicionamentos que poidan producirse no seu partido a nivel estatal ou nacional? Nada máis, gracias. Bueno, preguntas que, en principio, non serían preguntas de control a xestión, senón preguntas políticas. Esta é unha moción encuberta e, por tanto, eu creo que xa debatimos bastante sobre isto. Eu non vou a añadir prácticamente nada novo, se quere volvo a reproducir outra vez o mismo. Creo que o único que quero que quede perfectamente claro é que nós estamos de acordo co que se acaba de aprobar por a FEGAM, que aprobamos todos os partidos políticos, onde se di claramente que hai a condena a todo tipo de violencia, incluída a de Hamas, que usted nunca pronuncia. Parece que tamén lle dá... Usted cita moito a dirixentes do PP, de que se dixo unha cousa e dixo outra, non citamos barbaridades que din os do PSOE, non? Pero en todo caso, noutras cousas, e nestas tamén as di. Pero, bueno, é igual. Eu creo que aquí hai unha posición que está adoptada por o órgano de representación, e ademais de xeito unánime, por o órgano de representación dos concellos e das diputacións en Galicia,
E a esa nos remitimos, onde se condena todo tipo de violencias, onde se di que se pare, onde se lle pide ao Estado español e a Europa que interveña para tomar as decisións que correspondan, e desde onde se condena todo o mundo. E xa está, eu remítome a eso, e nada máis. Se hai un acordo do órgano que representa a todos os concellos e diputacións, e además se foi adoptado por unanimidade de todos os partidos, non vexo a necesidade de dar fendo matizacións diferentes. Siguiente pregunta, para min a que é a número 3, sobre a actuación do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico en orde entre os lumes deste verán. Susana. Bos días a todos e a todas. Os incendios forestais que asolaron amplas zonas da nosa provincia durante este pasado verán causaron graves danos ao tecido económico local, afectando especialmente a sectores como o turismo, a agricultura, a gandería e o pequeno comercio rural. Estas circunstancias extraordinarias requiren dunha resposta coordinada e eficaz por parte de todas as institucións públicas ourensáns, incluído o INORDE, que, segundo os seus propios estatutos, ten como misión promover o desenvolvemento económico integral da provincia. A gravidade da situación exixiría que este organismo, que conta cun orzamento de máis de 2,8 millóns de euros para 2024 e depende nun 70% das achegas da Diputación de Ourense, mobilizase todos os seus recursos e capacidades para contribuir á recuperación económica das zonas afectadas. O Grupo Provincial Socialista xa presentou en outubro do 2024 unha moción aprobada polo Pleno da Corporación Provincial na que se instaba a disolución do INORDE como ente autónomo e a integración da súa misión e persoal da Corporación Provincial. Esta proposta fundamentábase na constatación de que o organismo non representa máis que unha extensión da Diputación de Ourense, un servicio redobrado que se solapa coa acción doutros departamentos da Corporación Provincial sen achegar valor engadido real ao desenvolvemento económico da provincia. A moción sinalaba que o achegar ao INORDE non optimiza recursos, non mellora a coordinación estratégica, non incrementa a transparencia na xestión e, moi especialmente, non consigue visibilidade nin resultados significativos como entidade protagonista no desenvolvemento provincial. Malia a aprobación desta iniciativa, o INORDE continúa funcionando como se tal cousa, sen que se teñan adoptado medidas para dar cumprimento ao acordado polo Pleno da Corporación. A situación creada polos incendios do verán do 2025 pon de manifesto de xeito aínda máis claro a ineficacia e inacoación dunha estrutura organizativa asoleta que consume importantes recursos públicos sin xerar os resultados esperados por a ciudadanía ourensá. Nun momento no que a provincia necesita unha resposta institucional coordinada, áxil e eficaz para afrontar os retos da recuperación económica, o mantemento de estruturas paralelas e redundantes representa un luxo que non nos podemos permitir. É fundamental coñecer se a Diputación ten previsto activar finalmente os compromisos adquiridos no Pleno de outubro do 2024 ou se, pola contra, vai permitir que o INORDE continúe operando con normalidade, alleo ás urxentes necesidades derivadas dos lumes e a vontade democráticamente expresada pola Corporación Provincial. As nosas preguntas son, primeira, ten desenvolvido o INORDE algún proxecto ou plan específico de actuación para contribuir á recuperación económica das zonas da provincia máis afectadas polos incendios do verán do 2025 ou vai continuar coas súas actividades habituais sin adaptarse ás circunstancias excepcionais que atravesa a Ourense? Segunda, de ter posto en marcha algún tipo de iniciativa a tal efecto, que medidas concretas ten adoptado o INORDE para apoiar os sectores económicos máis afectados polos lumes, como o turismo rural, a agricultura, a gandería ou o pequeno comercio das zonas siniestradas? Terceira, considera a Diputación que as actuacións desenvolvidas polo INORDE nas últimas semanas, como a Mesa Local do Comercio ou as marchas cicloturistas, son prioritarias e acordes coa situación de emerxencia económica que atravesan amplas zonas da provincia? Cuarta, ten pensado o INORDE publicar unha memoria de actividades actualizada que permita coñecer o destino dos máis de 2,8 millóns de euros do seu orzamento e a eficacia das súas actuacións e tamén con relación á súa resposta tras os lumes do 2025? E quinta,
cando e como ten previsto a Diputación de Ourense dar cumprimento ao acordo aprobado no pleno de outubro de 2024 relativo á disolución do INORDE e a integración da súa misión e persoal no seo da Corporación Provincial. Moi ben. Bueno, aproveitando que houve lumes, falamos do INORDE. Creo que é o que, efectivamente, non? Aproveitamos que houve lumes e falamos de todo o que non fai, pero así cuestionamos outra vez o INORDE. Pero, bueno, intentamos contestar as preguntas que se plantean por aí. Efectivamente, o INORDE, no punto primeiro, bueno, como na pregunta primeira, o INORDE non se ocupa circunstancialmente, en función de Caixa Lumes ou non, de impulsar as actividades ligadas ao rural, senón durante todo o tempo. Si ten planificadas, efectivamente, actuacións destinadas a paliar os efectos da vaga do lume, pero a resposta debe ser efectiva, lógicamente e coordinada polo que complementaria respecto das iniciativas amplias que está liderando a Xunta de Galicia. Xa dixemos, igual que en materia de emerxencias, que evidentemente a Diputación ten a competencia que ten, e o INORDE ten a capacidade que ten. E, por tanto, o que estamos é a disposición, neste caso, con nosos recursos, dunha maneira coordinada que as demandas que se planteen na Xunta de Galicia, que ten unha capacidade moito máis grande en todos os ámbitos, para axudar. Pero xa concreto cousas que fixemos agora, nas seguintes preguntas. Non é solamente, isto sería como principio, non actuar como un polo sin cabeza respondendo a peticións ailladas, senón realmente no marco dunha resposta coordinada, como a que se deu en materia de emerxencias e se dá na materia da recuperación. No punto segundo, que tipo de iniciativas se ten tomado para apoiar os sectores económicos máis afectados polos lumes, como turismo, rural. Bueno, pois en materia de turismo estás estudiando un plan de roteiros rexenerativos que se desenvolverán durante varios meses e, evidentemente, bueno, que terán como finalidade recuperar, restaurar, efectivamente, esos lugares que foron afectados directamente por os lumes e tamén desde ese punto de vista tratar de paliar ou mitigar os efectos do mismo. Por suposto, no ámbito agrícola, o INORDE siga a facer o que fai sempre, que é o asesoramento, evidentemente, ao mundo agrícola, de todos coñecido e por todos aceptado e valorado, e, lógicamente, priorizaremos que os afectados, tanto nestas oficinas, para ese análisis de solos queimados, plantear as recomendacións sobre plantacións que serán de cara ao fin de inverno ou cara ao fin de inverno ou a primavera, e como novidade plantexas ofrecer aos concellos afectados unha liña para asesorar e cofinanciar proxectos de recuperación de cultivos hortícolas en zonas que arderon porque estaban abandonadas, pero que tradicionalmente foron agrícolas. En materia de comercio, ainda que tamén se está actuando, e veñen de concederselle subvencións a entidades comerciales que dinamizan o comercio precisamente en zonas como o Barco de Valdeorras, o Centro Comercial Aberto, a EVA, Asociación de Empresarios do Barco, a Asociación de Empresarios da Limia, Prolimia, tamén realizou ese evento da última semana de agosto tamén ca financiación do INORDE. Por tanto, turismo, agricultura, comercio, efectivamente, resultan beneficiadas, non? Se se considera que as actuacións desenvolvidas por o INORDE en materia de comercio, como estas marchas cicloturistas, son adecuadas ou non? Bueno, nos creemos que esas marchas, igual que outras, son turismos. Estamos, por unha parte, dicindo que un dos sectores afectados fundamentalmente foi o turismo, e o foi obxectivamente para as masivas cancelacións que houve, sobre todo nos lugares onde resultaron afectados. Bueno, pues evidentemente tenemos que facer algo, e creo que agora o que estamos facendo é voltar con normalidade e non abandonar efectivamente aqueles lugares en donde isto se pode facer, pues, e por lo tanto creemos que con estas actividades que estaban programadas e que dinamizan o ámbito onde se desenvolven, pues non estamos facendo nada malo, senón todo o contrario, axudar a economía. Si temos pensado publicar unha memoria de actividades actualizada que permita coñecer o destino con máis de 2,8 millóns de euros, pois, bueno, eu creo que o INORDE presenta anualmente as contas, o Consello de Contas, como calquera entidade, conócese perfectamente as súas actividades e conócese, está plenamente xustificado. E despois, bueno, xa sabemos que unha das grandes teimas que entrou, pois é que o INORDE se disolva, efectivamente, e
efectivamente, nós temos unha opinión senón, pois, ao mellor distinta, non? E, polo tanto, eu creo que iso pretendida forro que ustedes tratan de decir, que é totalmente ficticio. Ao final, o que sería integrar o INORDE, efectivamente, como un área máis, aforrando como moito, e creo que non, porque sería unha área que había que dotalo de xefe de área e, por tanto, as retribucións incluso podían ser superiores porque habría unha área distinta. Evidentemente, non habría prácticamente ningún aforro, por tanto, ningún perjuicio. E estamos causando ás arcas públicas nin a esta provincia. De acordo? Siguiente pregunta, a pregunta 4, que sería sobre a situación do Museo de Antropoloxía en Castro Caldelas e a colección etnográfica de Olegario Sotelo Blanco. Eu insisto, se fan o favor, extraten un pouco, non lemos, porque senón sabémola todos e... Pero bueno, esta tampouco é dar máis extensa, Diego, o sea, que se quer lela. Boa tarde, vou ser moi rápido. Simplemente dicir que no do ano 2017 o editor e investigador Olegario Sotelo Blanco realizou unha cesión extraordinaria e altruísta, ademais, a esta administración provincial dunha densa colección etnográfica composta por 236 pezas, ca esperanza e ca promesa de que a Diputación preparara un edificio caído para a súa exhibición. Transcorridos máis de 7 anos da cesión da colección, o prometido Museo de Antropoloxía de Castro Caldelas permanece pechado ao público cunha situación que o propio doante calificaba aí atrás nunha declaración no Xornal do País como un secuestro por parte da Diputación das súas pezas, que ademais están almacenadas no cemiterio de Castro Caldelas nunha situación preocupante e, polo tanto, nós facemos as seguintes preguntas. A primeira, en que estado se encontra actualmente o proxecto do Museo de Antropoloxía de Castro Caldelas e que actuacións concretas se levan desenvolvido ou están en curso a día de hoxe para a súa posta en funcionamento. A segunda, cales son as razóns exactas da demora de máis de 7 anos dende o 2017 na posta en funcionamento desta infraestructura chamada a ser referente cultural e incrementar o atractivo turístico da comarca de Caldelas-Tribes. E que medidas vai adoptar o Goberno provincial para resolver a situación do Museo de Antropoloxía de Castro Caldelas, garantindo a apertura a curto prazo ao público da colección etnográfica de Olegario Sotelo Blanco. Moitas gracias. A realidade é sustancialmente diferente ao que se dice nese análisis, nesa publicación de periódico, que a verdade é que dan ganas de contestala de outro xeito, que pasa que, bueno, xa se escolle o medio adecuado e non se contrasta ca Diputación e a publicación, porque é moi sencillo. Como se di o aforismo, onde hai papeles calan barbas, e, por tanto, aquí é o que temos que decir. Cando usted me fala de que Olegario Sotelo Blanco ten cedido fondos de maneira altruísta, a realidade é outra diferente. A realidade da proposta que se nos trasladou fundamentalmente xa por seus heredeiros é que se quere un aluguer con opción de compra. Non nada de cesión altruísta. Aluguer con opción de compra das pezas, onde se nos descontaría o alugueiro. Evidentemente non é unha modalidade que esta Diputación este usando, que este facendo, e, polo tanto, nós ante eso dixemos que non, porque non estamos dispostos a facer algo. Si é unha cesión altruísta, é unha cesión altruísta. Nos preparamos o lugar donde se iban a depositar esas pezas. Nunca chegaron porque esas pezas siguen en Santiago, onde fomos en diferentes ocasións e, por tanto, siguen a disposición DIL. Nunca se puxeron a disposición da Diputación. A Diputación négase a un alquiler con opción de compra, evidentemente, que non hai ningún tipo de altruismo. A Diputación preparou o local e a Diputación está disposta, como se dixo eles, a dar unha subvención nominativa para o mantemento dise local. O que non pode facerse é todo as pensas da Diputación. Que as pezas se paga o alquiler, que logo se compren e que logo todo o cargo ou todos os gastos que se produzcan en Castro Caldelas recaigan sobre a Diputación. A Diputación invirte, a Diputación logo dá para o seu mantemento, pero non é así. Así que, de momento, os fondos siguen en Santiago, a cesión altruísta non é tal, e nós estamos dispostos a que se hai esa cesión, veñan para o lugar do que está acondicionado e que logo demos unha subvención para o funcionamento
centro. Pregunta a quinta que teño aquí é de Xosé Carlos Valcárcel sobre un noiro. A miña pregunta sí que vai a ser moi breve e fagolle caso a vostede. Fai referencia á restauración do noiro na travesía de Piñor, na OU 519, Ourense 540, Toén ou 216. Pois simplemente sobre o proxecto indicado con providencia de incoación de expediente do 12 de maio e informe de supervisión favorable do 23 de maio, en que punto se atopa este proxecto e para cando está previsto o inicio destas actuacións? Sin máis. Moitas grazas. Pois que a mesma brevidade, pois este proxecto está contratada desde o 16 de julio do 25, hai unha empresa adjudicataria, Coviastec, e atópase pendente, Coviastec, sí. E atópase pendente da firma do que é o replanteamento, debido a que non ten aprobado todavía o plan de seguridade e saúde a día de hoxe, por causas imputables neste caso ao contratista. E cando está inicio, pois en canto se aprobe o plan de seguridade e as condicións meteorolóxicas o permitan, iniciarase o traballo unha vez firmado o replanteo en 10 días. Nada. Bueno, agora vamos car do bloque. Aquí teño dous bloques delas, ou dous escritos, bueno, non, un escrito cun bloque delas e outro tal, que é no primeiro é a de os legarios hotel, o que xa contentei, o transporte metropolitano e os gastos de vertedoiros da rúa. Sí. Bueno, antes quería facer un rogo, e é como o formato que temos de rogos e preguntas, para ir recopilalo a acta ten que ser a través de vídeo. Digo, si son preguntas así tan extensas, eu pediría que se nos pasaran por escrito, porque senón imos ter que facer a pregunta e a resposta, porque a ver, se é unha moción, as mocións imolas ter, igual despois se hai enmendas, pero neste caso concreto das 3 primeiras que se fixo por parte do Partido Socialista foron tan extensas que eu non as din seguido, entón, digo, por si despois podemos telas por escrito, a pregunta e a resposta, por non ter que transcribir todo o vídeo. Vale. Sí. A pregunta e a resposta. A resposta é máis sinxela e máis breve, poderíamos ver o vídeo e saber, pero sobre todo pola pregunta. Vale. Ben, as miñas son breves, vou por esa orde. Efectivamente, a de Sotelo Blanco xa está. A primeira, por tanto, o Concello de Ourense reestructurou as liñas de autobuses urbanos recentemente, e a pregunta concreta é se teñen dado encontros ou avances entre o Concello e a Diputación para a posta en marcha do transporte metropolitano, tendo en conta os acordos que xa tiñamos con anterioridade, que non sei se con estas novas liñas se van ver afectadas esas extensión de liñas da que se falara. Bueno, pois, efectivamente, gracias por o da primeira, evidentemente, o Sotelo Blanco está xa contestada. O da seguinte, o da transporte metropolitano, recorden que a última reunión da mesa creada a tal fin, que sí que se crean as mesas e sí que funcionan, foi de 10 de abril do 25, no que ustedes, además, estaba presente. Se acordaron unha serie de cousas que queda perfectamente claras, a extensión de líneas e demais. Bueno, logo, evidentemente, como un actor principal deste tema é o Concello de Ourense, pois está inmerso, lóxicamente, na súa legítima autonomía, nun cambio de liñas que está implantando nestes días e que todos coñecemos, que, lóxicamente, nós lle pedimos, ou lle indicamos, para cando haxa unha reunión, que cando teñan perfectamente definidas, porque algunhas están se axustando, que cando as teñan definidas, pois que non lo indiquen para continuar actuando. Nos yo dixemos de palabra e neso estamos. A ver se, porque finalmente vemos que hai algunhas que cambian e, por tanto, temos que ver, efectivamente, a ver como queda definitivamente esas liñas do Concello de Ourense para ver se manteñen esa primeira fase que estaba moi clara, que era a extensión desde determinados puntos, e a partir de aí, de que nos den ese dato, evidentemente, pues, continuaremos. Pero como hubo un cambio de liñas, pues ahora mismo estamos atrancados nese punto.
Ben, a seguinte, con respecto ao tema do vertedoiro de rúa, e non quero entrar en unha disquisición sobre de quen é a competencia, porque senón sí que nos poñemos formato moción. Entón, como é simplemente unha pregunta, a cuestión basicamente reside en que ao final foi a Deputación quen fixo os traballos de apagado do vertedoiro. A ver, non debería ser a Deputación, é dicir, as veciñas e veciños da provincia de Ourense que nes teñan que correr con esos gastos, igual que tampouco se repercute por concello ou por provincia os custes que hai de extinción dun lume. Por lo tanto, aquí nos o que lle plantexamos, xa o fixemos por escrito, é que sexa asumido por parte da Xunta de Galiza os custes, bueno, non o sabemos, non sei se nos pode decir os custes reais desa actuación e se ten feito algunha xestión para que sexa a Xunta quen corra con esos gastos. Moi ben, claro, o problema é que se non queremos discutir sobre a titularidade, non discutimos, discutir non, é dicir, se non reflexamos de titularidade, logo non podemos quitar unha conclusión, porque, a ver, unha cousa é o que fixo a Diputación, unha cousa é a titularidade, outra cousa é o que fixe a Diputación, e outra cousa é o que pretenden vostedes decir que sexa a Xunta de Galicia. Miren, aquí pause andas e pause non andas. Entonces, evidentemente, mientras estamos falando dun vertedoiro municipal, non vamos a entrar en discusións, pero estamos falando dun vertedoiro municipal e, por tanto, a titularidade marca a responsabilidade. Outra cousa é que se pidan axudas, porque se vexas operado, porque, ademais, nós o que fixemos é, efectivamente, cando se nos pediu, que nos ofrecemos no primeiro momento, e cando se nos pediu xa formalmente, despois de que nadie votara mau, nin os titulares foran capaces de apagalo, nin nadie votara mau dil, pois nos puxemos a disposición e fixemos o que fixemos, que é conseguir contratar por vía de emerxencia o seu apagado e demais. E foi o que fixemos. A partir de aí, evidentemente, eu non son quen, se asumo unha competencia en base a que lle exigou a Xunta. A miña Xunta non me mandou a pagar o vertedeiro. Eu apagueino porque creía que a rúa non podía estar nesa situación. A Diputación, dentro da súa labor de cooperación, apagou porque creía que non podía estar nesa situación, porque a rúa non tiña capacidade de apagalo e porque nadie o apagaba. E ao final, intentamos apagámolo e creo que con éxito. Ahora mismo acabase de apagar, está mandando a documentación xustificativa, en canto teñamos a cantidade exacta, efectivamente, porque están supervisando, e, por lo tanto, o que manden non ten por que ser o que nos aceptemos, non? Pero, en todo caso, eu creo que vai a ser inferior ás previsións iniciales, porque os traballos duraron menos e foron máis doados do que se preveía inicialmente, co cual habíase previsto un gasto de 90.000 euros que eu creo que non vai chegar. De acordo? Bueno, digo que vaya por diante o agradecemento á actuación, porque, en fin, isto era unha situación crítica que había que resolver e, por lo tanto, a nós o que vaya por diante queremos deixar así de claro, porque non solamente afectaba a rúa, afectaba a toda a cidadanía que estaba por en torno, non? Bueno, a ver, con respecto a eso, dúas cuestións. Se algún día sai o decreto de zona catastrófica, máis as axudas que saíron da Xunta de Galiza, aí contemplanse indemnizacións a outras administracións que tuveron que, por motivo dos lumes, facer actuacións extraordinarias. A ver, pois tampouco pasaría nada porque se contemplara esta. Eso que suxerimos, non? Ben, a última pregunta, despois teño un rogo, a última pregunta a respecto de que, bueno, precisamente para ir facéndonos unha composición do tema dos lumes e intentar buscar algunha explicación e, sobre todo, máis que explicación, solucións de futuro, fixemos unha pregunta ao respecto do servicio de emerxencias e do consorcio de incendios, as persoas que estiveron traballando neles, e fixosenos a contestación por escrito, e sorprendeume despois de analizar a resposta que cando preguntábamos por os efectivos que estaban operativos durante a vaga de lumes, especialmente cando estivo en vixencia o nivel 2 de alerta, bueno, dísenos que o luns día 18 de agosto, por parte do Consorcio de Incendios, había 65 persoas operativas, máis outras 3 dos bombeiros de San Cibrao. Claro, indagando un pouco, sabemos que hai 72 bombeiros máis 2 que tiraron de bolsa máis unha persoa que xeren, por tanto, suman 75. No propio informe que aquí se nos remite por parte do Servicio de Emerxencias, desos 75 asúmese que hai máis dun 20% que están de baixa, entre 15 e 16. Non me cadran as contas, por lo tanto, quería saber se efectivamente neses días, ou nese día concretamente, o lunes 18, se aquí se nos di que había 65, a que responde esa cifra?
Esta pregunta vai a cazar, Inocente totalmente, non, sempre hai recursos para contra a caza. Pois nada, responde a unha cousa obxectiva. Durante ese tempo, durante ese día, concretamente durante os días anteriores e posteriores, houve un importante reforzo que xestionou o Consorcio contra Incendios que foron de Ourense, que acolleu, xestionou e axudaron, evidentemente actuaron baixo a súa dirección, que son o CIS de Málaga, cos parques de Fuengirola e Antequera, o CIS de Cádiz, o CIS da Coruña, o CIS de Lugo e os Bombeiros Unidos Sin Fronteiras. Por lo tanto, estuveron as 68 persoas traballando cos nosos efectivos e con estes todos. 65. Ou 65, os que están aí. Propios do CIS da Do CIS, Deputación, máis estes que os de estaban Málaga. integrados baixo o noso mando, porque estes foron acollidos nos parques de bombeiros e actuaron conxuntamente cos nosos bombeiros. Vale, Non actuaron con nadie máis. Perfectamente aclarado. Por Vale, tanto, xa sabe que non había ninguna mala... No, había. Bueno, en fin. Seguiremos atentos, intentando. seguiremos E nos atentos. intentaremos defendernos. Vale, nada, un rogo. Mire, xa que facía mención, cousa Sí. que non nos referíamos, ao respecto de que por parte da Deputación, e concretamente da Vicepresidencia da Deputación de Lugo, se financiou no seu momento unha volta ciclista na que participaba ese equipo. Mire, pois temos que decir claramente, para que quede claro aquí, que efectivamente asumimos ese erro. Vale? Ben, pero tamén lle pedimos entón que faga o mesmo que fixo a Vicepresidencia da Diputación de Lugo. Xa só o primeiro párrafo, con eso xa nos damos por contentos. Neste caso, a Vicepresidencia da Diputación de Lugo non financiará ningún evento no que participen equipos ou organizacións que contribuyan a legitimar o xenocidio do pobo palestino por parte do goberno israelí. Con eso, se o fai a Diputación Provincial de Ourense, daríamonos por contentos. Moi ben. Queda recollido o rogo. Unha cousa máis? Sí. Perdón, dúas cousas. Ten aí democracia logo. Sí. Gracias. Nada, es un ruego y una pregunta. El ruego es que, por favor, los ruegos y preguntas sean ruegos y preguntas y que no nos lean un preámbulo de 4 carillas, ¿vale? Y después la pregunta es, ¿cuál es el límite de preguntas por partido? Preguntas y ruegos. Porque creo que el PSOE debe hacer más de 15. Gracias. Non hai límite hasta ahora. Bueno, vale, o do rego eu estou comparto, por lo menos se se fai aquí unha cousa de 4 carillas que para explicalo, pois logo se pasa a todo o mundo e poden facerse en forma de resumen, que eu creo que se temos todo de diante, xa non fai falta ler todo, pero bueno, eso fagámoslo. Canto o límite de preguntas non hai ningún fixado, pero seguramente se isto se sigue desmadrando habrá que fixalo. Vale. Don Tranquilos que vou ser moito máis breve. En terminoloxía da doña Yolanda Díaz, un pequeno rogo informativo. E é que, falando da estación de Manzaneda, creo que é de xusticia que diga aquí que, porque aportado por os nosos veciños de Muiños, tuvemos que acoller 100 mozalbetes en 2 quendas, máis monitores, cando tuveron que ser evacuados da estación de Manzaneda. Creo que é de xustiza que se sepa que os veciños de Muiños tamén colaboramos porque só nos pagaron a manutención. E ese é o detalle. Se nos pagaran que cobramos por todo, pois non teríamos nada que agradecerlle a nadie. Moitas gracias e así consta para que vostede tamén o sepa. Moi ben, pois queda claro a solidariedade dos veciños de Muiños que trataremos de recompensar como corresponde. Moitísimas gracias a todos. Bo fin de semana.